Moi bo día a todos e a todas. Benvidos ao pleno ordinario correspondente ao mes de maio. Saudamos aos membros da corporación, señor secretario xeral, señor interventor xeral, personal municipal que nos acompaña, xornalistas acreditados e aqueles que nos siguen dende a tribuna de convidados, sexan benvidos a este pleno. Tamén, por suposto, a todos os que nos siguen a través do streaming. Comenzamos este pleno, como cada pleno ordinario, gardando tantos minutos de silencio como mulleres foran asasinadas pola violencia machista dende o pleno anterior. Neste pleno, tras confirmar as seis mulleres asasinadas, gardaremos 6 minutos de silencio polas víctimas que a continuación se relacionan. O 17 de marzo de 2026, María Isabel, de 58 anos, en Tarragona; o 1 de abril de 2026, Amaya VQ, de 40, 44 anos, en Vizcaya; o 13 de abril de 2026, Tulia Esther, de 64 anos, en Córdoba; o 23 de abril, Alejandra Maribin, de 43 anos, en Toledo; o 6 de maio de 2026, Gema, de 57 anos, en Santa Cruz de Tenerife, e o 9 de maio, unha muller de identidade non coñecida, de 21 anos, en Madrid. Polo tanto, solicito a todos os presentes que nos poñamos en pé para gardar 6 minutos de silencio. Moitas grazas. Damos comezo coa parte resolutiva. Asunto número 1, señor secretario. Si había unha declaración institucional. Comunicacións da Alcaldía. Ben, en comunicacións de Alcaldía están a aprobación dos borradores das actas da sesión extraordinaria de 29 de xaneiro e ordinaria de 12 de febreiro, ás que non constan obxeccións e, polo tanto, enténdense aprobadas. E tamén temos unha declaración institucional de adhesión ao manifesto do movemento CERMI, ao que se suma a FEMP con motivo do Día Nacional da Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade. Tras o acordo na Comisión de Voceiros, se incorpora a acta da sesión sin necesidade de dar lectura a toda a declaración, que xa obra en poder dos concelleiros e concelleiras. E agora sí, haberá unha modificación na orde do día, comenzando polo asunto número 3, señor secretario. Asunto número 3, aprobación inicial da modificación puntual número 27 do Plan Xeral de Ordenación Municipal da Coruña no ámbito do polígono M22 Parque do Agra. Sí, señor Jorquera. Por unha cuestión de orde, señora alcaldesa. Dígame. Vamos ver, vexo que hai aí unha pantalla e co nome de Diana Cabanas. Cal é o obxecto, señora alcaldesa? Ningún, señor Jorquera. Non hai unha pantalla, efectivamente, pero como pode observar, non hai ninguén que estea conectado e, polo tanto, non vai ser utilizada a pantalla neste pleno. As votacións van ser en réxime presencial? Sí. Ben, pois comezamos con este punto, que é o asunto número 3, como dicía, señor Laje, como voceiro do Goberno ten a palabra e a continuación o resto de grupos, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Estamos diante dun asunto de máxima relevancia para a Agra do Orzán, un dos barrios de maior densidade de poboación de España, xunto coa Torrasa e a Florida, no Concello do Hospitalet, en Barcelona. Un asunto que efectivamente é de máxima relevancia, pero é de máxima relevancia porque fai máis de 40 anos que se leva falando da necesidade de dotar de espacios públicos e zonas verdes a este barrio da nosa cidade, sin que ata a data se dera resposta positiva ás demandas e ás necesidades veciñais. Cabe recordar que a situación actual, cunha alta densidade de poboación e carente de zonas verdes, ten a súa orixe nun crecemento desordenado durante as décadas dos anos 60 e 70 no século pasado. A necesidade de dotar o barrio da Agra do Orzán dun parque do que carece é unha actuación que está pendente e que coa modificación do plan xeral que se trae a este pleno se aborda para dar os pasos administrativos necesarios para a súa materialización. Estaríamos diante da aprobación inicial. Cabe recordar que o 31 de xullo de 2025, fai agora menos dun ano, este pleno da Corporación xa aprobou o convenio urbanístico que dá pé agora á modificación puntual do Pexón coa ordenación do polígono M22 Parque da Agra e o cumprimento dunha sentenza xudicial. A ordenación da edificación que se inclúe na modificación puntual do Pexón dá cumprimento a unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia do ano 2015, concretamente con data 15 de outubro, que foi posteriormente ratificada polo Tribunal Supremo e que obriga a que esta corporación modifique o planeamento recollido no vixente Plan Xeral do ano 2013, tendo que recoñecer a clasificación como chan urbano consolidado dunha parcela de 3.163 metros cuadrados na fronte do polígono M22 Parque da Agra cara á Avenida Gregorio Hernández. Non é especulación, nin é un pelotazo, é o cumprimento dunha sentencia do ano 2015. Por aclarar e desmontar a desinformación. O chan urbano consolidado o determina, neste caso, unha sentenza que na práctica obriga a modificar o plan xeral vixente. O proxecto de modificación puntual obxecto deste expediente ten como base o documento ambiental estratégico aprobado pola Xunta de Goberno Local o 30 de maio de 2019. As observacións realizadas pola resolución do 2/9/2019 da Dirección Xeral de Calidade Ambiental da Xunta de Galicia, o documento para aprobación inicial redactado por Oficina de Planeamento e presentado ao Concello o 20/12/2019 e as condicións contidas no convenio urbanístico aprobado polo Pleno Municipal o 31 de xullo de 2025 para a execución da sentencia número 620 do 15/10/2015, ratificada polo Tribunal Supremo. Tal e como se recolle na memoria xustificativa, a modificación puntual ten catro obxectivos principais. Dar cumprimento á sentenza, categorizando como solo urbano consolidado unha parte da antiga parcela das Adoratrices con fronte á avenida de Gregorio Hernández. Segundo, excluir do ámbito do POL M22 parte do Camiño do Pinar, categorizando tamén como solo urbano consolidado para manter a estrutura urbana existente. Terceiro, ordenar axeitadamente a parte do polígono que se mantén como solo urbano non consolidado, co obxecto de obter o Parque da Agra e posibilitar unha operación de remate urbano. E cuarto, axustar a ordenación urbanística de parcelas extremeiras ás novas determinacións do planeamento. No relativo á clasificación do solo, a modificación divide o ámbito do POL M22 en varias partes diferenciadas, mantendo unha parte como solo urbano non consolidado e clasificando o resto como solo urbano consolidado. Este último ámbito comprende, por unha banda, a zona situada xunto á avenida de Gregorio Hernández, vinculada ao cumprimento da sentencia e ao convenio urbanístico aprobado polo Pleno do ano pasado, de xullo do ano pasado, e por outra, o ámbito do Camiño do Pinar, no que se pretende manter a estrutura urbana dun antigo núcleo de vivendas tradicionais. A modificación puntual establece unha ordenación detallada por os ámbitos excluídos do POL M22, ao que se asigna a categoría de solo urbano consolidado, e ordena pormenorizadamente o ámbito que permanece como solo urbano non consolidado. Respecto deste ámbito, a ordenación regúlase mediante unha nova ordenanza, dirixida a adaptar as alturas e volumes das novas edificacións ás xa preexistentes, ás características dos espazos públicos, á protección do patrimonio e da paisaxe urbana e á topografía do ámbito. A ordenación incorpora tamén os cambios derivados da reunión mantida en pasadas datas coa Asociación de Veciños da Agra, entre eles a eliminación de edificación prevista no acceso ao novo parque. A modificación puntual cualifica as partes non edificables como viario público, espacios libres públicos, equipamentos de titularidade pública e prevé a realización dun aparcadoiro soterrado baixo o espazo libre público correspondente ao resto da parcela das Adoratrices inserida no polígono, froito da negociación que se fixo para o convenio urbanístico que foi aprobado pola maioría absoluta deste pleno sin ningún voto en contra. Así mesmo, incorpora a reserva de vivenda suxeita a algún réxime de protección pública prevista nas normas urbanísticas do Pexón e dando cumprimento á normativa vixente. Para o ámbito clasificado como solo urbano non consolidado, delimítase o polígono POL M22 Parque da Agra, establecendo como sistema de actuación o de cooperación, correspondendo ao Concello a iniciativa pública da súa xestión. A modificación puntual reúne as razóns de interese público exixidas pola normativa vixente, tal e como aseguran os diferentes informes dos técnicos municipais, e ben derivado da necesidade de dar cumplimento á sentencia 620/2015 a que xa teño feito alusión. Tamén a executar as determinacións previstas no convenio urbanístico aprobados polo Pleno e posibilitar así a obtención do Parque da Agra mediante a ordenación urbanística do ámbito afectado. Cabe recordar que os criterios para a ordenación da edificación nesta parcela, ocultando as medianeiras existentes, obrigando a que se separen as edificacións para manter a vista da cidade dende o futuro parque e establecendo a obriga de ceder 3.513 metros cuadrados para o novo parque, xa foron establecidos no convenio urbanístico votados por este pleno. É dicir, non é algo novo, é algo que a maioría da corporación xa votou. Incluso os que non votaron tiñan manifestado o seu acordo con este convenio. A ordenación da edificación dentro do polígono do Parque da Agra realízase de modo que os ocultan a práctica totalidade das medianeiras existentes, con diferentes fórmulas de xestión desa práctica, liberando todo o espazo central da actuación para xerar un parque de 16.000 metros cuadrados de superficie que, pola súa situación e coa ordenación prevista, constituirase nun miradoiro privilexiado da Baía da Coruña, cunha configuración similar á do Parque de Oza. Cabe recordar que a xestión realizada xa por este equipo de goberno xa posibilitou a apertura para uso público dunha superficie duns 4.000 metros cuadrados no Parque do Observatorio, que se verá incrementada con outros 12.000 metros máis ao materializarse o plan que hoxe se trae á aprobación inicial. Durante moitos anos falouse do Parque do Observatorio, un goberno detrás do outro, pero a realidade é que foi o goberno de Inés Rey o que derrubou os muros do Observatorio e conseguimos a concesión demanial por parte do Estado. Concesión tan ansiada e solicitada dende fai máis de 2 décadas, pero que ninguén resolvera ata a data. Non é unha opinión, é un feito obxectivo e comprobable. A modificación que se trae á aprobación recolle a petición veciñal de que se mantivesen as edificacións existentes no camiño do Pinal, para o que se delimita un área de rehabilitación integral, cuxo desenvolvemento permitirá renovar e rehabilitar as edificacións existentes mantendo a súa tipoloxía e configuración. A superficie total afectada pola modificación do PXOM é a do polígono M22, que ten un total de 31.715 metros, dos cales 3.200 son os que por sentenza han de pasar a chan urbano consolidado na fronte do mesmo á avenida Gregorio Hernández. 4.615 metros correspóndense coa superficie da área de rehabilitación integral do Camiño do Pinar e 23.000 quedan incluídos no polígono do Parque da Agra, dos cales 18.500 metros se destinan a uso público. É dicir, o 83% do polígono do Parque da Agra queda destinado a uso público. É comprensible a reivindicación veciñal de que a totalidade da área do polígono se destine a usos e parques públicos, pero a política é facer o arte do posible e ás veces incluso do imposible. Entre 0 e 100 chegamos a atender o 83% das demandas veciñais. E eu deixo a pregunta no aire: que é máis, o 100% de 0 ou o 83% de 23.000 metros cuadrados? Pois dos 23.000 metros cuadrados da súa superficie, coa ordenación que se propón, se destinan a estos usos o 83% da súa superficie, establecendo un sistema de xestión que posibilita a súa obtención sen custe algún para as arcas municipais, asunto que tampouco é menor. Con esta modificación reducimos sensiblemente o impacto das edificacións previstas no entorno do Parque da Agra e liberamos totalmente o solo para ser destinado a espazos libres públicos en fronte da Rúa Gil Vicente, grazas ao convenio aprobado polo Pleno da Corporación e impulsado por este Goberno. Eliminamos tamén un dos bloques previstos con fronte á Rúa Canceliña. Isto é falar de feitos e de propostas concretas. Con esta modificación puntual se poden conseguir máis dotacións públicas cun total de 18.581 metros cuadrados libres de edificación no interior do Parque da Agra. Unha importante reducción do aproveitamento tipo urbanístico e cunha reducción que non é menor do 1,10 metro cuadrado metro previsto inicialmente a última modificación fruto do diálogo e do acordo que aquí se explicitou que se iba a facer, deixándoa en 0,98. Menos edificación, por certo, que a aprobada no Plan Xeral do ano 13 polo Partido Popular, con menos impacto en alturas, pasando de 7 a 6 alturas, coa apertura visual dende Gregorio Hernández, cumprindo coas directrices da paisaxe de Galicia e do Instituto de Estudios do Territorio, que sinala a propia Xunta de Galicia no seu informe: a proposta corrixe a meirande parte dos impactos existentes derivado das elevadas medianeiras vistas dos edificios perimetrais e mellora a conectividade peonil e o acceso e desfrute de bens de interese cultural e etnográfico. Non o dice este goberno, dio a Administración Autonómica a través da Dirección de Paisaxe e do Instituto de Estudios do Territorio. Tamén se contempla con esta modificación unha dotación de alo menos 350 prazas de aparcamento soterrado para atender as demandas da veciñanza, máis 63 prazas de aparcamento públicas en superficie, o que constituye unha previsión a partir do ano 27 de máis de 410 prazas de aparcamento. Porque esta modificación tamén permitirá, coa normativa actual, impulsar ese aparcamento xa nesa parcela que formaba parte das Adoratrices e que é unha cesión que forma parte dos acordos e da negociación do convenio. Polo tanto, tamén algo relevante que pode ter o seu comenzo, o seu inicio, antes de que remate o ano 2027. Probablemente no segundo semestre do ano 2027 podrá impulsarse a construcción dese aparcamento a través das figuras que están contempladas na legislación vixente. A plantación tamén de 211 árbores contempla este plan. No plan do Partido Popular non se preveía ningunha árbore. Obter un 40% de vivenda protexida no mesmo ámbito, cunha previsión de 75 vivendas protexidas sobre un total de 188. E a creación dunha área de rehabilitación integral para as edificacións con fronte ao Camiño do Pinar. En resumen, e remato, a proposta que se recolle e desenvolve na modificación do PXOM é un exercicio de racionalidade que, establecendo o interese público como primeiro principio rector, ten o equilibrio necesario para conseguir a finalidade que se persegue de xerar un magnífico parque, xerar parcelas edificables para vivendas protexidas, respetando os dereitos dos propietarios do chan e atribuindo aos mesmos a obriga de afrontar os gastos de urbanización da área. Non é o que faríamos como goberno se tuveramos que construir o barrio desde cero. É moverse na realidade do que nos atopamos e facer viable o posible. Fronte a unha realidade de levar esperando 40 anos, creemos que o razonable non é seguir esperando outros 40 anos, senón tomar decisións para millorar unha situación que é demandada desde fai décadas. É dicir, ponse sobre a mesa unha proposta para que os veciños e veciñas non sigan esperando por un parque de 16.000 metros cuadrados outros 40 anos e faise ao mesmo tempo que se cumpre coa legalidade executando unha sentenza firme e un convenio urbanístico que non tivo un só voto en contra. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Comezamos o debate en dúas quendas, a primeira de 8 minutos e a segunda de 4. Comeza o Bloque Nacionalista Galego. Señora Veira. Sí. Moi bo día a todas e a todos, funcionarios que nos acompañan e tamén a prensa e as persoas que nos seguen por streaming. Para comezar, gustaríame explicar por que hoxe estamos aquí debatendo e falando dunha modificación puntual do PXOM para este polígono urbanístico, o POL M22. A razón é que o PXOM de 2013 cualificaba a parcela onde antigamente estaba o convento das Adoratrices como solo urbano non consolidado, polo que entraba dentro do polígono do Parque da Agra. Que implicaba isto? Que o propietario tería que ceder un 10% do seu solo para urbanizar e, polo tanto, tamén tería que colaborar cos custos do conxunto da urbanización do polígono, construccións das rúas, urbanización da zona verde, etc. E tamén que entraría dentro do reparto do 40% de vivenda protexida. E que pasou? Que o propietario da parcela, o señor Cebrián, denunciou o PXOM nos tribunais. Pedía que o soar das Adoratrices fose recoñecido como solo urbano consolidado. E os tribunais deronlle a razón. Recoñecéuselle que é solo urbano consolidado e ordenaron que había que excluir esta parcela do polígono do Parque da Agra, obrigando o Concello da Coruña a delimitar de novo o polígono excluindo esa parcela. E aquí vai un recado ao Partido Popular: porque non defendeu activamente nos tribunais o goberno local do Partido Popular onde participaba vostede, señor Lorenzo, que o soar das Adoratrices se mantivese como solo urbano non consolidado? Poden explicarnos por que non defenderon o PXOM nos tribunais? Encantaríame que lle desen unha explicación ás coruñesas e coruñeses de por que non o fixeron. E miren, Precisamente por isto estamos nesta tesitura. E o BNG o que fai con esta aprobación inicial, quero recalcar que é unha aprobación inicial, é condicionar o noso apoio á urbanización do Parque da Agra, a esta modificación puntual, a un plan con medidas de mellora para o barrio. E lembrámoslles que non estaríamos aquí se non fose pola súa, en fin, pola súa política. Vale. Estamos diante desta obriga legal de cumprir unha sentenza, independentemente de que a compartamos ou non. Ou é que o Partido Popular non quere que se cumpra unha sentenza? Xa están nese punto? Xa chegaron a ese punto? Miren, a realidade é que temos hoxe en día vixente un convenio urbanístico aprobado en pleno, polo que este propietario cede ao Concello unha parcela de 4.303,60 metros cadrados que vai urbanizar a súa costa, e é o que di o convenio, e constrúe efectivamente na parcela das Adoratrices, entre outras, dúas edificacións, entre as cales se abre un corredor visual que vai conectar o Parque da Agra con Gregorio Fernández, evitando que se tapase toda esa fronte, deixando o parque illado. Miren, o convenio ten cousas positivas e se estivemos de acordo con ese convenio foi porque lograr unha boa conexión co parque e engadirlle 4.303 metros cadrados de zona verde ao Parque da Agra, de espazo libre e público, eran dúas cuestións que nos parecían fundamentais. E está tamén en xogo hoxe poder manter este espazo libre e público. Por certo, a especulación co convenio das Adoratrices, por desgraza, non ven dado por esta modificación puntual, senón por acordos de anteriores gobernos. Isto ven de moi atrás. Isto ven de moi atrás. Foron outros os gobernos os que consolidaron a especulación disto. Non é o BNG con este voto a favor. E miren, o Grupo Municipal do BNG non lle debe absolutamente nada a este señor, absolutamente nada. Ningún familiar de ningunha persoa deste grupo municipal traballa para este señor. Polo tanto, non lle debemos nada. Si votamos a favor disto é porque creemos realmente que é o mellor para o Parque da Agra. E compre deterse en que o contexto de 2020 non é o mesmo que hoxe en día. Primeiro, nós non éramos o grupo político co que o goberno local de Inés Rey tiña que negociar os asuntos de pleno. Segundo, hoxe en día hai un convenio vixente que suma zonas verdes. Terceiro, o problema da vivenda de 2020 non é o de hoxe en día. E cuarto, tampouco o Concello da Coruña estaba na situación económica na que está hoxe. Mantemos, obviamente, a necesidade que ten o barrio máis denso de Europa de ter zonas verdes. Por iso, pensamos que é mellor abrir un parque do tamaño dunha praza de María Pita máis un terzo, que ese é o tamaño que vai ter, ou de prácticamente dous terreos de xogo do campo de Riazor, que manter indefinidamente únicamente o Leira Park que abriu a señora Rey. Vostedes, señores do Partido Popular, son fieis seguidores dese gran lema de Mariano Rajoy, que agora por fin, de M. Rajoy, que agora por fin sabemos que é Mariano Rajoy: "Cuanto peor para todos, mejor para mí el suyo interés político". Esa é a súa filosofía e a súa maneira de entender a política. Por certo, señores e señoras do Partido Popular, benvidos á reivindicación das zonas verdes para o barrio da Agra. Encantaríame escoitar esa reivindicación da boca de quen estaba no goberno local do señor Negreira, que tallou todas as árbores que había na Praza das Conchiñas. Escoitalo da boca de quen participou nun goberno local, o do señor Negreira, do Partido Popular, que converteu unha praza verde nunha praza gris cun aparcadoiro que apenas lle serve para nada ás veciñas e os veciños da Agra. E miren, sí, tomamos unha posición, porque se trata dunha aprobación inicial, porque a legislación do solo obriga a impulsar a planificación urbanística dun xeito sostíbel económicamente, porque reducir máis a edificabilidade na aprobación inicial podería provocar que o estudo económico fose negativo e, polo tanto, dar lugar a indemnizacións. Porque só hai dúas opcións alternativas, señoras e señores do Partido Popular. Unha, indemnizar económicamente os propietarios para que non se edifique nada, porque aí non hai unha normativa superior que nos sirva como razón para rebaixar a edificabilidade máis, como si noutras zonas da cidade. E indemnizar económicamente os propietarios para que non edifiquen nada implicaría desembolsar millóns e millóns de recursos públicos para pagarlles a uns señores e unhas señoras por non edificar, máis pagar cartos públicos para construir e urbanizar o parque. En cambio, viabilizar o parque implica que sexan os propietarios quen o paguen e que sexa primeiro que se execute o parque unha vez se aprobe isto definitivamente. Sería o primeiro que se faría. Teríamos primeiro un parque da Agra e despois podería facerse os edificios. E aquí outro recado ao Partido Popular. Non era que estábamos nun tsunami económico? Como comprometerían vostedes 20 millóns de euros durante un tsunami económico? Encantaríame escoitalo na súa intervención. E ademais, porque eliminar toda edificabilidade significaría eliminar toda a vivenda protexida, cos problemas de vivenda que hai hoxe en día, que son moito máis graves que os de 2020, e co fundamental que é ter vivenda protexida precisamente no interior da cidade, non nas aforas ou nos extrarradios. É normal que o Partido Popular non lles importe isto, é que viven nos mundos de Yupi, ou polo menos é o que parece, porque segundo vostedes, a Xunta de Galiza está a construir miles de vivendas na Coruña, especialmente para a xente nova. Ou polo menos iso lles dixo o conselleiro de Cultura a súa militancia nunha fixeron pública a través das súas redes sociais. E o de vivenda sí, pero non así que andan a dicir por aí, encántame, rechíflame, porque tamén aplicará para un Montemero, non? De onde queren chimpar a xente que xa vivía ali antes de que vostedes o descubrisen. Miren, e remato esta intervención, tamén existe a posibilidade de trasladar edificabilidade. Efectivamente, señor Lorenzo, o problema é que nós non atopamos lugar na cidade para facelo. E remato, pregúntolles, encantaríame que nos contestasen, onde levaría o Partido Popular esta edificabilidade? O Castrellón, os Castros, a Labañou, a Monte Alto, ao Montemero, a Mato Grande, a Albiña, ao Barrio das Flores, o Birloque. En que lugar cree o Partido Popular que debería edificarse máis? Con que propietarios cree que se debe negociar para isto? Miren, sabendo todo isto, en vez de aceptar tal cal o que o PSOE nos presentou para o pleno de abril sen diálogo previo, decidimos sentarnos a falar. A nós vainos máis o diálogo. Grazas, señora Veira. Rematou a intervención. Turno do Partido Popular. Señor Lorenzo, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas las personas que están presentes y también, por supuesto, los que nos siguen por streaming. Bueno, vamos a ver, hoy nos traen aquí, de nuevo, una vez más, una aprobación de la inicial, eso sí, de la modificación del PXOM en el Parque del Agra. Como dijo el señor Laje, en la zona de más densidad de población de esta ciudad, incluso de España. Y lo vuelven a traer con los mismos fallos, con los mismos errores, con los mismos defectos y sobre todo con muy malas formas. Porque sin dialogar con los vecinos y, por supuesto, sin dialogar tampoco con la oposición. Ya no digo diálogo, ni siquiera escucharon a los vecinos, que están muy defraudados por sus engaños y sus mentiras. Mire, decía usted que era un barrio, señor Laje, de crecimiento desordenado. Sigue siendo un barrio que va a crecer desordenadamente, porque esto no va a arreglar el problema del barrio. Por eso nosotros no vamos a apoyar ni sus mentiras, ni sus engaños, ni por supuesto sus traiciones. Yo solo voy a resumir, así en lenguaje llano de la calle, qué es lo que va a pasar en el Parque del Agra. Más ladrillo, más cemento, más piedra, menos verde, menos equipamientos y menos aparcamientos. Esto es todo lo que han dicho ustedes en lo que se resume lo que es el Parque del Agra. Y para eso estuvieron los vecinos 45 años peleando. Y para eso estuvieron ustedes engañando tanto tiempo a los vecinos. Porque el otro día los sacaron a manifestarse a la calle. Yo lo vi, acompañados incluso de gente del Bloque Nacionalista Galego. ¿Qué han atendido? ¿Qué peticiones han atendido los vecinos? Porque yo he estado en el barrio estos días y he escuchado lo que me decían. Y he escuchado su dolor, señora Veira, ante la traición que ustedes han efectuado. Porque vamos a ver cuáles son las mejoras que tiene este parque. Lo único que cambia es que en la Leira Par, la famosa Leira Par bautizada por los vecinos, donde había dos edificios, ahora solo va a haber uno en la entrada. Después, el parque sigue con 5.000 metros menos de lo que se esperaba en el plan general. Aún por encima. Quitan plazas de aparcamiento en la calle de 197 a 63 y aún por encima reducen los equipamientos. Y los vecinos se han manifestado en contra de todo esto. Incluso gente de su partido, que fue cargo, que estuvo aquí sentada, en las redes sociales mostró su oposición. Mire, señora Veira, yo sé, usted se dirigió a mí personalmente con mi nombre y yo me dirijo a usted. Mire, yo no soy el problema. Yo no soy su enemigo. El enemigo lo tiene usted dentro. Y usted ha cambiado conto. Porque había que ver lo que decía hace 4 años y lo que dice ahora. Entonces, cuando usted se basa toda su disertación en acusar al Partido Popular y en dar explicaciones de por qué, perdón, excusatio non petita, accusatio manifesta. Usted se está justificando de lo injustificable. Y ya le digo, el enemigo no soy yo. El enemigo lo tiene usted dentro defendiendo ahora lo contrario de lo que dijo hace 4 años. Totalmente lo contrario. Porque aquí están ahí los vídeos, están ahí las actas de lo que usted decía. Decía que todo fuera parque, incluso daba dos soluciones. Una, que se compraran los derechos urbanísticos, por supuesto, viendo la situación económica que tiene este gobierno municipal, que todos conocemos, pese al falso optimismo del señor Rajetuñas, esta vía es imposible. Pero había otra vía que explorar, que usted defendía, vehementemente, por cierto, la vía de cambiar los derechos urbanísticos para otra zona de la ciudad. ¿Qué hubo de esto? Esa vía que usted hablaba y que ahora forma parte del gobierno y que usted está apoyando ahora, ¿qué hubo de esta vía? ¿Hicieron alguna reunión? ¿Se plantearon en algún momento hacer algo de esto? No. Ya digo, usted tiene un problema. El problema de que su palabra ya no sirve. Usted tiene un problema que ha traicionado a los vecinos. Y sobre todo me da la sensación que se ha traicionado a sí misma. Porque nada tiene que ver lo que se oyó en este pleno hace 4 años con lo que estamos oyendo ahora. Y decía el señor Laje que la política es hacer lo posible y también hacer de lo imposible posible. Pues vamos a hacer posible lo que creen ustedes que es imposible, que es dejar todo el parque para los ciudadanos en la zona de más densidad de población de esta ciudad y busquemos explorar, llevar esos derechos urbanísticos a otras zonas de la ciudad, teniendo en cuenta que el 60% del parque es propiedad del ayuntamiento, incluso del Estado, con lo cual tienen ustedes una administración amiga con la cual dialogar. Y el otro 40%, pues busquemos soluciones. Eso sí que es hacer política. Lo otro es engañar, lo otro es mentir, lo otro es traicionar, que es lo que ustedes están haciendo en este momento. Por eso, señora Veira, le pido que recapacite, que sea coherente, porque usted me consta que es una persona coherente, y sobre todo que sea coherente con su discurso, que hoy no puede mantener. Que mantenga la postura que en su día defendió y que yo en este momento también manifiesto mi acuerdo para abrir esa exploración de esa vía que usted anunciaba, que hoy no sé por qué dice que no sin argumentar. Porque no tiene usted argumentario para esa vía en este momento. Porque no ha explorado nada esa solución que en su día usted daba. Y ya le digo, porque yo ya no lo entiendo, pero los vecinos lo entienden mucho menos. Esos vecinos del Agra del Orzán, le aseguro que entienden mucho menos ese cambio de postura del Bloque Nacionalista Galego y que hoy estemos aquí aprobando. Y yo no estoy hablando de una sentencia. Esto va más allá de una sentencia. No nos engañen, no nos confundan. Las sentencias hay que cumplirlas. Pero ustedes, dado que el Pisuerga pasa por Valladolid, vamos aquí a ordenar, vamos aquí a edificar. Donde usted hablaba que todo sea parque, hoy todo va a ser edificios. Y esto es gracias a usted. Donde hablábamos de equipamientos, hoy va a haber menos equipamientos. Decía usted, señor Lorenzo, pero usted que fue miembro de este gobierno del Partido Popular, ¿recuerda quién tiró las adoratrices? ¿Recuerda qué gobierno fue? Estaba su gobierno, el Bloque. En el gobierno, no como ahora. Sí. Y podía haber sido equipamiento. Fueron ustedes. Fueron ustedes. ¿Qué habla? Es que para hablar antes, ¿me entiendes? Lo que no puede haber es hemeroteca. Y la hemeroteca usted la hunde, como su partido la hunde, por este cambio de opinión. Lo que hagan ellos, ya sabemos de qué va el tema. Pero que ustedes, esa traición que están haciendo A la ciudadanía y al barrio la van a pagar cara. Porque no se olvide que ustedes en su día prometieron una cosa y hoy le dan otra. Prometieron ustedes todo verde y hoy todo es más cemento. Prometieron ustedes más parque y hoy hay más ladrillo. Prometieron ustedes más luz y ahora hay más sombras. Prometieron ustedes más equipamientos y ahora como equipamiento ponen una escalera. Y prometieron ustedes un aparcamiento y ahora le quitan plazas. Y ese aparcamiento, por supuesto, va a ser de pago. Ya le digo, yo estoy impresionado deste cambio de criterio, deste cambio de opinión, sin justificación alguno. No alcanzo a entenderlo, porque no he recibido explicación alguna, al menos hasta este momento. Pero yo ya le digo cuál va a ser mi respuesta. Parque sí, pero no así. Vivienda sí, pero no así. Agra sí, pero no así. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno para o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, permítame que destaque ao comezo desta segunda intervención elementos que me parecen importantes á hora de trasladar información rigurosa, veraz, e que ten que ver cunha actuación que cambia a fisonomía dun barrio e que, desde logo, vai a significar pois feitos concretos e non, pois, en fin, reflexións de outra natureza. A modificación puntual do Pexón, ordenando o polígono M22, é dicir, polígono Parque da Agra, vai afectar unha superficie total de 23.000 metros, dos cales o 83% son superficies de uso público. Se poden facer toda a demagoxia que se considere, incluso se poden retorcer os datos. O que non se pode negar é que de 23.933 metros, o 83%, queda en 19.585 metros cuadrados de zonas públicas. Claro, eu xa sei que é un pouco máis árido dar datos, explicar en detalle, que soltar soflamas, porque, evidentemente, pois isto require estudiar con rigor un asunto, require saber o que se pode facer e o que non, e hai dúas formas de facer política. Eu voume quedar con aquela que creo que é máis útil para os cidadáns. Destinar 12.674 metros á zona verde, ao novo parque da Agra, xunto cos xa conseguidos, por certo. Permítanme que faga un matiz. Poden repetir as veces que queiran Leira Park, pero que eu sepa, todos os que pasaron polo goberno, co Parque do Observatorio o que fixeron foi estar detrás da pancarta. Pero gestións non fixeron ningunha, eh? E, por certo, eu nun Leira Park o que vexo son coches, non bancos, nin iluminación, nin zona verde. Si me dicen que non é suficiente, si me dicen que non é suficiente o espacio verde, eu podo compartilo, pero creo que tamén temos o dereito a non ter por que compartir determinada terminoloxía, porque creo que por un mínimo de respeto a quen nunca consigueu absolutamente nada, el vamos escoitando, aí sí que podíamos tirar da hemeroteca. Mira que houbo goberno en España, na Diputación, na Xunta e tal. Eu non vin que o PP, os 4 anos que lle tocou gobernar, conseguira absolutamente nada. Entonces, un pouco de respeto a que, sendo pouco, é moito máis que todo o que fixeron de aí para atrás. E sempre con propuestas, iniciativas, mocións, interpelaciones, pero, en fin, entonces, poden decir que non lles parece suficiente, e o compartimos. Pero creo que non pasa nada, é dicir, porque o rigor da crítica se sustenta tamén en que sea capaz un de decir, creo que un Leira Parking chámase ya donde se aparcan coches. Vale? Hai que esforzarse un pouco máis Á hora de querer descalificar a consecución dunha concesión demanial por parte do Estado, por certo, que a conseguiu este goberno e non ningún outro. E obríganme a ter que dicilo e a recordalo e a explicalo. É suficiente? Non. Non. Claro que non o é. Contémplanse 2.941 metros cuadrados de parcelas de equipamento público e 3.970 de viario e quedaría única e exclusivamente 4.348 metros cuadrados de parcelas edificables. O acordo político ao que chegamos, goberno local, é dicir, o Partido Socialista e o Grupo Nacionalista, millorou a proposta inicial ao reducir o aproveitamento tipo de un 10 metro cuadrado a 0,98, liberando máis superficie para o uso público. E eu creo que iso é ser útiles e é fruto dun acordo político. Non sei cal é a crítica. Hai os que consideran que é mellor non facer nada e aqueles que consideran que o 83% é máis que cero, é menos que 100, claro. Evidentemente, o que pasa é que creo que convén explicar as cousas e decir cales son os cambios. Esta proposta conleva a supresión dun dos edificios previstos á entrada do actual parque do Observatorio e a reducción do volume previsto noutro edificio na mesma marxe dereita. Supón menos edificación que a aprobada no Plan Xeral polo Partido Popular, repito, con menos impacto en alturas, pasando de 7 a 6. Supón a apertura visual dende Gregorio Hernández. Supón que, como lles decía antes, puidéramos poñer máis de 410 plazas de aparcamento, unhas soterradas e outras en superficie, nun barrio no que existe unha insuficiencia neste ámbito. Como lles decía antes, estamos traballando para que xa no 2027 se poida lanzar a licitación do aparcamento neste ámbito. E despois quero determe nalgúnha cuestión que tamén consideramos de utilidade e que está pendente de falar, non? Enunciaba a voceira a concelleira do BNG, señora Veira, a necesidade dun plan de medidas para o barrio. E eu quero contestar hoxe, aquí no Pleno, que a política útil, a política donde, non sendo o mesmo, somos capaces de discutir e poñernos de acordo en beneficio da cidadanía, significa que o goberno socialista se vai a sentar co BNG para trazar ese plan de medidas para o barrio. Polo tanto, frente aos que consideran que canto peor millor, desde a diferencia, desde a discrepancia, desde ser diferentes, pero poñer por diante os intereses da veciñanza, digo sí a negociar un plan de medidas para o barrio da Agra do Orzán. Sí. Claro, aquí decía a señora Veira, e eu teño que decir que concordo, que o PXOM aprobado polo PP foi anulado na parte referida á parcela das Adoratrices polos tribunais. E é certo que o PP non defendeu nin o seu propio plan xeral. Pero é que hoxe temos que escoitar unha proposta que non sabemos en que se concreta. É dicir, vostedes non están de acordo co que votaron e aprobaron, empezando por vostede, señor Lorenzo, que formou parte dese goberno, e foi o que decideu que aí houbera sete alturas, non seis. Non seis. Eu non vou entrar nin sair no que cambiou ou deixou de cambiar a posición do BNG, que non me teño que meter neso. Agora, a vostede será o que terá que posta era máis cemento e máis edificabilidade. Por certo, ese brindis ao sol de, pois, trasladen edificabilidade a outra zona da cidade, dixo vostede. E pode decirnos a cal, señor Lorenzo? Ou ese brindis ao sol é a nube? Mandámolo á nube? Claro, é que falar non ten cancelas. Mire, o plan que, remato, señora alcaldesa, o Parque da Agra sexa O que é posible con 16.000 metros cuadrados. Solo lles quero recordar que o césped de Riazor supón, o de Riazor, o do Bernabéu ou do Camp Nou, supón 7.140 metros cuadrados. Pois, con esta modificación do plan, serían máis de dous campos de fútbol. É moito ou é pouco? Pois é conseguir que o 83% do espacio sexa público frente á proposta Grazas, dos que señor Lazo. consideran que canto peor, Rematou, millor. Rematou Sí, gracias. esta quenda. Pasamos á quenda de peche. Son 4 minutos, señora Veira. Sí, señor Lorenzo, está ensaiando moi ben vostede o seu papel de xefe da oposición cando eu sexa alcaldesa. Alégrome moito de que vaia practicando. Miren, a nos vainos máis o diálogo, dicíalle, e pedimos que o goberno local dialogase connosco e coa Asociación de Veciños da Agra do Orzán. Non sei se vostede falou con eles antes de que isto chegase aquí nalgún momento. Mire, houbo diálogo e a Asociación de Veciños pediu nunha reunión eliminar as catro edificacións que había na parte alta do parque. E nós, o goberno local, pedímoslle que rebaixase a edificabilidade. Exixímoslle ao goberno local que achegase posturas. Dialogamos e ao que puidemos chegar para que a modificación do plan fose sostíbel económicamente foi a eliminar un edificio que rompía a aliñación da rúa Pascual Veiga e pechaba a entrada do parque pola parte máis densa do barrio, ocupando a parte máis plana do parque, e reducimos o tamaño dun edificio que rebaixaba o seu impacto e rebaixa o seu impacto nunha parte do parque que conectaría coa parte que cede o señor Cebrián e axudaría a manter a conexión do parque desde arriba con Gregorio Fernández. Miren, o diálogo resultou na rebaixa máxima posíbel da edificabilidade. Ogallá a legislación vixente fose outra. Ogallá cando se construiu o barrio da Agra, do Castrillón, de Monte Alto ou dos Mallos, alguén pensase que era importante facer equipamentos públicos, ter espazos libres, parques, zonas verdes ou ver as rúas amplas. Ogallá os gobernos e as corporacións municipais que nos precederon decidisen ir aforrando ano a ano 1 millón de euros ou 500.000 euros anuais para poder ter cartos suficientes para pagar os dereitos de edificación no Parque da Agra, pero as facendas municipais non funcionan así. Nin temos a capacidade de modificar as leis deste salón de plenos, nin temos a capacidade de ir para atrás no tempo, nin de dicir, non tivemos a capacidade de dicirlle que non ao seu plan xeral. Sabe que dicía o seu plan xeral, señor Lorenzo? Mire, superficie total do ámbito 31.715,35 metros cadrados. Edificabilidade, 39.335 metros cadrados. O parque que hoxe aprobamos, superficie total 23.933, edificabilidade 18.887 metros cadrados. No seu parque, no seu plan xeral, había como espazos libres 16.000 metros cadrados. Aquí mantéñense 12.000, pese a que se reduce un 24% o polígono, aquí non se reduce un 24% as zonas verdes. É mentira completamente o de máis cemento e menos verde. Aquí hai máis verde proporcionalmente ao parque que se reduce. Por que se reduce o parque, señor Lorenzo? Por que temos que estar hoxe aquí? Porque hai unha sentenza. Se non houvese sentenza, estaríase executando a modificación puntual o plan xeral vixente, señor Lorenzo, con edificacións e con menos zonas verdes proporcionalmente co que hoxe aprobamos. Un pouco de rigor co que di, señor Lorenzo, porque non é certo o que está dicindo. E o dos equipamentos tampouco é certo. No plan xeral que aprobou vostede, había 2.600 metros cadrados de equipamentos. E aquí hai 2.941 metros cadrados de equipamentos, señor Lorenzo. Dentro do plan. Hai máis e o polígono redúcese. E redúcese non só pola sentenza, redúcese porque as direccións xerais da Xunta de Galiza, que digo eu que non discrepará con elas, dicen que hai que sacar o camiño do Pinar de aí, porque é un núcleo tradicional, señor Lorenzo. Ou é que non está de acordo con esas indicacións? Ou é que o Partido Popular nos está dicindo que non debemos de cumprir as direccións xerais? Ou é que, se estivera o Partido Popular no goberno municipal, esas indicacións serían distintas, como fan, por exemplo, coa residencia de Ribeira, que hai aquí e hai informes a según sexa o goberno local? Señor Lorenzo. Miren, nós sí que sabemos as necesidades do barrio da Agra. Sí que as sabemos. Beirarrúas, pasos de peóns, iluminación, papeleiras, mobilidade, necesitan un montón de cousas. Por iso nós non dicimos que sí porque sí a esta modificación puntual, sino que o facemos porque lle exiximos tamén ao goberno local un plan director para o barrio, que mellore estéticamente o barrio, que o reverdeza, que mellore a habitabilidade e accesibilidade dos edificios, que nos pregos do servizo de limpeza viaria se garanta un servizo intensivo no barrio porque é un barrio moi denso, que nos novos pregos do bus se garantan unhas novas Grazas, unhas boas, señora un segundo, Veira, rematou. Unhas boas conexións para o parque da As prazas do aparcamento se ofrezan á veciñanza da Agra. Quenda, señora. Remato xa. Que o goberno local habilite baixos comerciais, lugares de convivencia para a xente maior, para a mocidade e para a infancia. Señora Veira, ten que rematar. Grazas. Turno para o señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. La verdad que ustedes están hablando del papel, del papelón que estoy haciendo, y la verdad que si esto fuera una obra de teatro sería una tragedia y la historia de una traición. Porque esto viene de atrás, señora Veira. Usted lo sabe que en el año 2020 lo que dijo, lo que votó en contra en su momento de lo que presentaba el Partido Socialista. Hace poco, en el mes de marzo, abrieron esa famosa Leira Park, que, bueno, ahora ponen en valor, aquí cambiaron unos mojones de sitios y lo que único que hicieron es abrir una leira con desperfectos por todos lados y sin ningún tipo de equipamiento. Eso sí, le llamaron parque. La tercera fue en marzo. En marzo esto se vino aquí a este pleno y ustedes dijeron que no estaban de acuerdo y tuvo que retirarse, porque además no estaban de acuerdo porque era menos parque, menos verde, menos aparcamiento, menos equipamiento, más ladrillo y más cemento. Y por eso se pusieron, incluso fueron a hablar con los vecinos. Y la cuarta traición es hoy. Pero en esta obra de teatro, ustedes ahora tienen el papel principal. Tienen el papel principal porque son ustedes los que más han incurrido en contradicciones en todo este tema. Y mire, como usted sacaba papeles, yo también le saco papeles. Tiene aquí el acta de aquel pleno de noviembre, del año 2020, mejor dicho, donde usted decía, entre otras cosas, que aínda que recuperáramos a totalidade do ámbito para o barrio, estaríamos lonxe de acadarmos para a Agra os mínimos recomendados pola Organización Mundial de la Saúde. Y decía usted que se lo debíamos á veciñanza do Agra. Se lo debemos a ese lugar, a esa atalaya privilexiada. Unha atalaya privilexiada que debe ser na súa totalidade para uso e goce da veciñanza e non para construir viviendas. Señora Veira, ¿me dá usted alguna razón por qué ha cambiado de opinión? Porque no me hable de mí, ni me hable del Partido Popular. No, usted no está justificando nada ese cambio de opinión. Únicamente está acusando, sacando datos, lo que yo haría. Yo sé lo que haría. Y ya le digo, abrir esa vía, esa posibilidad de buscar que el desarrollo urbanístico fuera en otras zonas de la ciudad. Ya le digo. Pero usted, claro, usted tiene un problema de que se tiene que contradecir a sí misma. Y el acta está ahí. Es que se oyen muchas cosas en este pleno, la verdad, por la boca muere el pez. El señor Laje, muy bien, que sí, reconozco que no es suficiente. Poca ambición, señor Laje. Poca ambición tienen ustedes cuando usted mismo reconoce que es suficiente. Luego, por otro lado, dicen que van a hacer un plan para el barrio. Oiga, ustedes están reconociendo que hay barrios de primera y barrios de segunda, que es lo que nosotros estamos denunciando todos los días en estos plenos y con nuestras mociones. Ahora se dan cuenta que el Agra es un barrio de segunda y que, por lo tanto, hay que intervenir en el Agra. Y por último, señor Laje, decir que estamos en la nube. En la nube están ustedes, sobre todo usted. Cuando leí ayer las declaraciones que hizo respecto a la situación económica y financiera de este gobierno municipal, dije: "No, en la nube no". Viven en otra realidad paralela. Pero el problema hoy, aquí estamos hablando del Agra, de las mentiras y de las traiciones. Decía usted que esto se había votado sin ningún voto en contra. Ya lo tiene, ya tiene mi voto en contra. Ya tiene mi voto en contra porque no voy a ser cómplice ni de sus mentiras ni de sus traiciones. Porque esto había que traerlo y negociarlo de otra manera. Entonces yo, como es una aprobación inicial, ya anuncio, no me hagan cómplice de sus desfeitas. Porque no estoy de acuerdo con nada de lo que están haciendo. Sobre todo que mientan a la gente. Pero ya. Lo vimos en las Subias. Lo vimos en las Subias, cómo votaron a favor, sí, y usted sabe muy bien lo que pasó en las Subias. Lo hemos visto también en el Parque de Oza, cómo están permitiendo 17 alturas. ¿Dónde está la política urbanística del bloque que tanto defendieron en este pleno y que ahora cambian? ¿Cuáles son las razones que le van a los vecinos de ese cambio ideológico y de ese cambio? Ya les digo, Roma no paga traidores, aunque le gustaban los traidores. Los del Agra ni le gustan los traidores ni van a pagar a traidores. Ustedes pagarán las consecuencias de las mentiras y del engaño de todos estos años a los vecinos del Agra, porque ustedes son los que realmente les han mentido y son los cómplices lo que están permitiendo hoy que todo esto esté pasando. Gracias. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno de peche para o voceiro do Goberno, señor Lage. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, a verdade é que é difícil poder manter un debate con acordo ou con discrepancia cando as intervencións son do tenor da que acaba de facer o señor Lorenzo. A min gustaríame saber cal é a traición a que vostede se refire ou cal é o engaño. Que eu recorde, este goberno intentou en dúas ocasións tramitar o Parque da Agra para que sea viable e para que sexa posible que un barrio que medrou como medrou e se construiu como se construiu teña unha solución. E decía vostede que non éramos ambiciosos. Ambiciosos somos. Ambiciosos, realistas e perseguimos que se fagan cousas. Vostedes están instalados en canto peor, millor. Por que omiten que estamos diante dun acto debido, unha modificación puntual que se trata dunha execución dunha sentencia? Por certo, dunha sentencia sobre un plan xeral, señor Lorenzo, que votou vostede. Ou é que vostedes están en contra de que se cumpran as sentencias xudiciais? Ata o día de hoxe, e isto é bo que os coitemos aquí e que os coiten todos os que deben de sabelo, sabíamos que o convenio urbanístico fora apoiado sin ningún voto en contra e que vostedes tamén estaban a favor. Pero hoxe acabamos de descubrir que vostede é unha persona que di unha cousa a uns e outra a outros, que é unha persona que non ten, digamos, a palabra suficiente como para, si lle di a Juanito A, dicirlle a Pepito B. Vostede é un chisgarabís, porque esta forma de actuar, é dicir, vostede pode estar en contra, o que é un pouco difícil de entender é que diga que está a favor é máis que está en contra. Bueno, creo que é entendible que se podan ter posicións diferentes. O que é máis difícil de entender é non saber a posición que teñen as persoas nin os grupos políticos. Non aclarou se está en contra de cumplir as sentencias xudiciais. Parece que sí. Non se trata só de cumplir as sentencias xudiciais, se trata de que veciños e veciñas do barrio, dos barrios máis densos de Europa, poidan ter un parque despois de 40 anos e que non teñan que esperar 40 anos máis. Pregunteille se podía decir a donde pretendía vostede trasladar eses dereitos urbanísticos, esa edificabilidade. Vostede dice que quere ser alcalde, pero vostede o que aspira é a ser xefe da oposición e nós vamos a seguilo apoiando para que o sexa durante moito máis tempo. Porque se vostede tuvera unha alternativa, diría hoxe cal é a súa alternativa, pero a súa alternativa é estar en contra. Ahora, antes, ao mellor, non tanto. Por que estamos aquí? Comenzaba así a señora Veira explicando, e eu teño que decir que concordo. Estamos aquí motivados pola súa inoperancia política e técnica, porque vostedes fixeron unha previsión con un plan xeral que foi anulado. Está aprobado polo Partido Popular aquí e tamén pola Xunta de Galicia mediante a orden da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras do 25/2/2013. Si fixeran unha ordenación correcta e legal, Teríamos aperturado o parque moito antes. De eso non se sabe. O que fixo este goberno é desfacer líos e encauzar este complexo desenvolvemento co fin de que os veciños poidan disfrutar dunha vez por todas do seu merecido parque e zona verde. A apertura, a última, é a primeira. E dito eso, imos ver si a Administración Autonómica que aprobou o Plan Xeral no seu momento e despois foi tumbado polos tribunales, si agora, cando teñamos que ir á aprobación provisional, opina como vostede, señor Lorenzo, ou opina como o Pleno do Concello. Vamos a ver se a Xunta aproba a aprobación provisional ou non. Remato, señora alcaldesa, anunciando que imos a sentarnos co BNG para negociar ese plan de medidas para o barrio, que entendemos que é complementario, e agradecer o esforzo no diálogo, que eu creo que é frutífero, pensando nos veciños e veciñas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Remata o debate deste asunto. Procedemos á votación. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Non hai abstencións. Queda aprobado. Pasamos ao asunto número 7. Señor secretario. Asunto. É unha modificación. Sí, pero nos podían dar para saber al menos que modificaciones van a hacer. Sí, vamos a ver. 3, 7, 2, 4, 5, 6, 8. 3. Primeiro o 3, xa está. Despois o 7. Sinto moito o merecumbé. Despois o 2. Despois o 4. Despois o 5. Despois o 6. E despois o 8. Mocións, preguntas, rogos, escano. Ahora, imos co 7. Imos co número 7. Norma zonal. Repito, 3, 7, 2, 4, 5, 6, 8. Complementario, el 11. Ben, asunto 7, señor secretario. Asunto número 7, aprobación provisional da modificación puntual número 16 do Plan Xeral de Ordenación Municipal de 2013, do ano 13, referente á norma zonal 8, equipamento. Require maioría absoluta legal. Ben, ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz Gallego, e despois hai unha quenda única de 3 minutos por grupo. Señor Díaz, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Traemos al Pleno del Concello da Coruña la propuesta de acuerdo para la aprobación provisional de la modificación puntual número 16 del Plan General de 2013 referente a la norma zonal 8 de equipamientos. La norma zonal, el documento que traemos hoy aquí, recibió ya todos los informes sectoriales favorables que se estuvieron recabando durante el año 24 y 25 y bueno, el objeto y la justificación del interés público de esta modificación está basado en la necesaria modificación de la norma zonal 8 después de tantos años de trabajo con ella y de práctica. No se detectó por parte de la Concejalía de Urbanismo la necesidad de modificarla para facilitar la tramitación en las dotaciones. La norma zonal 8 regula de forma diferenciada, tras el establecimiento de unas condiciones comunes, las condiciones edificatorias aplicables a los equipamientos de titularidad privada, pública y universitarios. Y, en todo caso, remite esa ordenación de volúmenes de esos equipamientos dotacionales a una aprobación de un estudio de detalle que era uno de los cambios necesarios que vimos y detectamos que había que hacer en la norma zonal. Durante estos años de vigencia, como digo, del Plan General, la norma demostró desajustes que impidieron el desenvolvimiento de algunas actuaciones de interés local, de titularidad privada, de titularidad pública, y ralentizó la realización de otras actuaciones en equipamientos de diversa titularidad, por motivo de esa exigencia, ¿no?, de tramitar un estudio de detalle que ralentizaba la tramitación de equipamientos y dotaciones que requieren una rapidez en su elaboración y en su tramitación. Para mayor motivación en esta modificación, también se detectó en su momento que el equipamiento general universitario del campus del Viña sigue manteniendo determinaciones heredadas del antiguo plan parcial, del plan parcial con el que se construyó el campus y que hoy están superadas y, bueno, se nos solicitó por parte de la Universidad de A Coruña el cambio y el ajuste en las condiciones del campus para poder mejorar los equipamientos universitarios de la ciudad. A mayores se detectaron una serie de errores en los equipamientos de titularidad pública y privada que se han subsanado. Por tanto, La finalidad de esta norma zonal, que se concentra, digamos, en 7 puntos fundamentales en los que se trazan estas modificaciones. Por un lado, el análisis detallado de la conveniencia o no de exigir la tramitación de un estudio de detalle para actuar sobre parcelas de equipamiento. Se concreta con esta norma zonal en qué casos sería necesario y en qué casos no. Regular las condiciones de edificación que deben cumplir las parcelas de equipamiento públicas y privadas y en qué caso, como digo, es necesario redactar ese estudio de detalle. Establecer la asignación de edificabilidad a las parcelas y unidades urbanas concretas del Sistema General Universitario del Campus del Viña, eliminando ese límite de edificabilidad general y concentrándolo en las parcelas de resultado del propio campus. Se reconsidera también la dotación de aparcamientos exigibles a las parcelas de dotación, teniendo en cuenta los criterios de movilidad del siglo XXI, en los que deberían tenerse en cuenta cosas como la movilidad sostenible, la cercanía a las paradas de bus o la cercanía a servicios públicos de transporte a la hora de calcular esa reserva de aparcamientos. Además, se han, como decía, corregido errores y cambios en numerosos parcelas dotacionales que se había detectado que había un error desde la aprobación inicial en 2013. Y con carácter general también se incorpora la vivienda dotacional, una vivienda en suelo público, en suelo de dotacional, que incorpora la Xunta posteriormente a la aprobación del Plan General a la ley y que nos parece desde luego muy interesante a la hora de poder abordar la crisis en materia de vivienda que tenemos ahora. Entrando en lo concreto y en mayor detalle, se han hecho cambios como la previsión de una instalación deportiva en el Viña. Se hablaba inicialmente para un campo de rugby, la ampliación de las instalaciones del Novo Mesoiro, del CEI Novo Mesoiro, con esa previsión incluso de que la Xunta de Galicia pudiese afrontar las obras de un instituto en el barrio, las ampliaciones de determinados colegios, tanto públicos como privados, que han sido solicitados tanto por la Administración pública como por la Administración privada de dichos centros, la recualificación como dotacional local del equipamiento de la antigua sede telefónica en San Andrés, sustituyendo el equipamiento de ampliación de la Casa del Consulado, una vez que por parte de las academias y de la Casa del Consulado se nos ha dicho que no se iba a hacer esa ampliación, la recualificación como espacio libre público de la parcela situada en la avenida de Metrosidero, un reajuste también motivado transmitido por la propiedad al Ayuntamiento en cuanto al Hospital San Rafael para que posibilitar su ampliación y se ha dado también ejecución de sentencia en el suelo del equipamiento sanitario del Oza, ¿no? Un equipamiento sanitario público que vía recurso judicial al Plan General se solicitó que pasase a privado. Como digo, en general se han además incorporado errores que se había que corregir, se han incorporado modificaciones que se han ido realizando desde 2013 hasta ahora y que tenían que incorporarse al Plan General como marca la ley, y se ha adaptado la totalidad del documento a las normas técnicas de planeamiento de la Xunta de Galicia para facilitar la tramitación de posteriores modificaciones. Por tanto, lo que traemos a acuerdo hoy a pleno es, primero, aprobar los informes municipales a las alegaciones presentadas al documento, aprobado inicialmente por el Pleno Municipal el 13 de octubre de 2022. Segundo, aprobar provisionalmente el documento de modificación puntual número 16 del Plan General 2013 de Coruña, referente a la norma zonal 8, equipamientos, aprobación provisional abril 2026, promovido por el Ayuntamiento de Coruña y redactado por la Oficina Técnica del Departamento de Planeamiento del Ayuntamiento. Tercero, diligenciar el documento y hacerlo llegar a la Dirección General de Planificación y Evaluación de la Red Ferroviaria, a la Dirección General de Aviación Civil, a la Dirección General de Costas, a la Dirección General de Patrimonio Cultural, para los efectos de obtener los informes favorables necesarios previamente a su aprobación definitiva. Y cuarto, hacer llegar también, de conformidad con lo dispuesto en la Ley 2 de 2016, el expediente administrativo completo debidamente diligenciado a la Consellería competente en materia de urbanismo para efectos de emisión del informe previsto previo a aprobación definitiva. Moitas grazas. Iniciamos a quenda de debate. Como saben, hai un único turno de 3 minutos. Comeza o BNG. Sí. Señora Veira. Desde o BNG consideramos oportunas as determinacións que recolle esta modificación puntual da norma zonal 8, que, como se dicía, regula os equipamentos. Consideramos axeitado que toda vez comezado o proceso, pois aproveitase, non, esta modificación puntual para facer todos os axustes precisos e que se consultase con todos os servizos e institucións necesarias para que se comunicasen as necesidades a respecto dos equipamentos, correccións de erros, regularizacións en cualificacións, etc., tal e como aparecía no PXOM. Comprendemos que resultase excesiva a redacción dos estudos de detalle para o desenvolvemento de absolutamente todos os equipamentos e, polo tanto, entendemos que se elimine este requisito de maneira xenérica. E compre neste punto lembrar que non se trata de que agora para o desenvolvemento de todos os equipamentos haxa carta branca de ningún tipo, tal e como se dixera no pleno de aprobación inicial alá por outubro de 2022. Os equipamentos públicos e privados van ter que se axustar a unhas determinacións concretas que recolle esta norma zonal e as ordenanzas zonais correspondentes. Polo tanto, non hai carta branca ningunha. No que ten a ver cos equipamentos privados, segue habendo obrigatoriedade de redactar e presentar un estudo de detalle que regule os volumes nalgúns casos, por exemplo, cando a norma sectorial exixe uns determinados parámetros. E no que ten a ver cos equipamentos públicos, a modificación puntual que se trae, bueno, é máis flexible, non? Non exixe o estudo de detalle, remite á ordenanza zonal, indica que os equipamentos procurarán a súa integración e cando for necesario un volume desproporcionado fora de escala en relación á contorna, deberá descompoñerse en varios volumes. No que ten a ver coa diminución da ratio das prazas para aparcar, en primeiro lugar, a nos gustaríanos sinalar que evidentemente coa filosofía estamos de acordo, pero aquí tamén hai que poñer en evidencia que este goberno municipal non está a executar unha mudanza nos modos de mobilidade na nosa cidade, porque segue coa concesión da compañía de tranvías caducada, non hai modificación das liñas, non hai modificación dos horarios, non hai modificación das frecuencias que permita que efectivamente a xente deixe o coche na súa casa. Están falando nesta modificación puntual que se hai unha parada a menos de 300 metros, entón poderase reducir efectivamente a ratio de aparcadoiros. Insisto que coa filosofía estamos de acordo, pero claro, que facemos cos sitios que teñen efectivamente a menos de 300 metros unha parada de bus, pero non por iso teñen unha boa conectividade? Podo poñerlles exemplos de Novo Mesoiro, de Palavea, de San Pedro de Bisma, do Chuac, do Oncolóxico, do Materno, de Pocomaco, de 1000 sitios na Coruña que efectivamente teñen parada de bus próxima, na súa proximidade, pero que iso non implica que teñan unha boa conectividade e que permitan que efectivamente a xente deixe o coche. Hai un presunto compromiso a través desta modificación puntual en que efectivamente na cidade poida haber unha mudanza brusca de modos de mobilidade na nosa cidade, pero iso, no que é a política deste goberno municipal, non se está a executar. E creo que é algo bastante evidente. Imos votar a favor, mais pedimos unha vez máis que se poñan as pilas dunha vez coas políticas de mobilidade que precisamos a xente que vivimos e traballamos na nosa cidade. Grazas, señora Veira. Turno para o Partido Popular, señor Deus. Muchas gracias. Buenos días a todos los miembros de la corporación, a todos los funcionarios municipales y a todos los que siguen este pleno desde la tribuna y desde streaming. Más vale tarde que nunca. Se debate en este pleno la aprobación provisional de la modificación puntual del Plan General relativa a la norma zonal 8 equipamientos. Y digo esto porque hay muchas entidades, tanto públicas como privadas, esperando por esta tramitación, esperando que este Gobierno municipal gestione de una manera adecuada los asuntos importantes de la ciudad. Y este lo es. La norma zonal 8 de equipamientos del actual Plan General regula las condiciones de edificación y uso de las parcelas de equipamientos públicos y privados calificados como tal por el plan. Durante los años que lleva vigente el Plan General, esta norma evidenció rigideces que impidieron el desarrollo de algunas actuaciones de interés en dotaciones de titularidad privada e incluso dilató tramitaciones para actuaciones en equipamientos de titularidad pública, debido, entre otros temas, a la obligación de tramitar un estudio de detalle. Para llegar hasta el día de hoy, la dilatación de plazos en la tramitación de esta modificación puntual es más que evidente. Es en el año 2017 cuando se inicia esta propuesta en el ámbito de la norma zonal 8 con la finalidad de corregir esos efectos no deseados. La parálisis de los gobernantes de entonces es conocida por todos. En el año 2019, ya bajo el mandato de la señora Rey, se contrata una asistencia técnica para la redacción de la documentación de esta modificación puntual, que se aprueba en Junta de Gobierno en noviembre de 2020, hace más de 6 años. Parecía que este asunto cobraba impulso, pero cayó también en la desidia del gobierno de Inés Rey. En julio de 2022, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta una pregunta oral para saber en qué punto se encontraba esta tramitación. Parece que a raíz de esa iniciativa, en octubre de 2022, traen a pleno la aprobación inicial de esta modificación puntual. Como era de prever, en ese pleno se puso de manifiesto de nuevo la debilidad que siempre acompañó a los gobiernos de Inés Rey. Su socio preferente en ese mandato, Marea, votó en contra y sus hoy socios, el BNG, se abstuvieron. Fueron nuevamente los votos del PP los que garantizaron la mayoría absoluta necesaria. Pero después de esta aprobación inicial del año 2022, volvieron a caer otra vez en el ostracismo. En el pleno de septiembre del año pasado, de 2025, pasados ya otros 3 años de la aprobación inicial, nos vimos obligados a presentar otra moción instándoles a que tramitasen esta modificación puntual de la norma zonal 8, por la que llevan esperando 9 años los titulares de equipamientos, tanto públicos como privados. 2 años de Marea y 7 años de Inés Rey, para desempeñar sus funciones asistenciales, educativas o sanitarias. Parece a la vista de los informes municipales que, de nuevo, después de esta iniciativa de nuestro grupo municipal del Partido Popular, volvieron a desempolvar este expediente y lo pusieron de nuevo en marcha, lo que nos lleva hasta el día de hoy. Esta activación trajo consigo, por un lado, la solicitud de informes sectoriales preceptivos que no se habían solicitado y poner la documentación e información pública por el plazo de 2 meses. Durante este periodo de exposición pública se presentaron 17 alegaciones y otras seis fuera de plazo. Se han informado todas ellas, al menos ocho de ellas han sido desestimadas. Remato ya. Nos preocupa que las alegaciones desestimadas corresponden a entidades que han presentado servicios en el ámbito sanitario educativo y que al final la modificación de esta norma zonal no dé la adecuada respuesta a sus necesidades. Estaremos atentos al proceso de aplicación de esta norma. Votaremos a favor, por supuesto, de esta modificación puntual. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Turno de peche para o Goberno, señor Díaz. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, agradecer, señora Veira, el voto favorable del Bloque Nacionalista Galego. Es cierto que, bueno, la reflexión que hacen en cuanto a la movilidad y a los estándares de aparcamiento, bueno, lo que se reduce obviamente es el estándar para no imposibilitar la creación de nuevas dotaciones o de nuevos equipamientos, pero realmente, como digo, es un estándar, con lo cual cuando una institución pública decida construir un nuevo equipamiento en un barrio, si considera que esa necesidad de aparcamiento rodado por las características del barrio es mayor, nada le impide construir ese aparcamiento mayor y dar mayor respuesta a lo que puedan entender como una necesidad de estacionamiento que en otros puntos de la ciudad a lo mejor no se da. Por lo tanto, entendemos que se da por cumplimentado eso, pero al mismo tiempo se permite, bueno, rebajar ese estándar de cara a facilitar la instalación de esos equipamientos. Y en cuanto a lo que comentaba de los estudios de detalles, es así, ¿no? Me refiero, ha imposibilitado y ha ralentizado mucho las ampliaciones, a veces mínimas, de dotaciones públicas, ¿no? Siempre recordaré cuando llegamos al gobierno en el año 19, el de la Azcor, ¿no? Azcor en Rosales, que quería instalar una pérgola, y esa pérgola, con el plan en la mano, requiere un estudio de detalle, una ampliación que no era, que era absolutamente mínima, que era un elemento para proteger del sol en un punto del espacio libre de la parcela, pues requiere una tramitación al final que se puede ir a 9, 10 meses cuando debería ser absolutamente de licencia directa y, bueno, por eso esta modificación en esos casos, sobre todo está ese fundamento de la eliminación con carácter general del estudio de detalle y en otros que a lo mejor son más, digamos, son mayores, pero bueno, que no tienen la entidad que puede tener una ampliación para la cual sí que se requiere estudio de detalle según las condiciones que se marcan en la propia modificación. Señor Deus, tamén por nuestra parte agradecer el voto favorable del Partido Popular, recordarle, pues efectivamente ha habido una tramitación larga, es un documento muy complejo, se han incorporado muchos temas que nos han ido llegando desde todo tipo de instituciones y asociaciones de la ciudad y se ha podido sacar, bueno, pues con la mayor brevedad, combinando obviamente con otros trabajos y en base a también la disponibilidad de personal que tiene el departamento, pues se ha conseguido sacar adelante y sacarlo, estar hoy aquí. También quiero recordar que los últimos informes sectoriales favorables llegaron en diciembre de 2025, con lo cual, bueno, es cierto que se trabajó intensamente, que se trabajó como se pudo, pero aún encima los informes sectoriales llegaron cuando llegaron. En todo caso, como digo, agradecer el voto favorable de los dos grupos municipales, agradecer que se vote de forma unánime a favor este documento que, bueno, viene desde luego a mejorar la vida de la gente y a solucionar los problemas que tienen las dotaciones tanto públicas y privadas de la ciudad, que son tan fundamentales para la vida diaria de los coruñeses. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Procedemos á votación deste asunto número 7. Votos a favor. Grazas, queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao asunto número 2, señor secretario. Asunto número 2, adhesión do Concello da Coruña ao convenio entre a Axencia Estatal de Administración Tributaria e a Federación Española de Municipios e Provincias para a recadación en vía executiva dos recursos de dereito público das corporacións locais, que require tamén maioría absoluta legal. Ben, neste asunto non vai haber debate, toda vez que o acordo é o que se acaba de enunciar no propio título do asunto, que é adherirnos. ao convenio que teñen a Axencia Tributaria e a FEM para a recadación en vía executiva dos recursos de dereito público das corporacións locais. É un acordo que está vixente dende o ano 19 e facultar a alcaldía para facer todos estes trámites de execución do convenio e notificar, en caso de ser aprobada esta adhesión, ao Departamento de Recaudación da Axencia Tributaria a través da FEM, con ese modelo de protocolo que xa está habilitado para adherirse. Polo tanto, procedemos á votación deste punto. Votos a favor. Grazas, queda tamén aprobado por unanimidade. Asunto número 4, señor secretario. Asunto número 4, aprobación inicial da modificación do orzamento do INCE para o exercicio 2026, consistente na concesión do suplemento de crédito e aprobación dun recoñecemento extrajudicial de créditos. Ben, moitas grazas. Ten a palabra o concelleiro de Cultura e Turismo, señor Castro Prado. Despois hai unha quenda de 4 minutos por grupo. Cando queira. Bo día. O Consello Reitor do INCE, en sesión celebrada o pasado 27 de marzo de 2026, adoptou o seguinte acordo: aprobar unha modificación de orzamento do INCE de 2026 consistente na concesión dun suplemento de crédito por importe de 46.709,52 euros, financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. En segundo lugar, someter á aprobación da Xunta de Goberno Local e do Pleno da Corporación o acordo adoptado e, en terceiro lugar, propoñer ao Pleno da Corporación o recoñecemento extrajudicial de créditos por unha relación de facturas do estado de gastos, facendo constar que a eficacia do devandito recoñecemento quedaba condicionada á validez e eficacia da concesión do suplemento de crédito antedito. Todo isto se facía ao abeiro do disposto no artigo 176 do Real Decreto Legislativo, non? Polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, en concreto, segundo establecido no apartado 2b do citado artigo, que permite que se asuman as obrigas de pago derivadas de compromisos de gastos debidamente adquiridos en exercicios anteriores logo de incorporación de créditos de acordo co disposto no artigo 182.3 da mesma norma. Do estado de liquidación do orzamento do INCE do ano 2025 conclúese a existencia dun remanente de tesourería para gastos xerais de 663.936,82 euros, co que se propón financiar este recoñecemento extrajudicial de crédito aprobado de acordo co disposto na base quinta, apartado 4 das bases de execución do orzamento do INCE. O recoñecemento extrajudicial de crédito, como é sabido, exixe, non, unha serie de trámites, que é o recoñecemento da obriga e a existencia de dotación orzamentaria específica, e efectivamente o expediente a maiores tamén se completa cunha memoria xustificativa por parte do xefe de servizo ou director responsable, conformada polo concelleiro. Xustificación tamén da necesidade do gasto, data ou período de realización, un informe técnico ou declaración no que se faga constar que os prezos aplicados son correctos e axeitados ao mercado, a factura, obviamente, detallada e a tramitación efectivamente previa ou simultánea desa modificación de créditos, neste caso necesaria, non? Aparte de, obviamente, informe xurídico, informe de intervención e calquera outro documento que se estime preciso ou necesario para a mellor xustificación deste gasto. Polo que se refire ao financiamento do recoñecemento extrajudicial, se adopta un acordo de modificación orzamentaria que viría da man dunha concesión do suplemento de crédito que, como foi dito, se financiaría con cargo ao remanente de tesourería para gastos xerais existente despois da liquidación do exercicio do ano 2025. Inicialmente, efectivamente, se trata, non, na súa totalidade de facturas que foron registradas por parte dos proveedores durante o exercicio 2026, pero que cuyo obxecto son servizos prestados no anterior exercizo, no 2025. De aí que, efectivamente, teñamos que acudir a un expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito, tal e como establece o texto refundido da Lei de Facendas Locais. Por isto, propónse ao Pleno da Corporación aprobar inicialmente a proposta de modificación do orzamento do INCE de 2026 consistente na concesión dun suplemento de crédito por importe de 46.709,52 euros, que este é o importe Total, non, do recoñecemento extrajudicial, 46.709,52 euros, financiado co remanente líquido de tesorería para gastos xerais. E, en segundo lugar, aprobar o expediente de reconocemento extrajudicial de créditos polas facturas que veñen relacionadas na proposta que se eleva ao Pleno Municipal despois de ter sido aprobada polo Consello Reitor do INCE e pola Xunta de Goberno Local. Moitas grazas. Turno para o BNG, señor Jorquera. Grazas. Bo día a todas e todos. En múltiples ocasións o BNG ten denunciado a mala praxe no INCE. Adquirir compromisos de gasto por contía superior ao importe dos créditos autorizados, prescindir dos procedementos legais establecidos á hora de contratar, gastos recorrentes e previsíveis pola prestación de servizos que nin se licitaron nin se contrataron no seu conxunto, causando un prexuizo ao Concello, e froito de todo iso, recorrer sistemáticamente ao recoñecemento extrajudicial de obrigas para abonar facturas pendentes. Afortunadamente, a insistencia do BNG contribuiu a poñer orde no INCE correxindo moitos destes vicios. Por fin, a adquisición de compromisos de gasto estáse axustando a disponibilidade orzamentaria. Por fin, o INCE está procedendo á licitación de prestación de determinados servizos. E por iso, o que agora se debate é a aprobación dunha modificación menor do orzamento do INCE para facer fronte a un recoñecemento extrajudicial de créditos por un total de menos de 47.000 euros, froito de facturas que entraron a fin de exercicio e hai que abonar no exercicio seguinte. Por esta razón, o BNG non vai dificultar a aprobación desta modificación do orzamento do INCE. Mais dito isto, e como quer que estamos a falar dunha cuestión orzamentaria, permítanme que lea textualmente o artigo 193 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais relativo á liquidación do orzamento co remanente líquido de tesouraría negativo, como aconteceu co orzamento do Concello de 2025. Primeiro, en caso de liquidación del presupuesto con remanente de tesorería negativo, el Pleno de la Corporación deberá proceder en la primera sesión que celebre a la reducción de gastos del nuevo presupuesto por cuantía igual al déficit producido. La expresada reducción solo podrá revocarse por acuerdo del Pleno a propuesta del presidente y previo informe del interventor cuando el desarrollo normal del presupuesto y la situación de tesorería lo consintiesen. Segundo, si la reducción de gastos no resultase posible, se podrá acudir al concierto de operación de crédito por su importe, siempre que se den las condiciones señaladas en el artículo 177.5 de esta ley. Terceiro, de non adoptarse ninguna de las medidas previstas en los dos apartados anteriores, el presupuesto del ejercicio siguiente habrá de aprobarse con un superávit inicial de cuantía no inferior al repetido déficit. Isto é o que establece a lei. Neste pleno tomamos coñecemento do decreto da Alcaldía de aprobación da liquidación do orzamento de 2025 e dos informes da intervención xeral. Non vou reiterar os datos, pois xa son de dominio público e moitos xa os anticipara o BNG na pregunta que formulou no último pleno, porque xa figuraba no informe da Tesourería Xeral. O que sí queremos trasladarlles é que teñen que dar explicacións detalladas de por que se chegou a esta situación. Non abonda con dicir que é a foto fixa dun momento determinado, pero sobre todo teñen que aclarar que medidas propoñen adoptar. Emprazámolos, por tanto, a que previo diálogo co BNG presenten sen demora un plan económico e financiero. Porque volvo a lembrar que o BNG votou en contra dos orzamentos de 2025, pero esta situación sí que pode afectar os orzamentos vixentes, resultado dun acordo entre o PSdeG-PSOE e o BNG. E como xa temos manifestado, de como se resolva esta situación vai depender que consideremos se o acordo orzamentario que chegamos para este 2026 segue tendo Veira expresou cales eran as liñas vermellas a xuicio do BNG. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Rodríguez. Bo día a todos. 217 millones de euros. Es importante tener muy presente esta cifra. 217 millones de euros, porque no debemos caer en el error de pensar que estamos debatiendo únicamente sobre una contratación por importe de 46.000 euros que hay que corregir. No, debatimos sobre la ilegalidad estructural en la que vive la contratación municipal. Y es un problema de 217 millones de euros. Es la cantidad a la que ascienden las facturas irregulares pagadas por Inés Rey en contra del criterio de la intervención municipal. Facturas irregulares que, como estas, el interventor dice que no procede pagar porque carecen de presupuesto, de contrato o de ambas cosas. Acabamos de conocer esta semana la liquidación del ejercicio 2025. 33 millones de euros pagados en facturas irregulares. Un 63% más que en 2024. 33 millones de euros, 217 millones de euros desde que Inés Rey es alcaldesa. Sacaba pecho hace unas semanas de los presuntos logros obtenidos en sus 2.500 días al mando María Pita. Se olvidó de este. Año tras año, batiendo récords en pago de facturas irregulares. 87.000 euros cada uno de esos 2.500 días. Y hoy traen a pleno el enésimo reconocimiento extrajudicial de crédito para pagar este tipo de facturas. Y vuelvo a insistir, el reconocimiento extrajudicial no es el problema es la causa, no es lo mismo un reconocimiento extrajudicial de facturas del bus urbano, por poner un ejemplo de un servicio sin contrato, que para pagar indemnizaciones por haber contratado con total inexistencia de procedimiento de licitación, sin crédito presupuestario y sin acto formal de adjudicación. ¿Saben cuándo caducó el contrato de servicios complementarios de la programación cultural que daba cobertura legal al gasto objeto de este expediente? En 2019. Desde entonces, el servicio continuó prestándose por la misma empresa sin observar ninguno de los procedimientos de contratación legalmente establecidos. Y hoy, en 2026, traen facturas por gastos realizados en 2025, después de 6 años sin licitar el nuevo contrato. No le den a la cabeza sintiendo, señores del BNG, si esto es cosa suya también, si son absolutamente responsables de esta desfeita. Una muestra más de la ilegalidad estructural en la que vive este gobierno, en palabras literales de la intervención municipal. Y que hoy ustedes vuelven a blanquear, vuelven a tragar. ¿Cómo no van a blanquear 46.000 euros si ya blanquearon 1 millón de euros del WOMEX, 4 millones de las fiestas del 23? ¿Qué son unas facturillas irregulares comparadas con el pelotazo del Parque del Agra que acaban de blanquear? Como antes tragaron con los pelotazos de Asubias y en Oza. Vaya papelón, señora Veira, por usar las palabras vertidas desde sus propias filas. Y van a pedir explicaciones. Resultarían creíbles si no pidieran explicaciones una vez al mes, cada vez que hay pleno. Pero en una especie de justicia poética, la peor gestión de la contratación de la historia de la ciudad quizá le pueda poner fin a la peor gestión económica de la historia de la ciudad. Paradojas del destino. El caos económico, que tiene técnicamente quebrado al Concello, puede poner fin al caos que reina en su contratación. Porque, señores del Gobierno, ¿con cargo a qué remanente de tesorería van a financiar de ahora en adelante estos desaguisados en el Concello, cuando han cerrado 2025 con un remanente negativo de 9,5 millones de euros? ¿Cómo van a hacer frente al pago de ese 1.400.000 euros de facturas pendientes del año pasado que refleja el interventor en su informe de estabilidad? ¿Van a hacerlo con bajas de partidas presupuestarias a las que ya van a tener que recortar 12 millones para ajustar el déficit? Si esto es muy fácil, de Barrio Sésamo, como a veces escuchamos decirle al portavoz municipal, de Barrio Sésamo. Hay déficit porque se gasta más de lo que se ingresa. Miren si es sencillo. ¿Qué van a hacer? ¿Van a subir aún más los impuestos a los coruñeses? ¿Van a seguir recortando en bienestar social para reducir el gasto? En publicidad ya sabemos que no van a recortar. Se lo pregunto directamente. ¿Van a dejar aún a más niños con derecho a tenerla sin su beca comedor? Es lo que van a hacer. Finalizo. Incumplen ustedes absolutamente todo lo que pueden incumplir. Y una vez más no habrá responsables con la complicidad del BNG. Lo que sí habrá serán recortes en el presupuesto y en las inversiones. Y tenemos que escuchar al responsable económico, al señor Laje, decir que el salud financiera. Por suerte, el señor no lleva a usted por los caminos de la medicina. La pregunta es clara. ¿En qué han gastado ustedes el dinero de todos los coruñeses? La peor gestión económica de la ciudad. Señora Rey, no se olvide de añadir este logro en su balance de los 2.500 días. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Turno de peche para o señor Castro. Bueno, non vou explicar efectivamente a legalidade dun procedimento como recoñecemento extrajudicial de crédito, que, por certo, tamén acudiu o Partido Popular cando gobernaba nesta cidade e tamén o Bloque Nacionalista Galego cando compartiu tamén tarefas de goberno na nosa cidade, por cifras, ademais, millonarias. En calquera caso, sí quero facer unha mención, e ademais unha mención se cara de carácter interno, non cara ao propio, digamos, equipo de cultura e nomeadamente o Servizo de Administración do INCE e a dirección do INCE, por certo, primeira vez que existe unha dirección no INCE, primeira vez na súa historia, creo que é algo tamén a poñer en valor do compromiso deste goberno porque as cousas primeiro se fagan ben e se fagan con criterio e con solvencia de carácter técnico e profesional. O traballo da administración e da dirección do INCE que está efectivamente pois ordenando, non, ao ritmo que se pode, porque a carga de traballo é moi elevada, non? Nunca houbo tanta actividade cultural na nosa cidade e, por conseguinte, nunca houbo tanta necesidade de tramitación de expedientes administrativos e de contratación por parte do organismo autónomo que se ocupa en esencial da maioría, non, da programación cultural da nosa cidade. Si teño que decir, ademais, e recoñecer explícitamente que hai avances significativos que non se recoñecerán, pero que están aí e que, efectivamente, como se adoita dicir, o dato mata o relato. Se vai a adxudicar nos próximos días pois o contrato que vai a dar cobertura ás necesidades de produción da totalidade dos eventos que dependen do organismo autónomo, do INCE. Saben canto tempo hai que non estaba este servizo con un contrato en vigor? Pois moito. Tanto que nunca existiu no INCE un contrato adxudicado conforme á lei que dese cobertura á prestación dos servizos de produción audiovisuais, de son, etc., etc., dos eventos, da totalidade dos eventos que realiza o INCE. Nunca, e nunca, efectivamente, tamén inclúe a todos aqueles que agora se rasgan as vestiduras pero tiveron responsabilidades de goberno. Nunca. E por primeira vez se vai a adxudicar ese servizo por parte do goberno da nosa alcaldesa. Creo que algo se está cambiando e algo se está a facer, efectivamente, partindo dunha situación que era pois complexa e unha situación que, efectivamente, grazas, e reitero, ao traballo tanto da administración do INCE como da súa directora, se vai pois se van producindo, efectivamente, avances moi importantes. E efectivamente, este reconocemento extrajudicial é algo que, bueno, forma parte, digamos, da xestión ordinaria e moitas veces pois sabemos que servizos que se prestan fundamentalmente no último trimestre do ano acaban facturándose por parte das empresas, dos proveedores, no seguinte exercizo, e iso require efectivamente deste expediente por un importe de 46.000 euros que, se poñemos en relación ao orzamento total do INCE, estamos a falar efectivamente dunha porcentaxe absolutamente, bueno, ínfima, non? Creo que tamén fala efectivamente da orde, non, na xestión efectivamente dos recursos do INCE, como fala tamén a existencia, e iso é algo que non se producía desde hai tamén bastantes anos, a existencia dun remanente de tesourería para gastos xerais de máis de 600.000 euros no INCE. O sea, é un resultado da liquidación orzamentaria de 2025 positivo, que creo que tamén debería de poñerse en valor e debería de contemplarse como un avance claro e decidido tamén moito máis eficiente deste organismo. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto número 4. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Grazas. Queda aprobado. Asunto... Perdón. Perdón, asunto número 5, señor secretario. Asunto número 5, aprobación da adhesión do Concello da Coruña á Asociación International Culture Action Europe, que require tamén maioría absoluta legal. Ben, neste asunto tampouco haberá debate toda vez que xa foi debatido no pleno anterior e, polo tanto, que acordo que se trae é aprobar a adhesión do Concello a través do Servizo de Cultura e Memoria Histórica como membro asociado de categoría 2 á Asociación Internacional Culture Action Europe, con cargo á aplicación orzamentaria en vigor que ven referida, e facultar a alcaldesa ou a persoa en quen delegue para ser membro corporativo desta asociación. Por lo tanto, procedemos directamente á votación deste punto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobado. Polo tanto, quedan dous asuntos da parte resolutiva, sendo as doce menos dez minutos. Si lles parece, paramos e retomamos ás 12:15. Grazas. Ben, retomamos a sesión plenaria co asunto número 6, señor secretario. Asunto número 6. Aprobación definitiva do estudio de detalle das parcelas de equipamento deportivo Agra e IES Agra de Orzán para ordenación de volumes e concreción das condicións estéticas. Ben, ten a palabra. Simple, perdón. Ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz, e despois quenda única de 3 minutos. Gracias, señora alcaldesa. Traemos hoy al Pleno del Concello de A Coruña el informe propuesta para la aprobación definitiva del documento del estudio de detalle de las parcelas de equipamiento deportivo Agra y del IES Agra del Orzán para la ordenación de volúmenes y concreción de las condiciones estéticas. El 3 de septiembre de 2025, la Consellería de Educación, Ciencia, Universidades y Formación presentó al Ayuntamiento de A Coruña este estudio de detalle, el cual fue aprobado inicialmente en Junta de Gobierno Local el 22 de octubre de 2025. Durante el periodo de exposición al público, hasta la elaboración de este informe de propuesta, no hubo entrada de ninguna alegación y, por tanto, bueno, pues lo traemos hoy aquí para su aprobación definitiva. El estudio de detalle presentado tiene por objeto ordenar volumétricamente las parcelas destinadas a equipamientos públicos correspondientes al IES Agra del Orzán y el Complejo Deportivo del Agra 1, situadas en el barrio del Agra del Orzán, y tiene un doble objetivo. Por un lado, definir la ordenación de los volúmenes de las parcelas de equipamiento existentes y de las ampliaciones propuestas, ajustando edificabilidad, alturas y ocupación de acuerdo con la Ley del Suelo de Galicia, y establecer también las condiciones estéticas y de integración arquitectónica de las nuevas edificaciones en coherencia con las determinaciones del Plan General. El estudio de detalle está promovido por la Consellería, como digo, Consellería de Educación, Ciencia, Universidades y Formación Profesional de la Xunta de Galicia. Está redactado por los arquitectos Jorge Álvarez y Laura Arias Pardo y, como digo, prevé los siguientes objetivos. Por un lado, la ampliación del IES Agra del Orzán mediante la incorporación de dos nuevos volúmenes anexos a la edificación existente, uno de dos alturas, semisótano y planta baja, junto al gimnasio con una ocupación máxima de 222 metros cuadrados, otro volumen de cuatro alturas, semisótano, planta baja y dos plantas, que sustituye parcialmente al actual patio cubierto, con una ocupación máxima de 454 metros cuadrados. La edificabilidad total resultante son 10.566 metros cuadrados y se crean 28 nuevas plazas de aparcamiento. En coherencia, la coherencia que se busca con esta ordenación es también con la que regula la ampliación del complejo deportivo del Agra 1. Por tanto, lo que traemos aquí es la propuesta de acuerdo siguiente. Primero, aprobar definitivamente el documento denominado Estudio de Detalle de las Parcelas de Equipamiento Agra y del IES Agra del Orzán para ordenación de volúmenes y concreción de condiciones estéticas, promovido por la Consellería de Educación, Ciencia, Universidades y Formación Profesional y redactado por el equipo redactor Tercero Derecha Arquitectos, firmado por el técnico Jorge Álvarez. Segundo, diligenciar el documento y realizar los trámites previstos en el artículo 199 del Decreto 143/2016 del 22 de septiembre, por el que se aprueba el Reglamento de Desenvolvemento de la Ley do Suelo de Galicia para su entrada en vigor. Y tercero, notificar este acuerdo al promotor del documento y a los servicios y departamentos municipales interesados. Gracias. Moitas grazas. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señora Veira. Simplemente anunciar que imos votar a favor, nada máis. Moitas grazas. Turno para o Partido Popular, señor De. Moitas grazas. El asunto urbanístico que se debate en este pleno es el estudio de detalle para la ordenación de volúmenes en el complejo Agra 1 y en el IES Agra do Orzán para sus ampliaciones. En septiembre de 2025 comienza a tramitarse este expediente con la solicitud realizada por la Consellería de Educación de la Xunta de Galicia para su tramitación. En la Junta de Gobierno del 22 de octubre de 2025 se realizó la aprobación inicial de este documento de estudio de detalle. Se dio inicio después de este trámite al periodo de exposición pública, que finalizó sin la presentación de ninguna alegación. De la misma forma, se solicitaron los informes sectoriales pertinentes, obteniendo informes favorables. El objetivo de este estudio de detalle no es otro que ordenar los volúmenes en las parcelas destinadas a equipamientos públicos, por un lado el IES Agra del Orzán y por otro el complejo deportivo Agra 1, situados ambos en el barrio del Agra do Orzán. Por cierto, señora Veira, los vecinos del Agra le envían un mensaje esta mañana desde la plaza de María Pita. Esta ordenación volumétrica efectivamente se realizará por aplicación de la norma zonal 8 de equipamientos del actual Plan General, que establece que esta ordenación de las parcelas de equipamientos se fijará mediante un estudio de detalle. Hoy tenemos que felicitarnos por la aprobación de la norma zonal 8. Quizás, si esta norma estuviese aprobada con más diligencia, hoy podríamos haber hecho que esta tramitación de este estudio de detalle fuera seguramente más sencilla. Tengo que decirles que, a pesar de toda esta tramitación, apenas duró un año, siendo un tiempo más que suficiente, pensando que aún queda la solicitud de la licencia de obras. Confiamos que los plazos de concesión de esa licencia sean breves, dando el interés público que presentan ambas intervenciones. Toda dilatación en los plazos de tramitación de estos expedientes redunda en retrasos en la prestación de servicios públicos para los ciudadanos, que en este caso tienen que ver con la educación y la práctica del deporte. Por eso es inexplicable que esté bloqueada la tramitación de otro estudio de detalle similar que la Xunta solicitó para la reforma y ampliación del Polideportivo da Sardiñeira. Esta solicitud viene del año 2023, hace nada menos que 3 años. Esto pone de manifiesto la nefasta gestión de este gobierno municipal, una falta de preocupación por una actuación que va a invertir en la ciudad 2,6 millones de euros, recordándoles además que la Xunta está invirtiendo en la ciudad 24 millones de euros en rehabilitación de centros educativos, de los que 14 millones ya han sido obras rematadas. Decía usted en un pleno, señor Díaz, que por qué la Xunta, mientras continúa la tramitación del estudio de detalle, no solicita licencias parciales para ir arreglando sus instalaciones. Este mensaje pone de manifiesto la imposibilidad de informar en plazo los expedientes urbanísticos y deja en el aire otro mensaje peor. Ahuyenta no solo a la inversión pública, sino también a la privada en esta ciudad, debido a esa lentitud en la concesión de licencias. Como no podía ser de otra forma, votaremos a favor de este asunto. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Turno de peche para o Goberno, señor Díaz. Sí, bueno, nada, con respecto al Bloque Nacionalista Galego, señora Beira, agradecer el voto favorable a este estudio de detalle. Con respecto, bueno, a lo que comenta el señor Deus, pues efectivamente me reafirmo en mis afirmaciones. Me refiero a la Xunta de Galicia, obviamente, sin necesidad de ningún tipo de estudio de detalle, puede mantener los equipamientos deportivos en buen estado, puede solicitar licencia para mejorarlos, y lo que se le pediría es que en todo caso que la solicite y que sean completas y que se puedan rehabilitar los espacios deportivos con calidad, no como, bueno, lo que vemos que acaban de hacer en el Viña, ¿no?, donde pues el campo de fútbol no tiene riego y exteriormente el complejo deportivo se ha limitado, bueno, pues a una reforma de la puerta y a un nuevo logo, pero por lo que vemos interiormente sigue siendo el mismo complejo deportivo que existía, creo que con menos goteras que antes, pero desde luego nos dista mucho de ser una reforma generalizada del complejo deportivo que, como digo, requiere solo de licencia y de ningún estudio de detalle. En Sardiñera, más de lo mismo, en fin, es un equipamiento deportivo que como mínimo podríamos definir como tercermundista y que, desde luego, podría rehabilitarse desde ya con una licencia municipal sin necesidad de esperar a ese estudio de detalle que tiene mayor complejidad porque, bueno, ahí hay un fallo en el plan general que motiva que parte de ese equipamiento esté dentro del ámbito del polígono de Sardiñeira y hay que hacer un reajuste de parcelas que se encuentra desde luego en tramitación. Pero como digo, bueno, la Xunta desde luego puede tramitar todas las licencias que quiera, se les está dando la agilidad de vida por tratarse de equipamientos públicos y lo que pasa es que, bueno, después también tiene que ver cuánto tarda en tramitar pues, los pagos de las tasas, todos estos pagos de ICIOS, ¿no?, que al final demoran el inicio de las obras porque, bueno, tienen un sistema desde luego diferente al de otras administraciones que hace que hasta que no esté adjudicada la obra a un contratista no se paga la licencia y por lo tanto no se le puede conceder. En todo caso, reitero, la Xunta tiene las puertas de la Concejalía de Urbanismo abiertas para presentar todas aquellas licencias que quiera para mejorar todos sus complejos deportivos y serán, desde luego, tratadas a la mayor brevedad. Estamos esperando por la del riego del campo de fútbol del Viña. Moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor. Grazas. Queda aprobado por unanimidade. Último asunto da parte resolutiva, asunto 8, señor secretario. El 8. Sí. Concesión de distincións policiais por trayectoria profesional exemplar, mérito e felicitacións públicas aos frentes ao ano 2026. Grazas, señora Paz. Ten a palabra para informar e despois unha quenda única de 3 minutos. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todas y todos. El Reglamento de Honores y Distinciones del Cuerpo de Policía Local del Concello da Coruña nos da la oportunidad de agradecer... Se rompió. Se Señor Borrego, usted mellor non se agache a facer reparacións xustamente hoxe, non é o día. Bueno, vale, seguimos. Continuamos. Nos da la oportunidad de agradecer y distinguir públicamente a funcionarios y funcionarias de la Policía Local y a personas de reconocido prestigio que destacan en la colaboración activa con la actividad policial. La Comisión de Distinciones del Cuerpo de la Policía Local propone al Pleno, primero, la concesión de la medalla al mérito policial con distintivo rojo a los siguientes policías del Cuerpo de Policía Local de A Coruña: Darío González Calvo, Jorge Campos Barón, Antón Gabeiras Nieto, Rubén Moure Camaño, Pablo Rodríguez Rodríguez, Juan Carlos Pérez Mouro. También la concesión de la medalla al mérito policial con distintivo azul a los funcionarios de la Policía Local Manuel Aceña Liste, Juan José Castiñeira Balsa, Enrique Lema Barca, Marcial Cambón Castro y Pablo Outeiral Cés. Y felicitar públicamente y distinguir a las siguientes personas: Carlos Gómez Rodríguez, comisario provincial, jefe provincial de la Policía Nacional de A Coruña; Antonio Manuel Velasco Ruiz, comandante de la Agrupación de Tráfico de la Guardia Civil de Galicia, jefe de la Unidad de Investigación de Seguridad Viaria de Galicia; Elimer Galicia, la base de salvamento marítimo de A Coruña; Regla Dávila Caballero, directora del Área de Bienestar Social, Participación e Igualdad del Concello de A Coruña; Darío Pérez Bergantiños, jefe de Departamento de Seguridad Ciudadana del Concello de A Coruña; y Álvaro Louro Ojea, vicepresidente de la Asociación Española de Investigadores de Accidentes de Tráfico. Gracias. Moitas grazas, señora Paz. Turno para o BNG. Señor Soto. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, quero comezar a miña intervención respondendo a unha das cuestións que xa ten aquí trasladado o Partido Popular, que parece ser que agora están a favor das zonas verdes na cidade. A verdade é que perdón, señor Soto, perdón, xa sei, pero temos que ceñirnos ao asunto, que son as distincións policiais. Despois, si queren, nas mocións ou nas preguntas, porque si lle deixo a vostede que fale de outra cousa, pois xa sabe o que pasa. Era simplemente unha cousa moi breve. Vale. Moi ben, bueno. En calquera caso, dende este grupo municipal queremos facer constar, por unha banda, o noso recoñecemento ás persoas galardoadas e, por outra, a discrepancia xa amosada noutros momentos co regulamento no que se marca esta acción. En primeiro lugar, queremos recoñecer as persoas galardoadas, tanto as que reciben homenaxe tras a súa xubilación, como as que acumulan anos de servizo á comunidade, como as parabenizadas públicamente, entre as que se topan profesionais de outros corpos, entre eles, desta volta, ademais, un ex-alumno meu que demostra a cada paso a súa enorme valía profesional no servizo público, no servizo a toda a veciñanza, que creo que é unha das funcións máis bonitas ás que pode aspirar unha persoa e, nomeadamente, pois, un xurista. Estou falando do xefe de Departamento da Seguridade Cidadá. Sabemos tamén que houbo outras accións heroicas por parte de membros do Corpo de Policía Local e certamente teríanos gustado que se recoñecesen esas intervencións, pero en calquera caso estamos satisfeitos co resultado. Mas, en segundo lugar, queremos amosar a nosa desconformidade cun regulamento, o de honras e distincións do Corpo da Policía Local, que entendemos debería ser único para todos os traballadores do Concello. Nos consideramos que a potestade de outorgar honras e distincións, en caso de se lle recoñecer os traballadores públicos, debe facerse a todas e todos. Neste Concello tamén desenvolven o seu labor bombeiros, traballadoras e traballadores sociais, conserxes, arquitectas e arquitectos, xuristas, educadoras, bibliotecarios, e un longuísimo etcétera de traballadores. Pois ben, nos consideramos que todas e todos eles deberían poder participar tamén da bonita función de outorgar honras e distincións. Por iso, reiterando a nosa conformidade coa proposta, mais non co marco xurídico na que se produce, anunciamos a nosa abstención. Finalmente, queremos lembrar que este goberno se comprometeu co BNG a buscar unha nova localización para o cuartel da Policía Local, pois a infraestructura actual está obsoleta e non serve para atender todas as necesidades do servizo. Trátase dunha demanda moi antiga que foi sistemáticamente desouvida por gobernos tanto do Partido Popular como do PSOE, pero que xa non admite máis demoras. Señores do goberno, póñanse a traballar niso canto antes. Os traballadores e as traballadoras do corpo necesitan un novo lugar de traballo. Moitas grazas, señor Soto. Turno para o Partido Popular, señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buenos días a todos. Un año más traemos al Pleno la concesión de medallas y felicitaciones públicas de la Policía Local. De acuerdo con su reglamento de honras y distinciones, en este acto se establecen los reconocimientos del año 2025 que ponderan los méritos excepcionales y los servicios relevantes prestados a favor de la ciudadanía, tanto por agentes de la Policía Local como por personas físicas ajenas al cuerpo. Por supuesto, trasladamos nuestro más sincero reconocimiento a todos los condecorados, porque sin duda han desempeñado su trabajo de forma loable día tras día, con la promoción, dignificación, colaboración y compromiso con la Policía Local, que realiza su labor siempre en pro del interés general y de la seguridad ciudadana. Y, como no, año tras año nos encontramos con su tradicional abstención, señor Soto, que no es sino muestra de su rechazo congénito a las fuerzas y cuerpos de seguridad. Pero no se preocupe, ya sabemos quién está en el lado correcto de la historia. Porque desde el Partido Popular siempre vamos a apoyar que se honre a los agentes por su trabajo, en tanto que representan coraje, disciplina, lealtad y, sobre todo, integridad y vocación de servicio público, que evidentemente algunos desconocen pese a llevar 2.500 días, gobernando. Como no podía ser menos, vamos a votar a favor de estas distinciones, no sin antes recordarle al Gobierno de Inés Rey la necesidad de que se cubran sin excepción todas las plazas establecidas en la RPT, que los agentes puedan desempeñar sus funciones con totales garantías personales y profesionales, dotándolos en tiempo y forma de suficientes medios materiales y técnicos como la uniformidad que aún no tienen o los vehículos, además de facilitarles la formación necesaria para enfrentarse cada día al aumento de la violencia y las nuevas formas de delincuencia. Hoy, señora Rey, tenemos 140 policías menos de los que debería haber si usted fuese una regidora con miras, liderazgo, ambición y capacidad para gestionar una gran ciudad. Tenemos claro que nunca va a reconocer que los coruñeses demandan hoy más seguridad y más presencia policial en las calles, con un 25% más de delitos desde que usted es alcaldesa. Y del mismo modo que el Gobierno central no reconoce que las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado son profesión de riesgo y deshonra con su impostura a los agentes caídos en actos de servicio, la señora Rey menosprecia la labor de nuestra policía local cada vez que afirma que no tienen competencias en seguridad ciudadana, y más sabiendo que los agentes asumen gran cantidad de servicios por falta de dotaciones de Policía Nacional. Así es Inés Rey, ni está ni se la espera, mientras las fuerzas y cuerpos de seguridad se juegan la vida diariamente con lo mínimo, aunque no con lo imprescindible. Esa, señores, es la diferencia entre tener o no tener vocación de servicio. Por último, señora Paz, no hace falta que nos lea usted la resolución. Disimule un poco y haga como que hace algo por la seguridad ciudadana y por la policía local. Aunque un año para las elecciones y con los recortes que previsiblemente se van a padecer los coruñeses, la verdad es que llegan tarde, muy tarde. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas. Turno de peche para a señora Paz. La concesión de una distinción no es un simple acto administrativo. Lo que hoy ponemos en valor es la excelencia. La excelencia de funcionarios de policía local y de personas de reconocido prestigio que destacan por la colaboración activa con la actividad policial. A menudo se evalúa a la policía local por sus estadísticas, por su tiempo de respuesta o por su eficacia operativa. Y más allá de estas métricas frías pero necesarias, el verdadero valor de nuestra policía local radica en la calidad humana de sus actuaciones. Los expedientes presentados hoy al Pleno no son solo papeles fríos, son testimonios de ayuda y protección que elevan el estándar de evaluación y demuestran que el compromiso público es la columna vertebral de su actuación. En un mundo como el actual, a menudo frío e impersonal, el verdadero valor de los distinguidos radica en la cercanía. Son el rostro humano y la mano tendida cuando nos sentimos frágiles y vulnerables. Al validar estas distinciones, reafirmamos el modelo de convivencia que queremos, una ciudad más humana, donde la ciudadanía se sienta acompañada por profesionales que ponen el cuidado de las personas en el centro de su labor. Darío, Jorge, Antón, Rubén, Pablo, Juan Carlos, Manuel, Juan José, Enrique, Marcial y Pablo son el reflejo de la ciudad que somos, solidaria, cercana y protectora. Finalizo ya señalando que estas medallas son nuestra forma de agradecer el compromiso por y para la ciudadanía de los hoy distinguidos y de todos y cada uno de los hombres y mujeres que forman parte del Cuerpo de Policía Local de A Coruña. Gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Ben, queda aprobado. Moitísimas grazas. Remata a parte resolutiva. Pasamos á parte non resolutiva, señor secretario. Parte non resolutiva. Tomas de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 5804 de 6 de abril de 2026 a número 8228 do 8 de maio de 2026, dos decretos da Alcaldía desde o número 1252 do 6 de abril de 2026 ao número 3378 do 8 de maio de 2026, do decreto da Alcaldía DEC 2199/2026 do 1 de abril de 2026 de aprobación da liquidación do orzamento do Concello da Coruña correspondente ao exercicio 2025 e toma de coñecemento dos informes da Intervención Xeral Municipal sobre estabilidade orzamentaria e reparos de legalidade no ano 2025 e do decreto da Alcaldía número 2641 do 17 de abril de 2026, polo que se nomea a dona Montserrat Paz Romero, membro da Xunta de Goberno Local e tenente de alcaldesa. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Moitas grazas. Iniciamos o debate das mocións coa primeira do BNG. Señor Laje, como primeiro teniente, solicito que me sustitúa brevemente na presidencia. Señor Borrego, pode sair. Señor Lorenzo, pode sair. Alguén máis? Grazas. Señor Jorquera, ten vostede a palabra. Moitas grazas. O Goberno local, o pasado 22 de abril, aprobou a autorización do gasto que supón a contratación da explotación da planta de Nostián. Alegrámonos de que por fin se inicie o procedimento para a contratación da concesión, pois, como é sabido, o servizo estáse prestando en precario desde hai máis de 6 anos. A consecuencia é que a planta está nun estado de grande deterioración que mesmo representa un perigo para a seguridade dos traballadores e, ademais, prácticamente non se recicla. Pero o acordo da Xunta de Goberno supón un importante sobrecusto do contrato respecto das previsións iniciais. Sabemos que unha boa xestión do lixo é cara, pero é máis caro aínda unha mala xestión polas súas consecuencias sociais e ambientais, como acontece cos modelos baseados na incineración. Pero o Goberno debe explicar as razóns do sobrecusto. Por iniciativa do BNG, creouse unha comisión especial de seguimento do proceso de licitación deste servizo. Por iso, no primeiro punto, solicitamos que o Goberno dea explicacións detalladas nesta comisión. Por outra banda, temos insistido moitas veces na necesidade de desenvolver campañas de información e educación ambiental que posibiliten o aumento das cifras de separación e de reciclaxe en orixe. Na exposición de motivos, recóllense os datos que figuran no Plan Municipal de Xestión de Residuos que demostran o moito traballo que queda por facer para que haxa unha boa separación en orixe que facilite a reciclaxe posterior. Pero para que estas campañas sexan eficaces, se lles debe dedicar o tempo e os recursos necesarios e asegurar que o seu desenvolvemento se coordine con outras actuacións orientadas á mellora do sistema de recollida e xestión do lixo. Por exemplo, a implantación do quinto colector non foi precedida dunha campaña intensa de educación e información que chegase de verdade a todas as casas. E, ademais, dáse o paradoxo de que a planta de Nostián aínda non foi adaptada á implantación do quinto colector. De nada val que haxa separación en orixe se logo non hai un tratamento diferenciado en planta e a maior parte do lixo vai ao vertedoiro. Ademais, o Concello está facendo un importante investimento para dotar os fogares de distintos elementos para mellorar a separación en orixe. E o Goberno local aprobou tamén a adxudicación de outros contratos para o suministro de colectores de carga lateral e contedores de aceite e de roupa. Pero, segundo as nosas informacións, a campaña informativa que se vai desenvolver vai ter unha duración de só 4 semanas, en vez das 20 inicialmente previstas. E vanse eliminar iniciativas como a colocación de carpas explicativas na rúa, coa colaboración de entidades sociais especializadas na recollida e revalorización do aceite e da roupa usada, e ademais estas entidades non foron aínda consultadas nin informadas sobre os emprazamentos dos novos puntos de recollida, prescindindo do coñecemento adquirido que é fundamental para o bo funcionamento destes novos puntos. Por iso, insistimos en que estas campañas, para que sexan eficaces, necesitan do tempo e dos recursos necesarios e débese asegurar tamén que o seu desenvolvemento se coordine con outras orientacións orientadas á mellora do sistema de recollida e xestión do lixo. Estas son as razóns que fundamentan a nosa moción para que solicitamos o voto favorável. Moitas grazas. Grazas, señor Jorquera. Ten a palabra o señor Amado de la Fuente. Buenos días a todas las personas presentes y a las que nos siguen por streaming. Bienvenidos a la ciudad que presume de fachada marítima mientras esconde la basura bajo una alfombra que ya parece el Everest. Bienvenidos al reino de Inés Rey y de su gran visir, la Jetuñas, quien gestiona el dinero público como si fueran fichas de un casino donde siempre pierde el ciudadano. Hablemos de Nostián, ese agujero negro donde la lógica brilla por su ausencia. Han lanzado una licitación que es un monumento al despropósito, ignorando el informe de la Oficina Nacional de Evaluación, que advierte alto y claro que las cuentas no salen. Su respuesta, pisar el acelerador hacia el barranco, hipotecando la ciudad por décadas con una sonrisa de diseño. Mientras preparan el desastre futuro, no olvidamos su historial. 7,3 millones de euros perdonados a la actual concesionaria, a pesar de tener un agujero de 12 millones en las cuentas que les obligará a hacer recortes en el presupuesto de este año. ¿Qué van a recortar? ¿Gasto social? ¿Inversiones? ¿Subvenciones? Díganlo, no lo oculten. A los vecinos les suben la tasa de basura, pero a la empresa que gestiona mal la planta le perdonan la deuda. Es la caridad exquisita entre amigos de la Administración. Es fascinante que en la ciudad donde nadie se rinde, el ayuntamiento se haya rendido a la ilegalidad de vivir sin contrato de recogida. Pagamos facturas con reparos legales mes tras mes. Es como pagar Netflix para ver cómo se desbordan los contenedores. Hablemos ahora de esos contenedores esparcidos por toda nuestra ciudad. Inaccesibilidad. Han diseñado un sistema que ignora a las personas con movilidad reducida. Son monumentos al cinismo que segregan a los vecinos más vulnerables. La tarjeta de control. Nos van a dar una tarjeta de control para controlar cuando tiramos un yogur, mientras ustedes pierden el control de millones de euros en los despachos. Es la digitalización de su incompetencia. El quinto contenedor, un fraude ambiental. Nostián no puede tratar lo que recogemos porque la planta está en la UBI, pero nos obligan a hacer el paripé para no ensuciar la foto de Ciudad Verde. ¿Y quién paga el pato? Los trabajadores de la planta, que viven en una incertidumbre crónica, y los ciudadanos, que separan sus residuos con conciencia medioambiental para que todo luego acabe mezclado en el vertedero. Y el BNG, su papel es culpar al vecino de no saber reciclar, mientras exoneran a Inés Rey. Firman presupuestos millonarios y hablan de rigor político, el rigor del que mira un incendio y se limitan a tomar apuntes. Votaremos a favor de la moción para escuchar las explicaciones en la comisión y porque la formación y reciclaje nunca sobra. Pero no aceptamos la idea de que si en Coruña no se cumplen las directivas europeas, los responsables de incumplir tienen nombres y apellidos. Señora Rey, señor Laje, pueden seguir perfumando la realidad con propaganda, pero a Coruña ya sabe que lo que ustedes gestionan no es una ciudad, es un vertedero de oportunidades perdidas. Menos tarjetas. Menos tarjetas electrónicas y más decencia administrativa, por favor. Moitas grazas, señor Amado. Turno do Goberno, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primer lugar, anunciarles nuestro voto favorable a esta moción, a pesar de que efectivamente dentro de lo que ha sido la exposición que se ha efectuado aquí por parte de ambos grupos hay matices. Por no decirle, señor Amado, que hablar de que la implantación del quinto contenedor es un capricho, la implantación del quinto contenedor o el cierre de los contenedores o la utilización de determinados medios de carácter electrónico no es un capricho, es que viene determinado por la aplicación de una ley que es la 722, que lógicamente usted sabe perfectamente que es una adaptación en el ordenamiento jurídico español de una directiva de carácter europeo y estamos obligados cuando se cierran los contenedores en otros ayuntamientos, y no me voy a ir más lejos, pero como puede ser el de Arteixo, como pueden ser otros tantos, supongo que saben también que hay riesgo de desbordes y supongo que lo hacen porque, lógicamente, existe un cumplimiento de carácter normativo. Nos guste o no, la ley hay que cumplirla. Y si no nos gusta, todos nos dedicamos a la política y quienes hacen las leyes que otros aplican somos nosotros en otras instancias. Eso en primer lugar. En relación a lo que planteaba el señor Jorquera, puedo estar de acuerdo en algunas cuestiones, pero le voy a negar la mayor. Sí que se hizo una campaña insuficiente. Pues a la vista de los resultados seguramente sí. Se hizo lo que se pudo en el momento que se pudo, pero también usted sabe que existe ahora mismo una adjudicación de un contrato que se va a hacer con cargo a fondos europeos para una campaña publicitaria relativa al contenedor que va a comenzar en breve, que no va a ser la última que se va a efectuar una vez que finalice esta campaña, que va a ser una campaña importante en la que se va a tratar de llegar a todos y cada uno de los vecinos de muy diferentes maneras, se va a poner en marcha en colaborando en el ámbito de la sensibilización de una manera constante, a través de Coruña Educa, los centros educativos, con las entidades vecinales, siempre y cuando nos lo demanden, porque desde luego el ofrecimiento está hecho, algunas lo han demandado y otras no, y desde luego estamos dispuestos, tanto los técnicos de la concejalía como yo misma, como las empresas que trabajan en cada momento para el ayuntamiento, para aclarar todo aquello que se tenga que aclarar. Por lo tanto, no se puede decir que no se ha hecho una campaña. En relación al tema que usted comentaba sobre el tema de Nostián, se ha habilitado una zona de la planta para lo que es la descarga de ese quinto contenedor y se está tratando de manera separada. Otra cosa es que en origen no venga bien separada la basura, que eso es una realidad, porque todos los datos que ustedes, el grupo del Bloque Nacionalista, ponen en esa exposición de motivos, lógicamente son datos conocidos y reconocidos por nosotros porque derivan de nuestro plan de residuos que hemos aprobado y que lógicamente tiene que hacer un diagnóstico que no se puede maquillar. Es una realidad y se tienen que establecer unos objetivos, pero es un plan que también establece líneas estratégicas y se habla de cantidades ingentes de dinero, como son 180 millones, para poder ir cumpliendo con todos esos criterios que vienen de Europa y además en los que tenemos que creer, que es en los de la separación en origen, indudablemente, para que todo el sistema sea mucho más sostenible. Y en relación a los otros puntos que establece ustedes en el acuerdo, el Pleno solicita la convocatoria de la Comisión Especial de Seguimiento, se convocará. En relación a las campañas de información, ya le estoy explicando que el 23 de mayo comienza esa gran campaña y que a posteriori habrá otras y todas las que hagan falta para efectivamente llegar a esa concienciación ciudadana. Y desde luego que lo hacemos con todos los recursos de los que somos capaces. Y vuelvo a repetir, guste o no guste, los cierres o no cierres de los contenedores es una obligación legal. Cuando se habla de las tarjetas, se efectuará con un proyecto piloto y vuelvo a repetir que no somos el primer ayuntamiento que lo hace, tampoco vamos a ser el último, no somos el único y que no es un capricho y que deriva, lógicamente, de una obligación europea en la que, por cierto, estamos además de acuerdo. En las que estamos además de acuerdo, hay que pedir un compromiso al ciudadano a la hora de tener que cumplir. Bien, es verdad que por parte de la Administración hay que darle la oportunidad de que lo haga bien, pero en esa línea se está trabajando. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Segunda moción do BNG sobre cooperativismo. Señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Falar de cooperativismo e falar tamén de traballo, por iso quero comezar Por amosar a miña decepción porque o Partido Popular teña vetado unha declaración institucional en defensa do marco galego de relacións laborais, un marco que garante solucións máis apropiadas aos problemas laborais galegos. É unha auténtica mágoa que o PP cale e permita que se lle furte ese dereito aos traballadores, empresarios deste país. Señores do PP, convenios negociados en Galiza son mellores condicións laborais e por iso, dende o Grupo Municipal do BNG, queremos amosar todo o noso apoio ás traballadoras do comercio vario que estes días están mobilizando contra o convenio impulsado por Arte en Madrid. As cooperativas, como saberán, son operadores económicos guiados por principios que os distinguen de outro tipo de iniciativas económicas. Estes principios orientadores consisten na primacía das persoas e do fin social sobre o rendemento do capital, a aplicación de resultados en función do traballo aportado, a independencia dos poderes públicos e o compromiso coa igualdade entre homes e mulleres, o desenvolvemento local, a cohesión social, a inserción de persoas en risco de exclusión, a conciliación, a xeración de emprego estable e, en fin, a sustentabilidade ambiental. O impulso deste tipo de entidades debe ser unha prioridade, polo tanto, para os poderes públicos, non só pola súa importancia económica, senón tamén porque as cooperativas permiten aos seus membros gozar de condicións laborais dignas nun contexto marcado pola degradación constante dos dereitos das persoas traballadoras. En particular, as cooperativas teñen a potencialidade non só de dinamizar a economía local, senón tamén de impulsar o tecido asociativo e con iso a participación da veciñanza nas esferas cultural, científica ou tecnolóxica. Por iso é tamén innegable o interese dos concellos de apoiar o cooperativismo local. A día de hoxe a Xunta convoca unhas axudas para a creación de cooperativas, pero existen grandes carencias nas accións dirixidas ao impulso deste tipo de entidades tras a súa creación. Por iso, concellos como o de Santiago teñen impulsado axudas destinadas a cooperativas de recente creación co obxectivo de axudarlles co financiamento dos gastos correntes, o que supón para elas unha das maiores e máis habituais dificultades á hora de consolidar este tipo de proxectos. Máis alá de accións de tipo económico, dende o Concello da Coruña pódense levar a efecto accións de promoción do cooperativismo noutros ámbitos. Así, en primeiro lugar, cumpriría dar a coñecer entre a veciñanza as cooperativas que operan na cidade, así como os servizos que ofrecen. Con este obxectivo, consideramos que debe organizarse unha feira anual de cooperativas coruñesas, unha feira que conte co debido apoio institucional e con publicidade dirixida tanto ao público xeral como ao tecido empresarial da cidade. En segundo lugar, sería necesario que se divulgase entre as persoas en busca de emprego a existencia e funcionamento deste tipo de entidades a través de cursos específicos de sensibilización e formación en aspectos como constitución, liñas de financiamento e funcionamento das cooperativas. Para a consecución deste obxectivo é fundamental a colaboración con entidades galegas de fomento do cooperativismo que contan xa con ampla experiencia na súa divulgación. En terceiro lugar, é necesario abordar a promoción das cooperativas cuxo obxecto social é a creación artesanal, vinculando a promoción turística da cidade. Finalmente, consideramos fundamental que o servizo de contratación incorpore cláusulas sociais que valoren especialmente as entidades de economía social, tendo en conta o labor tan importante que desempeñan á hora de promover a inserción social de persoas en risco de exclusión social, pero tamén garantindo un mellor reparto da riqueza e un maior compromiso co desenvolvemento local. Por todo isto, pedimos o seu voto favorable a esta moción. Grazas. Grazas, señor Soto. Turno do Partido Popular. Señora Fariñas. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos los presentes y todos aquellos que están siguiendo este pleno. Señores del BNG, traen ustedes hoy una moción que nos muestra, una vez más, que han renunciado a hacer oposición. Desde el punto de vista de ciudad, ¿qué nos aporta? ¿Creen que es prioritario? Se presentan como alternativa, pero siguen siendo cómplices de este Gobierno. Tienen un discurso crítico, pero luego sí que hay cooperativismo para llegar a pactos, como nos están dejando ver con su posicionamiento en relación con el Parque del Agra, Asubias, el Parque de Oza, etc. Muestran una cara con los vecinos y luego apoyan al Gobierno con sus votos. Efectivamente, el contexto laboral y empresarial actual está marcado por la precariedad, aumento de la desigualdad y las dificultades de muchos trabajadores para llegar a fin de mes. Los autónomos, por ejemplo, cada vez tienen más problemas para levantar las persianas de sus negocios. A Coruña puede convertirse en un referente del cooperativismo, pero ¿qué se necesita? Que el Gobierno municipal tenga interés e impulse políticas que favorezcan no solo la creación de cooperativas, sino también su consolidación. Como bien ha dicho el señor Soto, la Xunta ya ofrece ayudas para la creación de cooperativas, pero se necesitan también las ayudas de los ayuntamientos, servicios, agilidad en la concesión de licencias y, principalmente, en lo que a financiación se refiere. Sin embargo, la situación financiera en la que se encuentra este ayuntamiento, remitámonos a las advertencias del interventor sobre el déficit y a la necesidad de ajustes presupuestarios, recortes, ¿Cómo va a afectar a la dinamización económica, al apoyo a asociaciones, empresas locales, cooperativas? Ver con optimismo esta foto fixa, como dice el señor Lage, sí que es vivir en los mundos de Yupi, señora Veira. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular apoyaremos esta moción porque, evidentemente, estamos de acuerdo con la creación de ayudas para el emprendimiento en general, impulsar programas y cursos específicos para que la juventud cuente con un abanico más amplio de posibilidades que generen empleo. La difusión de las actividades de artesanos locales, informando a las personas que visitan nuestra ciudad en la gran oferta artesanal que cuenta A Coruña. Como ponían en su moción, en concreto nos hablan de que el Gobierno debe organizar y dar publicidad a un mercado artesanal de Navidad. Publicidad sí que le dan, ahora lo de organizar el mercado lo dejamos ahí. Esta moción se aprobará y, como otras tantas, quedará olvidada. Aún así, reiteramos nuestro apoyo, como no puede ser de otra manera, a todas las iniciativas que supongan cualquier tipo de mejora para la ciudadanía. El PP apoya las iniciativas empresariales que generan empleo. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Fariñas. Turno do Goberno, señora Canosa. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Grazas, señor Soto. Adiántolle que imos a votar a favor da súa moción. A Concellería de Emprego entende o cooperativismo e a economía social como parte do seu ámbito de traballo. As cooperativas non son unha fórmula xurídica máis, son proxectos empresariais que sitúan as persoas no centro, que apostan polo emprego estable, pola xestión democrática e pola xeración de actividade vinculada á comunidade. Combinan dinamización económica e cohesión social e, por iso, encaixan coa visión que temos como Goberno do desenvolvemento económico local. Dito isto, é importante aclarar que o Concello da Coruña non parte de cero nesta materia. O Concello mantén unha colaboración estable con Espazo COP, que é a Unión de Cooperativas Galegas, entidade de referencia no eido do cooperativismo en Galicia. Precisamente no exercicio 2025 existe un convenio que permitiu que se desenvolvesen programas de emprendemento en materia de economía social. A través de esa colaboración impulsáronse accións de asesoramento, de acompañamento, de formación e de divulgación. Son actuacións todas elas que van na liña da súa moción. A iso súmase o programa Semente, impulsado desde o ámbito educativo municipal, polo que pasaron preto de 6.000 alumnos e alumnas. Os nenos e nenas crean e xestionan unha cooperativa escolar. Respecto á creación dunha liña de axudas para as cooperativas, pois recollemos a proposta, comprometémonos a analizar a súa viabilidade no marco do orzamento municipal e do mapa de axudas xa existente. No relativo á visibilidade do tecido cooperativo, compartimos ese obxectivo. É importante que a cidadanía coñeza estas entidades, que saiba que servizos ofrecen e que o tecido empresarial coruñés poida identificalas como aliadas, proveedoras e colaboradoras. A proposta dunha feria anual de economía social é a caída sempre que se traballe en diálogo co propio sector e co espazo COP para construir un espazo realmente útil. Tamén vemos positivo avanzar nun directorio público de entidades de economía social. Sobre a divulgación do cooperativismo entre a mocidade e as persoas en situación de desemprego, comprometémonos a integrar esa liña nas accións formativas do Servizo Municipal de Emprego coa colaboración de entidades especializadas. E sobre a vinculación da artesanía local coas políticas de promoción turística, pode estudarse desde as áreas correspondentes. Por suposto, na contratación pública compartimos o obxectivo de reforzar esa dimensión social. En definitiva, esta moción aborda unha materia na que o Concello xa está a traballar, pero que ten que seguir avanzando na consolidación de proxectos cooperativos, na visibilización do tecido existente, en formación, valorización da artesanía local e, por suposto, reforzo da dimensión social das políticas municipais. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do BNG sobre Monte Alto consta unha emenda de sustitución presentada polo Grupo Popular. Ten a palabra a señora Veira. Sí, grazas. Non admitimos a emenda do Partido Popular porque pretende sustituir a nosa moción pola súa, cada un ten as súas iniciativas e eu creo que habería que respectalas, non? Monte Alto é un barrio emblemático da nosa cidade polo orgullo das persoas que vivimos nel, polo seu dinamismo social, cultural e deportivo. Un barrio obreiro e reivindicativo cunha identidade moi marcada no que viven case 30.000 persoas. Vivimos case 30.000 persoas. Por iso é tamén un barrio con moitas necesidades. Para comezar, necesitamos un reforzo na limpeza e así o demandamos na parte dos acordos. Non abondan os medios que se poñen hoxe en día para atender un lugar densamente poboado como é o de Monte Alto. Compre atender o estado das beirarrúas, que son un auténtico problema para as persoas con mobilidade reducida. Tamén cremos preciso planificar os investimentos necesarios para ampliar todas aquelas beirarrúas que non cumpren hoxe en día cos criterios de accesibilidade universal, porque é imposível pasar por moitas beirarrúas cun carro de bebé ou cunha cadeira de rodas. En canto á mobilidade de Monte Alto, é imprescindíbel deseñala entendendo que estamos nunha península con poucos espazos polos que sair dela. É por iso que demandamos que se intensifique o servizo de bus, pero tamén que se pense na xente do barrio cando se promoven probas deportivas, porque é unha continuidade que se deseñan probas deportivas ao redor do noso barrio e ali quedamos encerrados todas as persoas que vivimos en Monte Alto. E é preciso tamén dotar o barrio de espazos de aparcadoiro, habilitando o antes posíbel o do mercado de Monte Alto e acondicionando as cocheiras de tranvías para aparcadoiro. Este é un acordo ao que chegamos co goberno local e que está pendente de cumprimento, como tamén o está a reurbanización da rúa Vereda do Polvorín ou abrir unha nova negociación para a cesión do cárcere por parte do Estado. Tamén necesitamos un reforzo dos servizos públicos. Por unha banda, hai unha demanda cidadá moi importante para aumentar a oferta das actividades no Centro Cívico Municipal. Cónstame que lle consta ao Goberno local esta demanda, que se demandan máis actividades porque hai efectivamente moita xente que se anota nelas. Podemos poñer moitos exemplos, o Club de Lectura tamén é unha demanda a aumentalo. E, por outra banda, o goberno de Inés Rey pechou a oficina de atención ao público do Servizo Municipal de Deportes no frontón Puxen de Riazor, refírome ao frontón, obviamente, da Torre, deixando desamparada a moita xente maior do barrio que a emprega a cotío. Isto é unha demanda que hoxe en día moitísima xente maior do barrio ten. Recuperen este servizo no frontón da Torre. Hai moita xente maior que non se pode anotar nas actividades por culpa da centralización no frontón de Riazor. Pregámoslles que reconsideren esa decisión. En todo caso, o barrio hoxe en día ten tamén unha demanda para que os cans teñan un espazo de disfrute. Temos tamén moitas necesidades arredor pois de todos os servizos que se ofrecen desde o Concello e, por último, demandámoslles tamén executar o acordado no pleno de xullo de 2025 e iniciar os trámites para mudar o nome da rúa Alcalde Sanjurjo polo de Diplomáticos de Monte Alto. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Turno do Partido Popular, señor San Claudio. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ogalla vostedes, señora Veira, tiveran ese espírito reivindicativo do que fara ao facer referencia ao barrio Monte Alto. Ogallá tiveran ese espírito reivindicativo real en defensa dos problemas da veciñanza. Porque é certo que nós estamos de acordo nos puntos da súa moción, excepto no último deles, e poderíamos, además, compartir as mismas inquedanzas que creo que son reais e están xustificadas pola realidade de Monte Alto. Agora ben, vostede o que ven facer aquí é unha pantomima. É a mesma hipocrisía do BNG que leva defendendo dende que empezou este pleno. Vostedes collen o lápiz e o papel e din imos facer unha moción en defensa de Monte Alto. E que poño? O frontón de Riazor, bueno, o da Torre é o mesmo, pero que quede aí. Pero non fan referencia a ninguna dos compromisos que vostedes fixeron e que fixeron ca cidadanía cando aceptaron dar a alcaldía de Cidade a señora Rey. Onde está ese defensa dos intereses dos veciños de Monte Alto? Onde está o Parque do Vixía hoxe? Non sabemos absolutamente nada. E fai un ano que o Partido Popular trouxo a este pleno a necesidade de licitar o contrato do Parque do Vixía. E despois vostede saca peito por qué? Que conseguiu vostede para os veciños de Monte Alto, tanto que o reivindica como o deseu? En segundo lugar, non imos a aceptar ningún tipo de lección e urxencia de memoria de vostedes. Pero a segunda das conclusións que saco tras escoitar a súa moción é o status quo do goberno da señora Rey, que sigue estancado na mesma problemática de sempre. A ausencia de rendición de contas e desprezo absoluto pola calidade de vida dos veciños da cidade. Antes do feminismo municipalista cooperativista está a calidade de vida dos veciños que pagan os seus impostos na cidade da Coruña. Porque senón, frente á recaudación, temos imposición. E os barrios de segunda e de primeira a que xa se fixo referencia anteriormente. Falaba esta mañá cun veciño de Monte Alto que soubo que iba a levar este tema ao pleno, a defensa desta moción, e dicíame, tes que dicilo claro, en Monte Alto non se pode aparcar. Fixeron unha reforma do mercado de Monte Alto e o parking sigue pechado aos usuarios que facían uso dese servizo. Onde está o seu poder como cooperador necesario deste goberno municipal? Insistimos, ningún dos puntos da moción do fai un ano que presentamos está hoxe cumplido na súa totalidade. E remato xa. Por un lado, recapitulo nesa ausencia de rendición de contas da señora Rey e, por outro lado, na súa hipocrisía, en esa careta cada vez que cae, cada vez que alguén lles di ata aquí, cada vez que teñen que pagar as débedas de manter no goberno o Partido Socialista. Impórtalles o cárcere da Torre ata que alguén di ata aquí. Impórtalles a veciñanza da Agra do Orzán ata aquí, porque temos que manter a señora Rey no goberno da cidade da Coruña. Os murais de Urbano Lugrís ata aquí, cando chocan os intereses da Diputación ou do Concello da Coruña. Ou impórtalles a Fundación Luis Seoane, ata que din ata aquí. Porque ata aquí chega a nosa decencia e a nosa defensa do que verdadeiramente importa aos cidadáns, ás cidadáns desta cidade. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor San Claudio. Turno do Goberno, señor Castro. Sí, bueno, antes de entrar no contido da moción e da parte dispositiva da mesma, fundamentalmente, unha cuestión. Señor San Claudio, hai que ler os asuntos que van á Xunta de Goberno Local, porque o Parque do Vixía saliu a licitación hai un mes na Xunta de Goberno Local por un importe de 1.629.946 euros. Un gran investimento que desfrutarán moi pronto os veciños e veciñas do barrio de Monte Alto con 16.000 metros cadrados de zona verde. Entón, non se pode decir que non se ten feito nada. Hai que ler, como mínimo, creo que forma parte das obrigas esenciais de calquera cargo público, os asuntos que van aos órganos colexiados da institución da que forma parte. Unha cuestión tamén, antes de entrar no contido da moción, a ver, hai xa unha cousa que se produce de forma moi reiterada que casi fai absolutamente previsible ou predecible a labor de oposición do BNG, que eu respeto profundamente, pero que efectivamente resulta a veces bastante previsible. O 15 de abril saía unha noticia nun medio que falaba que os veciños de Monte Alto se reunirían co goberno municipal para mellorar pois o estado de diferentes infraestructuras non importantes nese barrio. E se falaba de que representantes do Concello xa acudiron ao barrio para evaluar posibles intervencións tanto en estradas como en beirarrúas, como en cuestións que eran importantes ou relevantes para ese barrio. E o 4 de maio o BNG presenta unha moción sobre o barrio de Monte Alto. É algo que non vou a, porque senón consumiría todo o tempo, teño moitos exemplos durante estes 3 anos de causa-efecto a respecto destas cuestións. Creo que para o próximo mes pasarelles a planificación de traballo da Concellería e así xa van adiantando as iniciativas para o Pleno por facilitar o seu labor. Feita a brincadeira, vamos a entrar no contido. Moi ben, Monte Alto claro que é un exemplo de identidade colectiva, de orgullo, diría eu, colectivo, e de historia viva da nosa cidade. Non? Ser de Monte Alto é ser, pois efectivamente, coruñés nun sentido, creo que especial. Non? sin, efectivamente, menosprezar a ninguén. E Monte Alto forma parte do traballo estratégico deste Concello, porque precisamente, decía, forma parte desa esencia e de identidade do coruñesismo, non, máis auténtico e que representou moi ben, non, no seu momento tamén ese movimento de rock bravú co que tantos nos sentimos identificados. Bueno, vayamos aos datos. Neste mandato executáronse proxectos fundamentais como a reforma do paseo marítimo no barrio de Monte Alto con investimento de 3 millóns de euros ou a construción da nova rampla de acceso ao Matadoiro, unha demanda histórica do barrio que hoxe xa é unha realidade. Ademais, rematou a execución do proxecto para eliminar as barreiras arquitectónicas no acceso ao Campo de Marte e ao local da Asociación de Veciños da Atochas Monte Alto, entidade exemplar na vida cultural e veciñal da nosa cidade. E tamén estamos coa accesibilidade da Rúa Valencia e a maiores no plan de mantemento de mellora de beirarrúas. Neste momento estáse a traballar cun equipo de mantemento revisando todas as rúas do barrio. Deberíamos ou poderíamos sumar a isto a reurbanización de San Amaro. Efectivamente, o mercado de Monte Alto, un proxecto estratégico cun investimento de casi 10 millóns de euros, o parque do Vixía, do que falaba antes, e nos próximos anos, da man da Fundación Biodiversidade, actuacións como a conexión do Parque Carlos Casares co Enil da Torre de Hércules e o Camiño do Vixía, un corredor verde que prepara a contorna do futuro Parque do Vixía conectando co Parque de Marte. En definitiva, estamos falando dun goberno que planifica, que executa, que pensa no futuro desde o punto de vista estratégico e que tamén se ocupa, como dicía ao principio, con esas visitas e contactos cos veciños e coas súas asociacións do ordinario, do diario e, desde logo, do barrio, reparar as beirarrúas e facer todas as accións que permitan mellorar a vida dos nosos veciños. Moitas grazas. Non aceptada a emenda de sustitución, procederase á votación da mesma en primeiro lugar. De non prosperar, se votaría a moción. Votos a favor da emenda do PP. Grazas. Votos en contra. Grazas. Voto de calidade da presidencia. Decae a emenda. Votos a favor da moción. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Rematan as enmendas, as mocións do BNG. Pasamos xa ás presentadas polo Partido Popular. A primeira sobre buses no Teatro Colón. Señor Lorenzo, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, traemos hoy aquí y presentamos para su consideración y debate una moción que habla sobre la última, no sé si chapuza o despropósito de este gobierno municipal, lo que ha supuesto, lo que supone, mejor dicho, la nueva parada de buses de los cantones. La verdad que es muy preocupante todo lo que está pasando. Y esto no solo lo denuncia el Partido Popular, sino que lo denuncian los propios buseros, que a través de sus sindicatos han manifestado su disconformidad con todo lo que está ocurriendo allí. Hablan de estrés a la hora de conducir, por culpa de entrada y salida de vehículos, pero también hablan de las situaciones que ese peligro y sobre todo que, al ser una parada que es 15 metros más corta que la anterior, pues producen muchos atascos porque muchos buses tienen que esperar para entrar en la parada. Y no les vale la respuesta que le dio la alcaldesa, que cada 3 minutos tienen que salir porque a veces la subida y bajada de viajeros pues lleva más tiempo. Y nosotros queremos hacer especial hincapié en un tema que me preocupa y que preocupa mucho a los ciudadanos, que es el tema de la seguridad vial para los peatones y para los ciclistas. Y eso que a día de hoy aún no se ha abierto el carril bici. Yo no sé si ustedes ven los vídeos o ustedes reciben los vídeos que a mí me están mandando los vecinos, pero son tremendamente preocupantes. Como son 4, 5, 6 autobuses, como hay autobuses paralelos unos a lo de los otros, y como la gente, como no puede pasar por el cruce de peatones, incluso cruza por el medio de los autobuses en pasos muy estrechos. Y esos vídeos son los que me mandan los vecinos. Y ahí se producen situaciones de peligro. Los políticos, nosotros debemos de prever lo imprevisible, También debemos de prever lo previsible. Y yo aquí pido un poquito de mesura, un poquito de sentido común, un poquito de empatía, y que no vale ciertos comentarios, aunque sean de manera irónica, cuando estamos hablando de la seguridad de los ciudadanos. Porque he visto declaraciones de la alcaldesa que me han sonrojado mucho. Declaraciones que ojalá no pase, pero que a lo mejor algún día tiene que arrepentirse porque pueden llevarla sobre las espaldas toda su vida. Porque ojalá que no ocurra una desgracia, pero tal como está montado, los técnicos nos están diciendo que esto puede ocurrir. Por lo tanto, vamos a incidir más en la seguridad vial para los peatones y para los ciclistas. Ya no digamos el tema del teatro. Yo el otro día vi la tormenta perfecta. Salía la gente del teatro, había dos trailers delante del teatro para la descarga, salía la gente de la zona de ocio de un tardeo, además con cierta alegría, se juntaban los taxis, se juntaban los autobuses, se juntaba la gente. Ahí hubo un momento que era un verdadero caos. Y eran situaciones de verdad preocupantes, muy preocupantes. Hay que darle una repensada a todo esto, porque algún día de verdad, tal como está montado esto, podemos tener un problema. Ya no hablemos de los problemas de accesibilidad que denuncian los colectivos, como la falta de contraste entre los elementos, la presencia de obstáculos innecesarios que aumentan el riesgo en las caídas o la dificultad para las personas que tienen discapacidad. Esta obra es un despropósito en sí misma. Lo estamos viendo todos los días, esos chirimbolos, como dice la gente que han puesto en la calle. Yo les recomiendo que pasen por allí, porque yo delante de la subdelegación del gobierno, lleno de sucio y que no hay manera de limpiarlo. ¿Pero qué material les han puesto ahí? O ya no digamos del mantenimiento de las baldosas. ¿Vieron ustedes cómo están las baldosas recién puestas? Que la gente se cae. O ya no digamos, ya no voy a entrar en el tema de la estética y de esas farolas que parecen flesos, o como decía una persona, me decía, que aquí parece, nos han puesto en el salón de nuestra casa focos para un partido de fútbol. Mire, esto es una chapuza. Es una chapuza que nos cuesta 8 millones de euros a los coruñeses. En un momento que, pese al optimismo del señor Lage, bonanza económica, los expertos nos están hablando de quiebra técnica. Desde luego, espero que aprueben ustedes esta moción y, por supuesto, en atención a la seguridad de los ciudadanos, tomen medidas para cambiar todo esto. Gracias por su atención. Grazas, señor Lorenzo. Turno do BNG, señora Veira. Sí, pois en primeiro lugar sinalar que imos votar a favor desta moción. Estamos demandando tamén desde o BNG efectivamente que se facilite esa zona de carga e descarga axeitada para o Teatro Colón, así como tamén estamos exixindo que se manteñan as dotacións que tiñan ambos teatros para que poidan funcionar adecuadamente. Tamén compartimos, non, esta preocupación polo que está a pasar coa parada de bus interurbano, porque ademais é que nos parece un pouco de broma que a señora alcaldesa, tendo ningunha graza este asunto, que a señora alcaldesa diga, bueno, pois que a Xunta regule de outra maneira os horarios do transporte interurbano. Eu non sei se colle moito o transporte interurbano, pero vamos, tocarlle os tempos tal e como funciona de mal o transporte interurbano, en fin, xa tería tela, non? Pero a min gustaríame saber onde está a Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galiza neste asunto. Si viu o proxecto, si alegou contra o proxecto, si dixo que era insuficiente o proxecto para e a parada para acoller efectivamente toda a demanda que ten efectivamente a Utiña, a parada entre Xardíns, e ten hoxe a parada actual, non? Desde logo, os problemas de mobilidade compartimos que hai que solucionalos e, desde logo, tamén, se hai problemas, efectivamente, de seguridade viaria que non sexan que os peóns crucen mal, porque se os peóns cruzan mal, está mal. É dicir, non vamos defender que se fagan mal as cousas, pero, desde logo, nos creemos desde o BNG que esta obra merece ser repensada, como todas as políticas, como todo o que se fai, merece que nos sentemos, merece que o revisemos e que se mellore, porque efectivamente estamos falando dun gasto de 8 millóns de euros que se fai no centro e que non se inviste noutros barrios, e o mínimo é que teña o mellor resultado posible e que, desde logo, pois pois sexa bo, non?, para as cidadás e os cidadáns da cidade da Coruña, non? A min, de verdade, que me gustaría saber as xestións que fixo a Dirección Xeral de Mobilidade para pois adecuar efectivamente a parada de Manuel Casás. E digo sin acritude, é dicir, nós, de feito, rexistramos como BNG unha iniciativa no Parlamento Galego para saber se fixo algo a Dirección Xeral de Mobilidade ou se se vai sentar co Concello da Coruña para mellorar esta cuestión, porque entendo que está afectando a un servizo que depende da Xunta de Galiza, como é o dos autobuses interurbanos, e entendo, ou quero entender, que lle interesa que funcione ben, aínda que efectivamente teña innumeráveis problemas ese servizo interurbano, como tamén levamos moito tempo denunciando. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Turno para o Goberno. Señor Lage. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, decir, señor Lorenzo, que nos vamos a apoiar esta moción. Parécenos que o que propón de escoitar e de reflexionar é positivo, sempre o facemos, e polo tanto eu creo que unha cousa é o que vostede dixo e outra cousa é o que propón na moción, polo tanto creo que é razonable, quero dicir, creo que non hai ningún tipo de problema en coincidir, non? Eu creo que estamos diante dun asunto no que a verdade é que surdiron moitas enseñeiras e enseñeiros e moitos todólogos, non? Porque para que lle vamos a preguntar aos técnicos do proxecto? Para que vamos a consultalos, porque ao mellor pois alguén ten a capacidade de decir que non teñen coñecementos ou capacidade, non o sei. Cando menos o que se ve é pouca prudencia. Bueno, señor Lorenzo, vostede estuvo aquí, aí aplaudía cas orellas, é un símil, que ninguén se soliviante, que é unha expresión popular. La Xunta avanza los trámites para a remodelación de los cantones. Despois, veo aquí a criticar as farolas. A conselleira presentando a obra. A verdade é que vostedes supéranse todos os días, supéranse ampliamente. Os técnicos que din? Vamos a empezar por aí. Que hai espacio suficiente para dous buses ríxidos e un articulado ao mesmo tempo. Que é un espacio máis que suficiente e, en todo caso, que o que se lle pode pedir á Xunta, responsable do transporte metropolitano, que escalone levemente os horarios de chegada para evitar momentos puntuais de concentración de buses. Vostede pasa por aí e eu tamén. O que pasa é que eu non paso solo. Hai veces que me quedo un rato para ver os caos que se anuncian, o estrépito. Bueno, creo que si somos un pouco máis ponderados, todos podemos entender e reflexionar que nos gustaría que houbera menos situacións puntuais. E eu creo que iso é facilmente compartible. De aí o estrépito, o tsunami, o caos. É dicir, cando un fai exageracións dese tenor, perde absolutamente credibilidade. É dicir, é a ausencia de rigor. Como se poden imaginar, a nova parada conta con todos os informes técnicos precisos e, ademais, millora incluso o tránsito na contorna, porque cabe recordar que antes todos os buses acababan colapsando a avenida do Porto e agora os hai que poden dar a volta e circular pola Marina cara aos cantóns, aliviando así o tráfico na avenida. Eu supoño que esta realidade non lles interesa o máis mínimo, pero creo que é bo recordalo. Fixo tamén algunhas alusións que eu que sei, claro, estamos a falar dun proxecto presentado polo propio presidente da Xunta de Galicia que supón a fase cero da fachada marítima. Vostedes dicen que malgastamos 8 millóns de euros. Ás veces non sabemos se o Partido Popular está a favor ou en contra. Non entendemos moi ben. Creo que hai unha mellora notable na contorna e creo que se vai a valorar a transformación do que se está facendo. Remato, señora alcaldesa. Solo con un pequeno detalle, porque aquí hasta se chegou a falar de flexos e de farolas, non? Bueno, primeiro, se lles interesa sabelo, as que vostedes chaman históricas non son históricas, son do ano 1999. Eso primeiro, en primeiro lugar. E en segundo lugar, o modelo de farolas que a vostedes non lle gusta está instalado en París, Barcelona, Londres, Milán, Copenhague, San Petersburgo ou Turín. Entendo que o mellor para vostedes estes lugares son exemplos de mal gusto, incluso de falta de criterio. Mais tamén están instaladas en Madrid. E aí sí que xa non sei que opinan ou deixan de opinar. Cando queren facilítolle as fotografías correspondentes. Viaxar viaxan, que son xente con coñecementos, ilustrada e viaxada. Pero que fagan estas críticas tan burdas, a verdade é que eu creo que vamos a votar a favor, pero, se é posible, intentemos reflexionar conxuntamente. Señor Lorenzo, falar de flexos. En fin, non ves que ao final quen fai o ridículo falando de flexos? Porán flexos en San Petersburgo, Milán, Turín, Barcelona, Copenhague. Porán flexos. Pois ao mellor están todos equivocados. Grazas. Flexos non, poñen chirimbolos. Me gusta máis. Votos a favor da moción. Grazas, queda aprobada. Segunda moción do Partido Popular sobre campamentos municipais. Hai unha enmenda de engádega do Partido Socialista. Pode sair. Ten a palabra. Quen? Señora López. Pode sair tamén vostede. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Hoxe traemos aquí esta moción sendo coñecedores de que hai unha grande cantidade de familias da Coruña que teñan serias dificultades para que os seus nenos e nenas poidan acceder aos campamentos municipais. Miren, vostedes son un goberno municipal que enchen a boca falando de inclusión, falando de conciliación, falando de igualdade. E en que se traduce iso na realidade? Tradúcese en reducir prazas nos campamentos municipais? Tradúcese en impoñer criterios de acceso para os nenos con discapacidade absolutamente inadmisibles? Tradúcese en deixarse en bolsas con menor apreto de 1000 nenos? Tradúcese en incrementar o copagamento do servizo de axuda no fogar para moitas familias? Tradúcese en reducir fondos para emerxencia social? Dista moito o que din do que fan. Pero miren, centrándonos nos campamentos municipais, o que atopamos agora mesmo son cada vez menos prazas e máis barreiras. Dende o ano 2023, vostedes reduciron un 17% o número de prazas, é dicir, preto de 1.300 plazas. Se falamos dos campamentos deportivos, eliminaron case o 50% das prazas. Nos campamentos para os nenos máis pequenos, os campacoles, eliminaron o 40%. E eliminaron tamén os campamentos de inmersión lingüística, como é o Somertac, que incluía un total de 225.000 prazas. É dicir, a demanda de conciliación, as necesidades de conciliación das familias coruñesas cada vez son maiores e vostedes cada vez ofrecen menos recursos públicos. E se preocupante é a reducción do número de prazas nos campamentos, máis preocupante é aínda o trato que reciben os menores con discapacidade. Porque os criterios de acceso que vostedes impoñen para os nenos con discapacidade en algúns dos seus campamentos, como é, por exemplo, o campamento de mocidade, son absolutamente inadmisibles, excluíntes. Non buscan a exclusión, buscan a selección dos menores. Miren, dende o ano 2018 a Coruña dobrou o número de nenos e nenas con discapacidade e vostedes continúan a ofrecer únicamente 2 prazas por cada unha das quendas do campamento. Vostedes exixen que os nenos teñan capacidade para comunicarse, teñan capacidade para participar, teñan capacidade para moverse axeitadamente en todas as actividades, que saiban nadar, que non interfiran na convivencia cos compañeiros, que se necesitan apoios, por favor non pasen do 33% de discapacidade. Miren, este enfoque é absolutamente inadmisible en pleno ano 2026. Lean vostedes o artigo 9, o artigo 14, o artigo 27 da Constitución Española. Lean vostedes a Lei sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade e a súa inclusión social. Lean vostedes a Convención Internacional dos Dereitos das Persoas con Discapacidade e aplíquenas. Miren, se vostedes fosen unha administración responsable, vostedes tentarían garantir os recursos necesarios para os nenos e nenas con discapacidade, para que se adaptaran. Vostedes tentarían adaptar os servizos públicos para que todos os nenas e nenas da cidade que quixeran poideran participar nos campamentos. Tentarían darlle unha oportunidade a todos os nenos e as nenas da Coruña. E sei perfectamente cal vai ser a súa resposta. Primeiro, van falar da Xunta. Isto non vai da Xunta. Isto vai da súa falla de xestión. Isto vai das necesidades das familias da Coruña e dos nenos e nenas da Coruña. E segundo, vamos Outros concellos que aínda están peor con vostedes, como Vigo. Compárense con outros que están mellor, como Arteixo, que dá unha praza de campamento por cada 10 habitantes. Se o que queren é mellorar, compárense con campamentos que están mellor que vostedes. Por todas estas razóns, nos presentamos esta moción para recuperar as prazas que se perderon, para tentar ampliar a oferta de campamentos municipais acorde ca demanda real da cidadanía, para revisar os criterios de acceso para os nenos con discapacidade e incrementar os recursos materiais e os recursos humanos para que estes nenos sexan atendidos e para que vostedes dean conta a este pleno das medidas adoptadas. É unha proposta razoable: recuperar prazas, reforzar a conciliación e crear campamentos verdadeiramente inclusivos, libres de discriminación. Mais nada pola miña banda, moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Poden pasar, señora Veira, señor Díaz. Polo BNG ten a palabra o señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Nos imos votar a favor desta moción, da emenda de adición tamén que se fai. Pero queremos antes facer unha serie de apreciacións sobre o que aquí se propón. O primeiro que chama atención sobre esta moción é a hipocrisía do PP. Hoxe estamos tendo un festival neste sentido. Eu quero lembrar, hoxe o PP di que defende máis zonas verdes, aquí gobernaron a cidade e a única zona verde que deixaron foi o solar baleiro da casa dunha familia en Elviña que foi desafiuzada a paus. Un PP que vive en anuncio permanente e que por iso vende anunciar máis de 11.000 prazas de campamentos para toda Galiza. Non é unha cifra insuficiente, dende logo. O que pasa é que nun deses trucos, os que nos teñen acostumados, mete aí varios programas, a maioría deles dirixidos a mozas e mozos entre 18 e 30 anos. Isto é un pouco como se eu convido os meus amigos a comer unha mariscada e despois dos mexilóns sérvolle nuggets de polo. Seguramente se enfadarían comigo e con moita razón. Aquí a diferencia é que o PP fai iso dende a Xunta e quedan tan panchos. E sí, é unha competencia que, por suposto, é tamén da Xunta. No País Vasco, sen ir máis lonxe, son as deputacións forais as que fan isto. En outras comunidades autónomas, pois son as administracións autonómicas. Eu estiven buscando, e non din atopado, cantas desas 11.000 prazas eran de campamentos efectivos para nenas e nenos en idade escolar. Non é público ese dato, nin na orde que regula a convocatoria, nin na información disponible. Eu creo que sería bastante bo que antes de tirar a primeira pedra, e a segunda, e a terceira, e a Caetano, o contrario é unha tumadura de pelo para calquera persoa que sexa mínimamente crítica. E fano vostedes con todo, co deporte, co servizo de axuda no fogar, coas bolsas comedor, ca sanidade, ca mobilidade, etc., etc., etc. Nunha cousa si concordamos coa moción do Partido Popular. Os requisitos que se impoñen ás persoas con diversidade funcional nos campamentos da mocidade parécenos alarmantes. Excluir persoas que non teñan, e cito textualmente, unha mobilidade acorde cas características das actividades ou que presenten, cito outra vez textualmente, trastornos que poden alterar a convivencia durante a actividade, parécenos inadmisible e prodúcenos tristeza. A sociedade é diversa e nós, as institucións, debemos traballar para que as nosas mozas e mozos sexan conscientes desa diversidade, que saiban afrontala desde o respecto e o recoñecemento. E a nosa opinión é que se unha actividade, por moi divertida e formativa que sexa, exclúe algunhas persoas, esa actividade non é beneficiosa. Nos convidamos, por tanto, o goberno local a reconsiderar estes requisitos e tamén a pensar en modelos de campamentos máis inclusivos, con programas específicos para os nenos e nenas con discapacidade severa, dos que xa existen proxectos consolidados neste país, como, por exemplo, os campamentos NTT de Monforte. Moitas grazas. Grazas, señor Soto. Turno para a señora Canosa. Grazas, señora alcaldesa. A moción que trae hoxe o Grupo Popular fala de campamentos municipais, de conciliación e de inclusión. Son cuestións importantes e, polo tanto, teñen que tratarse con rigor. O primeiro que teño que dicir é que a Coruña ten unha oferta municipal que é ampla, de 6.116 prazas en este ano 2026, onde participa a área de educación, mercados, deporte, mocidade e cultura, todos traballando xuntos pola conciliación e polas familias da nosa cidade. En segundo lugar, non se pode analizar a oferta contando só prazas nominais, señora López. Hai que mirar a duración das quendas, os días efectivos do servizo, a poboación a quen se dirixe, a demanda real e tamén comparar con outras administracións, aínda que non lle guste. Cando se fai esa análise, a foto é bastante diferente ao que vostede comenta. A Coruña oferta 24,31 prazas por cada 1.000 habitantes. Esa é unha ratio moi superior á de cidades das mismas características, do seu tamaño. No caso de Arteixo, que xa o mencionaron noutros sitios, tamén se inclúen os campamentos que realizan entidades, non só os campamentos municipais, por certo. Se nos comparamos con Vigo, 13,53 prazas cada 1.000 habitantes. Valladolid, por exemplo, arredor de 13,6. Burgos, arredor de 6,20. E podo seguir dando cifras e cifras, todos están por debaixo. A Xunta de Galicia, 2,97. Se lle parecen poucas 24,31, non sei o que lle parece o que ofertan vostedes. Se acotamos a poboación destinataria a nenos e nenas de entre 4 a 12 anos, a Coruña ofrece 336 prazas por cada 1.000 menores. Vostedes, 38,7. Multiplicamos por 9 o que vostedes ofertan. É unha vergoña. Se o PP quere aportar evidencias, fágao, por favor, con datos completos e non con comparacións parciais. Tres cousas que vostede cita. Campacoles, din que houbo unha reducción. O dato está incompleto. O PP conta prazas, pero se esquece de contar días. En 2023 se ofrecían 9.000 días potenciais de conciliación. No 2026, un 20% máis, 10.800 días. Eso tamén é importante, e eso foi unha proposta, señora López, das AMPAs ao Servizo de Educación. Por eso se fixo desa maneira. E o Summer Talk que di, deben revisar as memorias do ano 23 e do ano 24, porque non chegaban as solicitudes. Non, vou a dicirlle os datos, porque está a falar. Entón, mire, no 2023, 164 solicitudes, 225 prazas. No 24, 120 solicitudes, 225 prazas. Polo tanto, eso non pode ser así. O que se fixo foi pasar unha hora de inglés aos campacoles e, polo tanto, por iso foi que se retirou esa oferta. Hai que ver os datos completos. E cando falan de deportes, sempre din 400 e pico prazas. Non é certo, 640 prazas. E, ademais, os clubes deportivos ofertan campamentos nos campos da Torre, que é o que fai que diminúa o total dos campamentos municipais. Máis cousas, a inclusión dos menores, a oferta en 2026, e vou rematando, 98 prazas para necesidades educativas especiais con monitorado especializado e planificación específica. A Xunta, 105. Cando veñen aquí a falar de visión restrictiva e pouco inclusiva, convén que teñan eses números enriba da mesa. E critican os criterios. Os criterios só teñen que abrir o folleto oficial dos campamentos da Xunta de Galicia de 2026. Son exactamente os mesmos. Polo tanto, si lles parecen discriminatorios, teñen que dirixirse tamén ao seu propio goberno. Non vou a entrar en datos que pasaron xa no ano 2014 porque non quero facer simplificacións oportunistas, pero podía darlle datos do que pasaba na súa etapa. E o certo é que sempre podemos mellorar e podemos revisar, señor Soto, podemos revisar. Pero non só no caso de Coruña, senón tamén do que afecta a conciliación das familias galegas. Será que terán coherencia política e apoiarán a nosa emenda? Xa veremos. Moitas grazas. A señora López, como propoñente, acepta a emenda de engadega? Sí. Ben, pois daquela votamos a moción coa emenda incorporada. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do PP relativa a mercados municipales e hai unha emenda de engádega do BNG. Señora No, ten a palabra. Buenos días a todas las personas de este pleno, a las que nos están escuchando por streaming. Señora alcaldesa, llevamos 7 años escuchando sus promesas, 7 años de un gobierno más preocupado en posar para las fotos que en cuidar la ciudad. 7 años con los mismos problemas en los mercados municipales. Hace justo un año, el Partido Popular trajo a este pleno un plan de revitalización y mejora de los mercados municipales. Ustedes y sus socios del BNG han tenido el valor de votar a favor, pero después la desvergüenza de no mover un solo dedo. Seguimos con goteras, filtraciones, ascensores y montacargas estropeados. Vayan ahora mismo a Plaza de Lugo, casi incomunicada la segunda planta. La pregunta es sencilla. ¿Para cuándo el contrato de mantenimiento integral de todos los mercados municipales? ¿No les ha dado tiempo en estos 7 años? Ni capacidad ni ganas de trabajar, señora Rey. ¿Van a culpar ahora a la Xunta, al Partido Popular de hace 12 años o a usar el comodín sanchista? Todos son bulos. Mientras ustedes venden humo en las redes sociales, los placeros y placeras mantienen vivos los barrios, junto a comerciantes y hosteleros. Si hoy los mercados municipales siguen funcionando, no es gracias a las promesas de Inés Rey, es gracias a estos grandes profesionales. Señora Rey, le lanzo un reto. Recorramos los mercados municipales, centros culturales y principales instalaciones públicas de esta ciudad, con medios de comunicación y grupos políticos, sin filtros. Veremos la tétrica realidad, la falta absoluta de mantenimiento que sufre Coruña. Y ahora le sumamos que se pueden quedar sin presupuesto municipal. Señora Rey, ¿y sabe qué es lo más grave? La imagen que está dando de esta ciudad. Turistas y visitantes vienen atraídos por los excelentes productos de nuestros mercados. Hacen fotografías que llegan en redes sociales a cualquier parte del mundo. Pero de fondo salen lucernarios oxidados, goteras, cables sueltos. ¿No le llegó la mala imagen que dio usted de nuestra ciudad con el poblado navideño centroeuropeo? O el mercado de Monte Alto, un recién nacido de 5 meses, otra de sus inauguraciones exprés como la del Parque del Agra, con losetas mal asentadas formando charcos, con acero oxidado, desagües que provocan inundaciones, sin agua caliente en los puestos, estructuras que no cumplen la legislación. No son pequeñas incidencias, como dijeron a la prensa, señora Rey. ¿Es así como malgastan el presupuesto municipal? Su gestión hace aguas en su gobierno y termina filtrándose por un único concejal quien, como un embudo, pretende controlarlo todo mientras la ciudad pierde agilidad y eficiencia. Pero no todo es malo. Llevamos desde el 2004 trayendo a pleno el sello de mercados excelentes para nuestros mercados. Están ustedes con los trámites. Cuando nos escuchan, aciertan. Aunque no le parece falta de liderazgo, señora Rey, habiendo sido Coruña siempre una ciudad referente a lo largo de los siglos, cabeza del antiguo Reino de Galicia, estemos, tras 7 años de su gobierno, no a la cabeza, sino a la cola de pueblos y ciudades más pequeñas. La dejadez de su gobierno municipal nos deja de últimos de la fila, con la misma falta de iniciativa de un pobre burro amarrado a la puerta del baile. Vuélvanos a escuchar y acertarán. Seguimos proponiendo, entre otras muchas medidas, un contrato integral de mantenimiento, agilidad en licitaciones y concesiones, MUPIs y rutas señalizadas, plazas de aparcamiento bonificadas o una mesa local única de mercados. Finalizo parafraseando. He visto cosas que ustedes no creerían. En Plaza de Lugo, atacar un problema general de... En Plaza de Lugo, atacar un problema general de climatización con un simple ventilador lleno de mugre en un pasillo. He visto subir piezas de animales a pulso por llevar meses estropeado el montacargas. Y todos veremos que, como no cambie este gobierno, con usted, señora Rey, Coruña acabará perdiéndose en el tiempo, igual que lágrimas en la lluvia. Hay otra forma de gobernar. Muchas gracias. Moitas grazas, señora No. Turno do BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Sendo necesaria, a moción do PP, no noso punto de vista, ten pouca ambición e moito menos alcance do que outras que se teñen defendido neste pleno. Así, dende o BNG, estamos a favor de que o Goberno se tome en serio o mantemento e limpeza dos mercados públicos da Coruña, así como de que se adxudiquen os postos baleiros con maior brevidade e que se establezan canles de participación cas persoas adxudicatarias. Dende o BNG, iso sí, vemos como unha oportunidade perdida ese último mandato no que ten que ver cos mercados. E así certificamos que neste tempo ten faltado diálogo, impulso e ambición. Diálogo cos praceiros e praceiras, que teñen moitas propostas que formular, pero que sempre tiveron problemas para entenderse co goberno. Faltou tamén impulso para poñer en valor os nosos mercados, que hoxe deben competir nun escenario desigual con empresas de comercio en liña e con grandes superficies sen suficiente apoio institucional. E finalmente faltou a ambición. O BNG, na negociación dos orzamentos, acordou co Goberno que se traballase en avanzar na mellora dos mercados para acadar o distintivo de mercado excelente e antes diso tamén o levamos no noso programa, pode comprobalo calquera, dende hai moitísimos anos. Exixímoslle que se tramite con a maior eficacia e premura ese distintivo de mercado excelente. É certo que neste mandato reabriuse o novo mercado de Monte Alto e que en San Agustín teñense celebrado algúns eventos, pero nós vemos todo isto como moi insuficiente. Pero, como dicía, a moción do PP queda curta en moitos aspectos. É certo que é menos ideolóxica que outras propostas que teñen feito, pero tamén é verdade que non propón que os espazos do mercado sexan máis amables para as persoas usuarias, nin máis accesibles, nin con máis servizos. Nós, dende o BNG, creemos que para que os mercados teñan vida é preciso que resulte cómodo mercar neles para todas as persoas, pero tamén é necesario dar a coñecer os mercados a xente nova, organizando máis actividades de dinamización. Dende o BNG queremos que os mercados públicos, como institucións públicas que son, sexan lugares de encontro, que sirvan para crear comunidade, que prefiguren alternativas de consumo máis responsáveis e sostíveis, que sirvan, en fin, para poñer en valor os produtos galegos e que creen postos de traballo dignos. E por todo iso presentamos unha emenda de adición que pretende poñer o foco na necesidade de avanzar para que os mercados coruñeses sexan realmente útiles e para cal solicitamos o seu voto favorable. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Soto. Turno do Partido Socialista. Señora Canosa. Grazas, señora alcaldesa. Quero, se me permiten, mandar un afectuoso saúdo e unha aperta á miña compañeira Diana Sobral, concelleira, a nosa compañeira, que sempre nos di que os mercados municipais da Coruña son moito máis que espazos de compra, son comercio de proximidade, son produto fresco, son vida de barrio, son actividade económica e son tamén identidade de cidade. Por iso, desde o Goberno Municipal queremos comenzar deixando clara unha idea, que compartimos a importancia dos mercados municipais e a necesidade de seguir mellorándoos, modernizándoos e facéndoos máis atractivos para a cidadanía e para os profesionais que traballan neles cada día. Agora ben, señora, non compartimos o diagnóstico que fan na súa moción. Pretenden trasladar unha imaxe de abandono xeneralizado que non se corresponde coa realidade. Pode haber incidencias, claro que sí. Os mercados son instalacións complexas, con actividade diaria, con necesidades técnicas e con unha actividade moi intensa. Pero unha cousa é recoñecer que hai incidencias e outra moi distinta afirmar que non existe planificación nin actuación municipal. Nos últimos anos, este goberno impulsou actuacións moi relevantes nos mercados municipais. Construíuse, como decía o señor Soto, un novo mercado en Durmideiras, un novo mercado en Monte Alto, que ademais supón a transformación, parte da transformación do noso barrio. Traballouse na reordenación e dinamización de San Agustín e desbloqueouse a rehabilitación do antigo mercado de Santa Lucía. Como saben, en Xunta de Goberno, que de vez en cando non saben, pero bueno, convócanse procesos para a ocupación de postos libres, precisamente para facilitar a incorporación de novas ideas de negocio e de novas actividades. A visión desde mercados é clara: conservar o modelo de mercado tradicional, pero adaptando ao século XXI. Por iso, cando o PP fala de ausencia de estrategia, esquece deliberadamente todo ese traballo. Non é correcto. Hai traballo técnico, hai actuacións de mantemento, hai control dos contratos, hai diálogo co sector e, por suposto, hai planificación. De feito, o Concello está preparando a nova licitación do contrato de mantemento de mercados. Tamén se reforza a supervisión do contrato de limpeza e se continúa mellorando a coordinación ordinaria do persoal vinculado ao funcionamento de mercados. Non estamos ante unha administración que mire para outro lado. No ámbito da promoción hai actuacións en marcha como Visita ao teu mercado, onde participaron máis de 1.500 nenos, ou iniciativas como as rutas mariñeiras. Dito isto, Por suposto, hai marxe de mellora. E precisamente o BNG propón unha emenda que, a verdade, que centra máis o debate e propón compromisos e aspectos concretos e se agradece. O primeiro, traballar para o 2027 para acadar o distintivo de mercado excelente. Señora No, xa se leva traballando niso, non é por escoitalos a vostedes, que está ben e que o incorporamos, pero xa se leva traballando. Pero, señor Soto, eso non require unha actuación puntual, necesita un proceso progresivo, un diagnóstico, un plan estratégico, investimento, medidas de modernización e, finalmente, a avaliación correspondente da Xunta. Teño que dicir que en 2024 xa se obtivo e remato para a fase inicial de diagnóstico, en 2025 para a renovación de equipamentos e, polo tanto, non estamos a falar dunha intención abstracta, senón dunha folla de ruta, actuacións concretas, financiamento captado, etcétera, etcétera, etcétera. E tamén me parece importante o que decía o señor Soto sobre estudar propostas como salas de lactancia, consignas e demais. Por suposto, hai que revisar esas propostas e, na medida do posible, analizando mercado a mercado, incorporalas. En definitiva, o Goberno municipal seguirá traballando polos mercados municipais desde unha idea clara: preservar o seu valor tradicional, mellorar as súas instalacións, reforzar a súa actividade económica e adaptalos aos novos hábitos de consumo sen perder a súa esencia. Nada máis pola miña parte, moitas grazas. Moitas grazas, señora Canosa. Señora No, acepta a emenda? Perfecto, pois votamos a moción coa emenda engadida. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Rematan as mocións, pasamos ás preguntas de resposta oral. Comezamos polo BNG, a primeira dela sobre planificación cultural. Pode sair un minuto, se me sustitúe, xa dá vostede a palabra aos concelleiros. Ten a palabra a señora Queixas. Moitas grazas. Sabe o goberno de Inés Rey que faltan 3 meses para agosto? Sí, somos conscientes de que faltan 3 meses para o mes de agosto. Sí. Evidentemente, señor Castro, nós non dubidábamos de que vostede sabía en que mes vivía cando registramos esta pregunta oral a finais do mes de abril e vostede sabía que ia ter que respondela neste pleno. E tampouco dubidamos a día de hoxe de que non foi casualidade que o goberno de Inés Rey empezase a falar da programación do noroeste, aínda que fose parcial, xusto despois de que nós registrásemos esta pregunta, nos días seguintes. Son o que nós chamamos milagros plenarios que se suceden habitualmente, porque queda bastante claro, un mes sí e outro tamén, un pleno sí e outro tamén, que este goberno actúa por impulso e iniciativa do BNG, un modus operandi que, por certo, cada vez máis recoñecen coruñeses e coruñesas, que nos recoñecen ademais e agradecen ao BNG. Efectivamente, a escasos 3 meses vostedes comezaron a anunciar parte desa programación. Iso sí, cando xa os coruñeses e as coruñesas coñecen perfectamente as programacións de diferentes festivais organizados por empresas privadas e de pago na nosa cidade. Ben, en calquera caso, parabéns, benvida ese primeiro avance informativo. Só lles levou empezar a facelo ben 7 anos. Tamén é certo que era moi difícil facelo peor de como fixeron en anos anteriores. Non imos lembrar agora aquí que o ano pasado presentaron a programación 3 días antes de comezar o noroeste, ou de que vostede como concelleiro de Cultura é responsável desta área, deixou claro cales eran os criterios de programación do noroeste. Quen queira grupos de nivel, que pase por billeteira. Vai ser difícil esquecer isto. Ben, nós, desde logo, o que agardamos, sinceramente, é que non se repitan deficiencias estruturais básicas de organización, de programación, de falta de medios técnicos, de falta de accesibilidade, de falta de información, de coordinación entre os grupos e os programadores, e sobre todo de difusión, non? De feito, tamén pois, é dá un pouco de pudor recordar que algún participante se enterou de que ia participar, que estaba no cartel do noroeste, porque se viu no programa. En calquera caso, nós temos que lembrarlle aquí neste pleno que non cumpriu os acordos dunha moción que impulsamos desde o BNG en setembro de 2025. Onde está a praza de dirección artística que comprometeu aquí o goberno local co seu voto? Non houbo máis noticias. Nesa mesma moción tamén quero lembrar que había outro acordo, priorizar económicamente o Noroeste de 2026 como o que é o único festival organizado polo Concello, gratuito, accesível e participativo para todos os públicos. Este reforzo orzamentario foi unha das propostas do BNG precisamente para alcanzar o acordo de orzamentos deste ano. E a pregunta que agora nos facemos é como lle vai afectar a falta de liquidez que agora sabemos que ten este Concello, como lle vai afectar ese plan de axuste, de recortes en definitiva, que está obrigado a presentar o goberno local por mor dese burato económico millonario que agora coñecemos. Para o BNG, o Noroeste é orgullo de cidade, representa parte da historia musical da Coruña, foi sempre a porta aberta aos novos talentos locais que puideron dialogar en igualdade cos grandes nomes. Estamos orgullosas do Noroeste como festival de balde, accesível a todos os públicos e, sobre todo, respetamos que é o máis querido, o máis sentido e vivido polos coruñeses e coruñesas. O que o Noroeste precisa para rematar é unha boa dirección artística, é tempo para organizar con criterios claros o Noroeste, para comprometer artistas, asumir os labores de produción, difundir a programación, atraer novos públicos e tamén, sobre todo, para xestionar con responsabilidade os recursos públicos. O Noroeste precisa un goberno que non entenda a cultura simplemente como un adorno, senón como unha ferramenta social transformadora, un goberno que coide da cultura que facemos contando sempre co tecido local e, sobre todo, un goberno que practique a cultura desde o dereito á creación e á participación. Moitas grazas. Gracias, señora Queixas. Moitas grazas. Bueno, vou a dar antes un dato que explica o erro maiúsculo que cometeron por parte do BNG coa presentación desta pregunta. E que explica incluso esa obsesión que parece que teñen con esta concellaría, unha concellaría que representa, se sumamos incluso os entes instrumentais, o INCE e o Consorcio de Turismo, o 9% do orzamento municipal e que no último ano e medio ten sido protagonista do 30% das iniciativas que presentou o BNG neste pleno. A obsesión leva a cometer erros, e aquí cometeron un erro moi grave, porque dicir que a presentación do Noroeste se fai despois de que vostedes anuncien o 29 de abril que van a presentar unha moción, primeiro, a min preocúpame moito, porque demostra que non teñen nin idea do que é programar un festival como o Noroeste. Nin idea, porque en 5 días hábiles non se negocia cos grupos e cos artistas, non se contrata e non se presenta. É materialmente imposible. Entón, a mí me preocupa incluso que cheguen a ter responsabilidades de goberno, porque entón xa o primeiro ano, con esa idea ou esa forma de pensar de que en 5 días van a xestionar e a contratar o Noroeste, quedaremos sin Noroeste. Xa o primeiro ano, non? Espero, afortunadamente, que non pase iso. Vamos a ver, 29 de abril, o 4 de marzo, estaban iniciados os expedientes de contratación da maioría dos grupos do Noroeste. 4 de marzo. 4 de marzo. Se asinaron a maioría entre o 17 de abril e o 23 de abril. Non somos pitonisos, non o fixemos porque superamos que o BNG iba a anunciar unha pregunta o 29 de abril. Ao mellor, vostedes preguntaron por o Noroeste porque, efectivamente, como houbo que cadrar axendas por parte da Diputación e da Xunta, da Diputación, que veu un compañeiro seu a presentar o Noroeste, se enteraron de que se ia a presentar. E como adoita pasar, como pasaba, por exemplo, no barrio de Monte Alto, que se enteraron de algo e vamos a presentar isto, a ver si podemos, tal. Bueno, dito isto, nunca se presentou tan cedo o Festival Noroeste. E quero recoñecer públicamente o traballo da Administración do INCE e da súa directora. E creo que incluso plantexar que hai un problema de dirección artística nos noroestes máis galegos e en galego de toda a historia, a min preocúpame moito pola ausencia, efectivamente, de coherencia. E remato dicindo unha cousa. Eu, se fose compañeiro seu de Santiago ou de Pontevedra, dos gobernos municipais de Santiago e de Pontevedra, estaría moi preocupado coas iniciativas que presentan neste pleno, porque os deixan quedar moi mal. Hoxe é o día da Ascensión. Saben cando se presentou a programación cultural da Ascensión en Santiago? Hai 7 días. Creo que as festas do Apóstolo son antes do mes de agosto. Sabemos algo delas? Non. Da Peregrina? Creo que tampouco. Entón, eu, se fose compañeiro seu de Santiago ou de Pontevedra, estaría profundamente preocupado porque cada vez que lle preguntan ao goberno da Coruña, quedan mal eles. Moitas grazas. Segunda pregunta do BNG pode pasar sobre deporte feminino. Señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Que compromiso ten o goberno local co deporte feminino coruñés? Señor Soto, este gobierno tiene un compromiso claro y activo con el deporte femenino coruñés, como no puede ser de otra manera. Creo que a Coruña pode estar moi orgullosa das súas deportistas mulleres. Apenas esta semana, o deporte feminino coruñés certificou 3 importantes ascensos do Hockey Club Marineda, do Victoria feminino e do Maristas de baloncesto. A isto únese unha campaña extraordinaria tanto do CRAT como do Club de Vóley da cidade da Coruña. O cadro sería incompleto sen facer referencia aos éxitos das deportistas coruñesas en disciplinas como halterofilia, patinaxe ou taekwondo, entre outras. Pero certamente seguimos verificando un trato desigual. Neste salón de plenos temos recibido a múltiples equipos que veñen de lograr algún éxito deportivo importante. O Hockey Club Liceo, o gañar a Copa, o Fabril, o conseguir o ascenso a Primeira Ref, o Depor, o conseguir o ascenso a Segunda División, etc. Eu creo que isto é un bo hábito, pois permite visibilizar o apoio institucional a institucións deportivas que fan moito por esta cidade, fortalecendo comunidades, formando a nosa infancia e mocidade. Mais tamén, recentemente, ascendeu o Club de Vóley Cidade da Coruña e non foi convidado a este salón de plenos. Esta mesma semana ascendeu tamén a terceira categoría do fútbol español o equipo feminino do Victoria Club de Fútbol e non foi convidado tampouco a este salón de actos. Si foron convidadas as xogadoras do Maristas e do Marineda, aínda que a recepción non foi aberta a todos os grupos municipais como si se ten feito cos equipos masculinos. E cómpre sinalar que estes equipos foron convidados tras termos registrado esta pregunta. Dende o BNG tan só queremos que os equipos femininos sexan tratados en igualdade de condicións, que se un club consegue un éxito relevante teña unha recepción neste salón de plenos, con todos os grupos municipais. Pero non acaban aí as nosas preocupacións. Hai pouco máis dun ano trouxemos unha pregunta máis específica polo fútbol feminino. Un dos problemas que sinalábamos naquela altura era a perda do trofeo Irene González Basanta, que se organizaba en colaboración co Orzán, Sociedade Deportiva. A raíz desta carencia, no BNG negociamos co goberno incorporar unha partida específica nos orzamentos para recuperar un trofeo de fútbol feminino xuvenil na Coruña. Estamos en maio e non temos noticia da execución desa partida. Este trofeo podería ser unha gran oportunidade para poñer en valor o fútbol feminino coruñés, que goza de excelente saúde e ten unha nutrida canteira con deportistas moi prometedoras. De aí a importancia deste torneo, que era único en Galiza e en España. En fin, con esta pregunta queremos chamar a atención deste goberno sobre a realidade do deporte feminino, un sector que na nosa cidade está en alza, pero que necesita de apoio institucional para consolidarse. Moitas son as accións que o goberno pode e debe impulsar, dende garantir que nos campos da Torre hai vestiarios femininos suficientes, ata organizar trofeos, dar visibilidade nos actos institucionais e concienciar sobre a importancia que o deporte feminino pode xogar para facer efectiva a igualdade entre homes e mulleres, e o goberno local debe poñerse mans á obra. Grazas. Señor Soto, lo más importante de este gobierno está elaborando un plan de igualdad y ya estamos en ello, y un plan de combatir el acoso sexual. Eso yo creo que es importante para dar valor a lo que está haciendo este gobierno. Por otra parte, el Vóley Coruña fue recibido. Sí, hombre, dígamelo a mí que estuve yo aquí y tengo las fotos. Y el Vitoria vendrá esta tarde. Entonces, bueno, quiero decir, no sé, creo que hay que venir con datos, ¿no? Pues por lo menos saber de qué estamos hablando. Hablan ustedes de los vestuarios también. Bueno, pues los vestuarios saben que se juegan 190 partidos, que más de 3.000 jóvenes, niños y niñas, estén cada fin de semana en la Torre. No es muy fácil. No es fácil. A veces hay temas puntuales con un vestuario, se activan vestuarios de árbitros. Bueno, a veces Hay gente que no le gusta eso y que no quiere y presta. Pero bueno, la modificación de los vestuarios de la Ciudad Deportiva de la Torre va a posibilitar dos vestuarios más por reorganización, con lo cual estamos. Y también es verdad que quien cede las instalaciones es el Concello a los clubs y a las federaciones para los entrenamientos y las competiciones. Bueno, pues estamos hablando para ver cómo podemos solucionar esos problemas. Pero es un problema de la capacidad que tiene todas las infraestructuras para una competición que estoy hablando de 190 partidos en el fin de semana. Fútbol 8, prácticamente el 50%. Y lo que suele pasar son con los equipos mixtos. En relación con el trofeo Irene Basanta, que sería su tercera edición, efectivamente hay en el presupuesto una partida de 10.000 euros. Nosotros hemos hablado tanto con la Asociación de Fútbol Aficionado de Coruña, AFA, como con FUCOR, que es donde está el club que venía haciéndolo tradicionalmente, y hay un acuerdo para que lo hagan ellos. La semana que viene está prevista una reunión, es casualidad, no quiero decir nada porque eso, pero está eso para avanzar en este programa. Bueno, pues lo haremos, pero van a ser ellos los que organicen. El Concello les ha propuesto y están todos de acuerdo en hacerlo. ¿Y quién lo va a hacer? Por tanto, estamos en esto. Yo creo que en estos momentos podemos hablar de muchas cosas. Podemos hablar de que en los convenios, en las subvenciones, en las becas, pues hay incentivos a la participación femenina. En el plan director que se está elaborando van incentivos a la participación inclusiva y femenina. Bueno, vemos que en las carreras como la 5K ha habido más participación femenina que masculina. Hemos traído la Vuelta Ciclista, bueno, hemos traído aquí la Vuelta Ciclista a España femenina. Estamos con multitud de eventos deportivos femeninos. Y estamos, lo que es más, en el día a día con los clubs. Entonces yo creo que ¿se puede hacer más? Bueno, sí, siempre se puede hacer más de todo, pero es que el compromiso de este gobierno, pues yo creo que es claro y que estamos trabajando todos los días, y así yo creo que nos lo agradecen las entidades. Pero bueno, quiero decir que por mi parte creo que les he contestado a todo. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Soto, señor Vázquez. Perdón, é que estou buscando a foto do vóley, porque eu tamén estiven aquí co vóley. Entón, aquí está. E ademais foi o 13 de abril do 26, con todo o clube e todas as categorías, alevín, infantil, etcétera, etcétera. Polo tanto, bueno, publicouse unha nota de prensa e saiu tamén nas redes sociais. Pasamos á terceira pregunta do BNG sobre a Fundación Luis Seoane. Señora Queixas. Grazas, alcaldesa. Señor Castro, eu non sei por que se enfada tanto coas preguntas que lle facemos desde o BNG, sinceramente. Simplemente traballamos, cumprimos coa nosa responsabilidade como forza de oposición con vocación plena de alternativa de goberno. Simplemente iso. Por que o goberno local ten paralizada a Fundación Luis Seoane? Dígollo con tranquilidade, eu non me enfado, nunca me enfadei nun debate. Te enfadas por cosas importantes da vida, non por un debate. Non está paralizada, obviamente, a Fundación Luis Seoane. Paralizar, seguro que vostede o sabe, é unha palabra que procede do francés, aínda que etimolóxicamente as súas raíces son gregas e significan privar o movimento do corpo ou partes del. Desde logo, a evidencia e a realidade do día a día di que sí está paralizada a Fundación Luis Seoane a través da inacción política do goberno de Inés Rey desde hai 7 anos. E para proba este pleno, volvemos outra vez, despois de varios meses, traer este tema aquí. Temos que volver demandarlle ao goberno local que deixe de converter a obra e o pensamento de Luis Seoane nun patrimonio invisíbel. Son 7 anos xa de desafección, primeiro como alcaldesa da Coruña e logo tamén como presidenta do padroado da Fundación, que deixan esta importantísima institución cultural da nosa cidade no peor momento da súa historia. E vouno argumentar, evidentemente. En primeiro lugar, a Fundación Luis Seoane ten unha dirección provisional e isto implica que non pode haber un proxecto de dirección comprometido e, sobre todo, comprometido e sostido no tempo. En segundo lugar, é unha dirección provisional cuestionada públicamente despois de terse anulado un concurso público para cubrir esta praza que estivo inzado de irregularidades. Irregularidades que, ademais, colocaron en serios compromisos a Fundación, o padroado da Fundación, o propio nome e o legado de Luis Seoane tamén a nosa cidade, nun descrédito público que se viu perfectamente representado nesa mobilización do sector profesional ante unha actuación, insisto, do goberno de Inés Rey, do que aínda hoxe se nos deben moitas explicacións. En terceiro lugar, porque estamos ante un proxecto museístico ausente, propio dun goberno ausente. Como pode permitirse ter invisibilizada a obra dun autor galego universal como é Luis Seoane? En cuarto lugar, porque estamos ante un padroado ao que non se convoca dende hai máis de 6 meses, e isto implica que non se aprobaron as contas de 2025 e que non se aprobou o plan de traballo nin o orzamento para 2026. Honestamente, preguntámonos quen organizou a exposición que se vai inaugurar hoxe pola tarde, quen a solicitou, con que criterio, con que orzamento, no padroado do que fago parte, non sabemos nada dende hai meses. E en quinto e último lugar, pois estamos ante unha alcaldesa que fuxiu dos problemas creados na propia fundación, renunciando a ser a presidenta do padroado a través dos medios de comunicación, pero que non se lle comunicou ni se lle trasladou directamente ao padroado, e a pregunta que nos facemos a día de hoxe precisamente é si este é un modelo de política cultural feminista que onte defendeu aquí precisamente neste pazo. Desde o BNG, o que represento en nome do Grupo Municipal do BNG no padroado que vostedes non convocan, agora vostede, señor Castro, porque parece ser que delegou en vostede a alcaldesa, eu fagolle estas tres cuestións. Por que lle vira as costas a un tesouro cultural da nosa cidade? Por que renuncia a xestionar o legado e o pensamento dun artista coruñés único e universal como Luis Seoane? E por que non se comprometen de verdade co seu pensamento e coa súa obra, que sen dúbida ningunha, sin ter que acudir nin adherirnos a ninguén, posicionaría a Coruña como a cidade culta que é no mundo? A Fundación Luis Seoane é unha xoia, non é un xogo. E o legado de Luis Seoane e de Maruxa Seoane están en risco. E polo visto están en xogo, señora Rey e señor Castro, e dígollelo porque xa vimos estes días que vostedes, xunto co presidente Rueda, son máis de arroupar a patronal do xogo, esa que derrama tanta saúde mental, tantas vidas e tantas familias na nosa sociedade. Sí. Bueno, efectivamente, a Fundación non está paralizada. Eu podo asegurar, tampouco vou explicar aquí o tempo que leva a preparar unha exposición como a de hoxe pola tarde, onde se vai a conmemorar o 30 aniversario da Fundación, cun conxunto de 55 óleos da colección institucional que non se amosaban ao público desde hai máis dunha década, e destos 38 nunca foron expostos nas salas do espazo do que estamos a falar, da Fundación Luis Seoane. Creo que, efectivamente, xa só coa exposición que se vai a inaugurar esta tarde se demostra que de parálise nada. Dito isto, estamos a traballar desde hai 4 meses, seguindo efectivamente o mandato da nosa alcaldesa, para avanzar nun proxecto institucional e cultural de excelencia. Estamos a facelo, efectivamente, sentando as bases dun consenso que nos permita ir aos órganos decisorios da Fundación con un proxecto plurianual que dé, efectivamente, o xiro, o impulso que necesita unha fundación que é absolutamente esencial para a cultura do noso país, e niso creo que estamos de acordo. Estamos precisamente tamén a avanzar no deseño do que debe de ser o proceso de selección da dirección da Fundación Luis Seoane, pensando que esa excelencia ten que vir tamén acompañada da persoa non que vaya a dirixir esa fundación. A excelencia tamén ten que vir efectivamente da man dos recursos humanos, non? E sobre todo daqueles que asumen funcións de dirección nunha fundación como esta. E efectivamente aí se está a traballar co sector, se está a falar con auténticos referentes culturais do noso país e do Estado, e estáse pois a facer unha planificación que verá a súa luz xa incluso coa composición dun tribunal que se levará, como non pode ser de outro xeito, a aprobación na fundación do padroado, que vai a reunir a auténticos referentes de todo o Estado nun proceso de selección que vamos a intentar que acompañe a excelencia tamén nese ámbito a esta fundación. Isto, efectivamente, é un traballo discreto, constante, non? Un traballo, pois, efectivamente, concienzudo, e o que pretende, efectivamente, este traballo é dar, digamos, á Fundación Luis Seoane ese impulso que necesita para ser unha fundación viva, contemporánea, que se convirta, non, en vanguarda cultural do noso país. Estáse a facer tamén desde o plano institucional, e eu teño que agradecer públicamente a colaboración da Xunta de Galicia, non, neste plantexamento de impulsar, de efectivamente darlle un pulo á fundación e de traballar na creación, efectivamente, como decía antes, dun proxecto institucional e cultural de excelencia e de referencia no noso país. E tamén hai de decir que a posición do representante do Grupo Municipal Popular no Padroado, de Carlos Sampaio, tamén é moi positiva, constructiva e está tamén aportando, igual que a Xunta de Galicia, pois o seu traballo e a súa visión constructiva, crítica tamén, crítica, e creo que é moi importante que sexa tamén crítica, pero constructiva no diseño dese futuro para unha fundación absolutamente esencial para o futuro do noso país no ámbito cultural e social. Moitas grazas. Rematan as preguntas do BNG. Pasamos xa ás do Partido Popular. Silencio, por favor. Primeira pregunta sobre asuntos económicos, señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Qué medidas de las previstas en la normativa vigente va a adoptar Inés Rey ante el remanente de tesorería para gastos generales negativo en el ejercicio 2025 por un importe de menos 9.665.376,63 céntimos? Gracias, señor Lorenzo. Pois mire, despois do capítulo sobre a apocalipsis na parada do bus, agora parece que toca o drama económico. Dixe e non volvo a repetir, o Concello goza de boa saúde financiera. O que non sei é se saben interpretar os datos, se os coñecen, e incluso se saben os datos que tiveron vostedes cando gobernaban. Teño bastantes dúbidas. Agora, podo darlle un que seguramente, señor Lorenzo, á vista do que vostede pois vai falando por aí, pois descoñecerá. En xuño de 2015 hai un informe da Tesoureira Municipal donde dice literalmente que deixan vostedes unha situación de déficit monetario cunha situación de iliquidez de 10.989.385, que conleva a imposibilidade de afrontar os pagamentos pendentes nos prazos exixidos pola legislación reguladora da morosidade. É dicir, que incumprían o período medio de pago a provedores tendo períodos de entre 48 e 60 días. É máis, a evolución dos pagos decía que había unha desviación negativa de entre os 17 millóns do exercicio 2014 e os 39 millóns en negativo, menos 39 do ano 15. Vostedes falan, en fin, tsunami, bancarrota, escribenlle un papeliño, xente que malamente suma A ca O, malamente. E claro, despois pois veñen aquí e quedan retratados porque non saben nin de que falan. Ese é o problema. Se o goberno ten que facer algún axuste, o fará. E falará con quen teña que falar. Pero este Concello é solvente, solvente. E paga aos seus provedores por debaixo da media dos 30 días de período medio de pago. Concretamente, podo dicirlles que dende o mes de setembro levamos un PMP de 30, 19, 20, 17, 20, 18, 23 e 21 días respectivamente, é dicir, 8 meses consecutivos. Si este Concello tuvera algún problema de liquidez, estaríamos pagando facturas a 18 días. É que non hai que confundir a foto fixa así, un momento determinado, cunha situación e tal. Os que si tiñan iliquidez son vostedes, que deixaron máis de 10 millóns, casi 11 millóns de euros. Léase os informes, lean un pouco. Informe da Tesourería do ano 2015. Señor Lorenzo, sí. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, señor Laje, como usted bien sabe, cuando nosotros registramos esta pregunta, únicamente no desconocíamos realmente el informe del interventor. Como usted decía antes, cuando hablábamos de la parada de buses, es muy importante hacerle caso a los técnicos, me lo recordaba usted. Pues el interventor es un técnico de este ayuntamiento cualificado, que dice que estamos ante la peor gestión económica de la historia de esta ciudad. Y le va a dar datos. Yo sé poco de economía, pero va a dar datos. Incumplen de nuevo la regla de gasto, en menos 12 millones de euros. Incumplen la regla de la estabilidad presupuestaria, con un déficit de 6,470.000 euros. Incumplen el remanente de tesorería, con un negativo, saldo negativo de menos 9.660.000 euros. E incumplen ustedes el ahorro neto negativo en menos 2,3 millones de euros. Son datos que da ese técnico que usted decía antes que debemos escuchar y que debemos de atender y que debemos de hacer caso. Claro, usted vive en un mundo paralelo. Yo entiendo que vive en un mundo paralelo porque cuando le preguntan a la alcaldesa sobre este tema, le remite a usted y usted dice que nada, que hay una buena salud financiera. Bueno, pues ya ve usted que esos técnicos que usted me decía que tenía que escuchar, dicen todo lo contrario. Y además estos técnicos ya advirtieron que esto podía pasar. ¿O no se acuerda usted cuando se aprobaron los presupuestos? Que decía el informe de interventor que estaban inflados los ingresos en 26 millones de euros. ¿No se acuerda? Es un técnico cualificado quien lo decía. O el propio informe que dice que hay un descontrol del gasto, o el propio informe que dice el interventor, un técnico al cual tenemos que hacerle caso según sus consejos, que no hay liquidez, dice el técnico, el interventor, que no hay liquidez para pagar todo lo que deben. Y los dos técnicos, que hay que escucharles, también nos dicen las consecuencias de todo esto. Y la primera consecuencia de todo esto es que hay que ajustar el presupuesto en 12 millones de euros. Y ahí ya no entran los técnicos, ahí entra usted, entran los políticos. Nos va a contestar hoy aquí, por en vez de hablarnos del pasado, cómo van a recortar esos 12 millones de euros en el presupuesto, que es la pregunta que se hacen los ciudadanos y que usted debería contestar y que no va a hacer. ¿Nos va a contestar hoy aquí lo que nos dicen los técnicos, que a lo mejor no se puede pedir ese crédito de 40 millones para inversiones o a lo mejor solo se puede pedir la mitad? Que es lo que nos están diciendo los técnicos, a los que, según usted, hay que atender y hay que hacerles caso. Pero ya le digo, ustedes ya no solo es la gestión económica, es que no invierten en la ciudad. Dejaron más de 400 millones sin invertir en la ciudad y aún por encima tenemos déficit. ¿Y sabe por qué? Porque no tienen ustedes capacidad de gestión. Mire, no mientan más, señor Laje. No mientan más porque no son creíbles. Y todo esto, su nefasta gestión, trae consecuencias graves para todos. Porque al final esto se va a solucionar o bajando las partidas presupuestarias, y ya no pueden bajar la de personal porque está ya infladísima, y ya no digamos el gasto corriente, tendrá que hacer las inversiones o, muy de ustedes, volver a subir los impuestos a todos los coruñeses para, al final, no darle servicios. Porque estamos viendo que ustedes suben impuestos, pero no dan servicios. Mire, estamos ante una situación económica desastrosa, y no lo digo yo, lo dicen los técnicos. Esos técnicos que hablan incluso de que puede haber una quiebra técnica por parte de este Concello a raíz de estas cifras negativas. Usted las niega, porque usted en esto no se ni se sonroja. Es más, dependen de usted y ni siquiera asume ningún tipo de responsabilidad política, como ha pasado con todo en este Concello. Asume usted todas las competencias, luego no hace nada, pero usted no asume la responsabilidad política, porque tiene usted esa capacidad que yo en cierta manera le envidio de no ponerse rojo ante su incapacidad para gestionar. Y algo de razón debo tener cuando hablo, porque yo me fijo mucho en sus respuestas. Y siempre que descalifica a las personas es porque le duele lo que le dicen. Hoy vi que varias veces me quiso descalificar a mí, incluso a los míos. Entonces, eso me da una señal de que todo lo que estamos haciendo, de que todo lo que decimos, tenemos razón. Muchísimas gracias por su atención. Gracias, señor Lorenzo, pola súa atención. Aquí o único que se pon rojo é vostede. Vostede saberá por qué. Eu o que si lle digo é que isto, que é unha gráfica ben clara de como funciona un concello e como funciona onde gobernan vostedes. Donde estamos nós, disminúyense reparos nun 16%. Onde gobernan vostedes, incrementanse nun 156%. Dice vostede, se o dicen os técnicos, se dino os interventores da Xunta, pero en calquera caso, Señor Lorenzo, cal é a descalificación? O que é moi cansino que non lean un papel, que teñan un descoñecemento e unha falta de rigor á hora de facer un debate. O Concello ten saúde financiera boa, ten menos dun 16% de débeda viva. Cando vostede gobernaba, tiña 3 veces máis. Que é máis? Porque claro que é de Barrio Sésamo, é máis 3 veces a débeda ou 3 veces menos? Que é máis? Pagarlle aos proveedores en 48 ou en 60 días que no que pagaban vostedes no ano 15 ou pagarlle en 20 como paga este goberno? Que é máis? Executar 20 millóns de euros ou executar, como executou este goberno, 49 millóns en inversións e este ano 48? Cal é a saúde financiera? Con este goberno incrementaron os servicios e os investimentos nos barrios. É a primeira vez que hai un plan de inversións de barrios. Polo tanto, de que falan? Da regla de gasto. Si superan o que é, aínda podíamos discutir dela. Póñenlle o papel diante e falan das cousas sin saber nin a repercusión que ten. Señora alcaldesa, gracias. Fará o que teña que facer se hai que facer algún axuste. Escoitamos con atención sempre o interventor e a todos os técnicos municipales. Pero, en calquera caso, este Concello goza de liquidez, de solvencia e de boa saúde financiera. O mellor exemplo para comprobalo é que vostede dixo que o Parque do Vixía non se podía facer porque non había cartos e aludía tamén aos informes técnicos. Pois eu rétolle, señor Lorenzo, colla as súas declaracións e vamos a ver se o Parque do Vixía se fai ou non. E veremos se hai boa saúde financiera ou non, porque, según vostede, non se iba a poder facer esa proba do algodón, señor Lorenzo. E aí veremos o que sabe vostede da Facenda Municipal e o que sabe este goberno. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Segunda pregunta do Partido Popular sobre o concerto do último de la fila. Señor Rodríguez. ¿Por qué Inés Rey considera que no afecta a la imagen de la ciudad la pérdida del concierto del último de la fila que se celebrará en Santiago o la renuncia a ser sede del Mundial que podría ir a Vigo? Gracias, señor Rodríguez. Por que o PP considera que o Concello debe contribuir a dificultar o ansiado ascenso do Depor a primeira? Me descubro ante usted. En A Coruña, la mala gestión nunca tiene responsables, pero siempre tiene consecuencias. Hoy lo acabamos de ver. No hay responsables. Dentro de un mes vendremos aquí probablemente a discutir esos 12 millones que hay que ajustar. A ver entonces qué cara le queda repasando su intervención de hoy. Eventos que estaban previstos en nuestra ciudad encuentran ubicación en otras mejor lideradas que refuerzan su posicionamiento, aprovechando las oportunidades que ustedes desperdician. Hace un año se anunciaba para este junio el concierto del último de la fila en el Estadio Riazor. Ese mismo día, ese deportivo que ahora tanto les preocupa, denunció que no había habido consulta ni coordinación con el club y advirtió que en esas fechas se disputarían los playoffs para el ascenso a Primera División. Por lo tanto, se sabía desde el primer minuto que existía un riesgo cierto y previsible de que Riazor no estuviera disponible, pero no hubo plan B. Resultado, el concierto se marcha a Santiago y las pérdidas para la ciudad se estiman en 1,5 millones de euros. Y la única disculpa que han recibido los coruñeses ha sido por parte de la promotora y el artista. ¿Y el Concello? No, el Concello ha hecho lo de siempre. Generar un problema y cuando este estalla, dar media vuelta y buscar un culpable. Y oh, sorpresa, esta vez la culpa no es del PP. No, el culpable es el currículum personal de la alcaldesa, que decidió en su día estudiar Derecho en vez de Futurología. No somos futurólogos, fue su excusa. Una más en la larga lista de chapuzas que provocan pérdida de imagen y de retorno económico para la ciudad. El Wake Up, también a Santiago y otro millón de euros de pérdidas estimadas, los Street Games a Vigo, el poblado navideño o la pérdida de conexiones con Londres, París, Bilbao, Sevilla, Málaga y Valencia. Y, como no, el Mundial. Lo único mundial que tenemos es el ridículo de la alcaldesa al renunciar por una incapacidad, también mundial, para sacar adelante el proyecto. Se van al limbo, según la UDC, 10 millones de impacto directo por día de partido, 15 millones de impacto mediático de proyección por partido, 300 millones de volumen de negocio asociado a las reformas una vez acabado el Mundial. Ya lo de menos es que se pueda ir a Vigo. Galicia podrá tener una sede, pero no seremos nosotros. Y lo éramos. Señora Rey, A Coruña no necesita futurólogas, A Coruña necesita una alcaldesa y un gobierno que estén a la altura. La ciudad pide a gritos su liderazgo que la lleve a ebullición, mientras ustedes la tienen a fuego lento, porque son una alcaldesa y un gobierno agotados, sin ambición, ni proyecto, ni liderazgo. De gestionar ya ni hablamos. Gobernar no es solo ocupar un cargo, gobernar es anticiparse, es pelear por cada oportunidad, es defender la ciudad con ambición. Pero Inés Rey ha tirado la toalla, se ha resignado y a día de hoy es una alcaldesa perdedora. A Coruña, sí, tiene un grave agujero económico, pero un aún más grave agujero de liderazgo. En apenas 3 meses, A Coruña será un lugar privilegiado para ver el eclipse de sol. No hay mejor analogía para describir el efecto que este gobierno está causando en la ciudad. Ustedes están convirtiendo a Coruña en la ciudad de las oportunidades perdidas, en una ciudad eclipsada. El 12 de agosto el sol se ocultará tras la luna. El fenómeno durará apenas 2 minutos y luego el sol volverá a brillar, pero la ciudad seguirá sumida en otra oscuridad, porque mientras ustedes la gobiernen, es y seguirá siendo una ciudad eclipsada. Nada más y muchas gracias. Bueno, é certo que estamos preto do Día das Letras Galegas e o mellor saeulle esa vena que se agradece. Eu agradezco moitísimo esa vena poética entre Blade Runner, as series, a poesía. Decía Manolo García sobre o traslado do concerto do último da fila: aunque sea un pouco de lío, lo importante es que el Depor suba a primeira. Bueno, a vostedes debe ser o único que non lles preocupa. Ven unha cidade eclipsada, no, o que vai a ser unha cidade que teña unha cifra récord de aloxamento turístico. Vai a ser unha cidade... Señor Lorenzo, ahora que me acordo, que vostede estaba moi preocupado que iban a deixar de vir pola tasa turística. A verdade é que cada vez que fala é que aclava, eh? Terrible. Iban a dejar de venir, pero récord de vamos a ter este ano. Para ser eclipsada a cidade, non sei como será cando aínda o fagamos millor, que creo que temos marxen de millora. Pero, por agora, venme á cabeza así todas estas cousas que veñen dicindo, non? E claro, a verdade, unha cidade que compite con Madrid e con Barcelona en eventos culturais e musicais, que ten un recinto como o Coliseo, ao que acude xente de toda España e de fora de España, que estamos competindo ano a ano, un ano na posición terceira, outro na cuarta, outro na quinta, entre os 5 recintos de eventos culturais e musicais máis relevantes por asistencia e por aforo de toda España. É dicir, e onde estará o rigor de falar da xestión? É dicir, cada vez que falan da cidade, ata parece que o fan cun pouco de xenreira, eclipsada. A cidade ten liderazgo, claro que ten liderazgo. O liderazgo de Inés Rey, que desbloqueou todos os proxectos que vostedes, que gobernaron, por sorte, de forma efímera, 4 anos, tíñano todo. Rajoy, Pastor, Negreira, Calvo, Feijóo, gobernaban todos. Resolver non resolveron nada, pero gobernar, gobernaban todos, los gobiernos amigos. Non sei se había liderazgo, o que non houbo foi resultados. Polo tanto, bueno, pues fan a típica pregunta e tal. Podría relatarlle Alejandro Sanz, Víctor Manuel, Sés, Eladio Carrión, Café Quijano, Tom Jones, Dani Martín, Iván Ferreiro, Rodrigo Cuevas, Antonio Orozco, Brian Adams, Jorge Drexler, Carolina Durán. Dicir, todo actuacións de primeiro nivel, vostedes céntranse nunha. Bueno, pues está ben, está ben. A nós nos parece que a prioridade é que o Deportivo suba a primeira. Vostedes en 6 minutos foron incapaces de decir unha soa cousa a ese respecto. Entonces, creo que calquera persona con 2 dedos de frente é capaz de entender que entre respetar o marco da competición oficial e o marco do convenio que temos suscrito co Real Club Deportivo da Coruña e facilitar unha data. Se facilitaron alternativas? Sí. Desde o ámbito da cultura do Concello, da área de cultura, se traballou nesas alternativas, pero despois está o ámbito privado, onde cada quen toma as súas decisións en función de outras variables que eu non vou a comentar e que seguramente incluso descoñezo, porque para min é un mundo bastante descoñecido, pero é fácil de entender. Entre o deportivo ou un concierto, pois non hai ningunha dúbida. E eu creo que con eso se remata todo. Señor Lorenzo, vaya mirando das prediccións da tasa turística, porque xa lle adianto que este ano vamos a ter unha recaudación récord da tasa turística que vamos a destinar unha parte á promoción da cidade e outra ao mantemento, aos servicios, á limpeza, á seguridade, tal e como se aprobou no seu momento. Quédese con esta cifra, máis de 2 millóns de euros de recaudación da tasa turística. Se houbese algún problema por pagar un euro para vir á Coruña, desde logo non teríamos esa tasa turística e non teríamos a situación récord que se vai a vivir o 12 de agosto. Vostede, remato, ven unha cidade eclipsada. O que ve o resto do mundo é a Coruña como vanguardia e como referencia, porque supoño que non virán aquí porque caian do ceo, porque se está facendo un traballo de promoción turística, de defensa da cidade e de poñela de novo no mapa. Grazas, señor Laje, quedou moi claro, nada máis. Última pregunta do Partido Popular sobre alcalde Marchesi, señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Por qué Inés Rey ha tardado 4 años en atender la multitud de quejas de vecinos, comerciantes, hosteleros, incluso del Partido Popular, que llevan haciendo desde el año 2022 por la vergonzosa reforma de la calle Alcalde Marchesi, que la alcaldesa ni siquiera se atrevió a inaugurar? Grazas, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, a alcaldesa e o seu equipo estamos aquí para escoitar as queixas, suxerencias e propostas da veciñanza e tamén para exixir responsabilidades ás empresas adxudicatarias das obras cando procede. La verdad que yo me estaba haciendo una pregunta antes, si también lo del alcalde Marchesi fueron ustedes a Turín, a Barcelona, a Copenhague, a Londres o a Madrid para ver si recopiaron de alguna de estas ciudades ese diseño y esa ejecución que da pena. A lo mejor igual que las farolas. Yo entiendo que a lo mejor las farolas no es donde, en qué ciudad estén, sino en qué lugar se ponen. Yo no las pondría nunca en el salón de mi casa. Y no se olviden que los cantones es el salón de todos los coruñeses. Pero bueno, ese es otro tema del cual no vamos ahora a hablar. Mire, alcalde Marchesi es la historia y es un ejemplo de cómo ustedes hacen las cosas. Han pasado 4 años de protestas de los vecinos, los cuales no atendieron. Hombre, ya si después de 4 años me está diciendo usted que atienden los vecinos, sin tiempo non é. Porque esto tenían que haberlo hecho desde el principio. Porque esa obra ya ni siquiera fueron ustedes capaces de inaugurarla. Decía el señor Laje antes, ustedes no quieren que se hagan las cosas. Sí queremos que se hagan las cosas, pero lo que queremos es que se hagan bien, al igual que los vecinos, que es lo que nos piden. No es hacerlas, es que se hagan bien. Y aquí el problema es que no se hacen bien. Ustedes cuando lo hacen mal. Yo el otro día pensaba, bueno, dejaron 400 millones sin ejecutar en los barrios. Yo no sé si será mejor que no lo hicieran, fíjese. Porque viendo lo que hicieron el alcalde Marchesi, viendo lo que están haciendo en los cantones, o viendo lo que están haciendo en el Agra, casi es mejor que no ejecuten. Porque cuando lo hacen aún por encima no lo hacen mal. Y esto a costa de los vecinos. Entonces, alcalde Marchesi es una vergüenza. Es una vergüenza lo que hicieron allí y que tiene difícil solución. Y que tardaron ustedes 4 años en exigirle a la empresa que lo cambiara, cuando los vecinos llevan protestando años y años. Ya digo, es un ejemplo más. Decía yo, a ver si esos turistas, cuando vienen a Coruña y pagan la tasa, van al alcalde Marchesi. Dicen que van a venir muchos, que hay un acontecimiento natural, que es un eclipse, no que la ciudad llame por algo que haga hacia el ayuntamiento, no, es un acontecimiento, un hecho natural de un eclipse que va a venir mucha gente. Pero recuerdo que el año pasado decían que iban a recorrer 2,5 millones en tasa turística y cero recaudaron en tasa turística. Esos también son datos, señor Laje, esos también son datos de la tasa turística. ¿Me entiende? Que están ahí. Usted dice que no leemos mucho más. Pero usted siga con la descalificación, que es su forma de hacer política. Mientras tanto, los ciudadanos están sufriendo sus políticas. Están sufriendo sus políticas. Y un ejemplo, ya digo, es esto que hemos visto en alcalde Marchesi. Una chapuza más, al igual que ha sido los cantones otra chapuza, y está siendo una chapuza, y al igual que ha sido el Parque del Agra otra chapuza. Algo que ya es normal en este gobierno municipal. Algo que se ha convertido en una seña de identidad de este gobierno municipal. Vayan donde vayan, lo que pasa es que andan poco por los barrios. Pregúntenle a los vecinos, que les cuenten como me cuenten a mí, que les manden los vídeos como me mandan a mí, que me manden las fotos que me mandan a mí y que les cuenten la situación del barrio y el abandono que tiene este gobierno municipal a los barrios. Ya le digo, a veces pienso que dejar esos 400 millones sin ejecutar, que es una vergüenza, y viendo aún por encima la situación económica de este concello, no será una buena noticia para los vecinos, dada la forma que tienen ustedes de hacer las cosas. Muchísimas gracias por su atención. Grazas, señor Lorenzo. Por certo, a tasa turística púxose en marcha en setembro e xa leva recaudado 473.000 euros. Claro, empeza vostede facendo esta pregunta xa cunha premisa falsa, porque fala vostede de 4 anos de queixas, pero que esta obra se executou no ano 2023. O que se fixo foi, en realidade, unha humanización que transformou esa rúa e que, evidentemente, co paso do tempo, pois ten determinados desgastes e se están correxindo. Di vostede que Alcalde Marchesi é unha rúa vergoñenta. Pois o que deixou de ser foi unha rúa dominada polo tráfico que gañou espacio para a veciñanza, para o comercio e para a hostelería de Catro Camiños. Hoxe é unha rúa con máis árbores, con máis zonas de estancia, con máis vida de barrio e con un uso peonil moito máis intenso. A verdade é que fan vostedes unha caricatura de cidade e, por certo, os concelleiros dos distintos distritos estamos en continuo contacto coa veciñanza, coas entidades e sabemos o que pasa perfectamente na nosa cidade e así nolo traslada a nosa alcaldesa, esa encomenda, por certo. Dito isto, centrándome en Alcalde Marchesi, somos conscientes que hai algúns desgastes puntuais no pavimento e se está revisando. Nestes momentos estáse a actuar nas confluencias das rúas de Ramón y Cajal, Primavera, Fernández Latorre e tamén na zona central da rúa. Existen desgastes derivados do uso do espazo público e da carga e descarga que a veces tamén provoca este tipo de situacións. A maiores retíranse os bancos de tipo pedra que non conteñen arbolado, renóvase a superficie dos bancos que permanecen na rúa e colócanse 4 novos bancos con respaldo seguindo as iniciativas dos veciños e veciñas. En definitiva, señor Lorenzo, vostedes veñen aquí a pintar un cadro de fracaso, pero o que hai é unha rúa humanizada que funciona, unha revisión técnica dos elementos que deben mellorarse, unha empresa adxudicataria que ten que responder polo que executou e un goberno municipal que está a cumprir con esa responsabilidade. Poden chamarlle vergoña, nós chamámoslle gobernar, transformar a cidade, exixir calidade no que se contrata cando aparecen incidencias. Nada máis, moitas grazas. Ben, moitas grazas. Grazas. Rematan as preguntas, pasamos aos rogos orais. Comeza o BNG. Nas últimas semanas fíxose público que o Real Club Deportivo modificará a súa razón social para correxir a deturpación do topónimo, pois a Lei de Normalización Lingüística, aprobada polo Parlamento de Galiza en 1983, establece que a única forma legal dos nomes dos lugares é a orixinaria galega. Que o Depor pase a ser, a todos os efectos, o Deportivo da Coruña é un síntoma de normalidade que toda a cidadanía da Coruña e de Galiza debe celebrar. De feito, o goberno local, a través do seu portavoz, manifestou o seu apoio a esta decisión e o propio Concello da Coruña xa dera un paso nesa dirección cando o 20 de xuño procedeu ao cambio de placas para denominar Ronda Real Club Deportivo da Coruña a V14, isto é, a variante da coñecida como Terceira Ronda que conecta a AC14 coa glorieta do Pavo Real. Porén, Emalsa, pese a ser unha sociedade anónima de propiedade municipal, ten a súa denominación en castelán e utiliza nela unha forma deturpada do noso topónimo que non se axusta á forma oficial. De feito, no pasado mandato, anunciárase a vontade de corrixir esta anomalía adoptando a marca Augas da Coruña, Mais a realidade é que aínda non se ten dado ningún paso para a súa concreción. As institucións, e o Concello da Coruña en particular, deben ser exemplares no compromiso coa normalización do uso social do noso idioma e no respecto á legalidade. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local inicie o procedimento para modificar a razón social da empresa municipal de augas co obxecto de que o nome oficial e legal da empresa estea en galego e se utilice a Coruña, única forma oficial e legal do topónimo da nosa cidade. Como se ilustran as fotografías que acompañan este rogo, nos últimos meses na Rúa das Xubias de Arriba son reiterados os actos de vandalismo, algúns de grande gravidade, que están a provocar o lóxico sentimento de alarma e inseguridade na veciñanza. Desfeitas no mobiliario urbano, pintadas en coches e fachadas, rascaduras ou ruptura de parabrisas nos vehículos, 3 coches queimados, 2 dos cales ficaron calcinados, é o parte de guerra do acontecido nos últimos tempos. Por ese motivo, veciños e veciñas demandan a adopción de medidas para intentar atallar esta situación, tais como a instalación de cámaras que axuden a identificar os responsáveis destes actos, o reforzo da vixilancia por parte da Policía Local ou recabar a colaboración da Policía Nacional para rematar con estes actos vandálicos. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal adopte as medidas necesarias para intentar atallar a reiteración de actos de vandalismo nas Xubias de Arriba, tais como a instalación de cámaras que axuden a identificar os responsáveis destes actos, o reforzo da vixilancia por parte da Policía Local ou recabar a colaboración da Policía Nacional para rematar con estes actos vandálicos. En días de chuvia intensa é un problema recurrente que as augas que baixan polo Parque de Oza acaban entrando nos garaxes situados nos números 5 e 7 da Rúa Juan Neira. Este problema pon en evidencia deficiencias no sistema de drenaxe e canalización das augas no parque ou na rúa Joaquín Galiacho, que descorre en pendente a beira do mesmo e entronca ca rúa Juan Neira. Pese a reiteradas demandas de veciños e veciñas, aínda non se procurou unha solución a este problema. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal dé as instruccións oportunas para resolver a recorrente entrada de augas en días de intensa chuvia nos garaxes situados nos números 5 e 7 da rúa Juan Neira. En xaneiro de 2025 comezaron as obras de ampliación da Biblioteca Municipal da Sagrada Familia. Con esta actuación, o Goberno Municipal atendía, por fin, unha demanda longamente adiada. O obxectivo do proxecto é ampliar e atender mellor a oferta de servizos sociocomunitarios da Biblioteca do Barrio desde o seu valor de centralidade e carácter cohesionador tan necesario neste barrio. As obras de ampliación tiñan unha duración prevista de 4 meses, polo que deberían estar finalizadas e abertas ao público en maio de 2025. A realidade é que, transcorrido un ano desde a data prevista de finalización, a obra está prácticamente rematada, mais pechada ao público dende hai meses. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno local se comprometa a rematar a maior brevidade as obras de ampliación da Biblioteca da Sagrada Familia para abrilas ao público canto antes e poder pór en marcha o proxecto deseñado desde a Rede de Bibliotecas Municipais da Coruña. No pleno de decembro de 2025, este pleno aprobou por unanimidade o seguinte acordo. Primeiro, crear na Coruña o Espazo Groba como sede do legado musical do compositor Rogelio Groba, depositado na fundación homónima, co fin de garantir a preservación, accesibilidade e difusión do legado do autor musical galego contemporáneo máis prolífico e recoñecido, así como ilustre veciño da nosa cidade e mestre referente das últimas xeracións de músicos do país. En segundo lugar, incrementar de forma axeitada e suficiente o importe do convenio nominativo que mantén a Fundación Groba co Concello, de forma que garanta a realización da próxima edición das Noites da Cidade Vella como actividade dirixida a democratizar a cultura, facéndoa accesible a todo o mundo. Transcorridos 5 meses deste acordo, nin o Grupo Municipal do BNG que impulsou aquela moción, nin a Fundación Rogelio Groba, como soporte do legado do compositor que lle dá nome, temos coñecemento de que o Goberno local teña iniciado a materialización deste primeiro punto do acordo. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal comece canto antes, en comunicación coa Fundación Rogelio Groba, a deseñar a creación do Espazo Groba para dar cumprimento ao acordo plenario de decembro de 2025 co fin de garantir a preservación, accesibilidade e difusión do legado do ilustre veciño da Coruña e autor musical galego contemporáneo máis prolífico e recoñecido. Moitas grazas. Turno dos rogos do Partido Popular. Grazas, alcaldesa. Rogo oral relativo ao acceso aos campamentos municipais de nenos e nenas institucionalizados ou baixo a tutela da comunidade autónoma. Os campamentos municipais poden ofrecer aos nenos e nenas institucionalizados ou baixo a tutela das comunidades autónomas unha oportunidade única para o seu desenvolvemento integral. Lonxe do entorno habitual dos centros de acollida, estes espazos proporcionan experiencias enriquecedoras que fomentan a autonomía, a autoestima e a confianza en sí mesmos. Os campamentos poden ofrecer unha contorna segura e estruturada. Permítenlles desconectar de posibles situacións de estrés ou incerteza asociados á súa situación familiar. A participación en campamentos facilita a inclusión social dos nenos, permitíndolles interactuar con outros menores de diversos contextos e favorecendo a integración na comunidade. Estas vivencias contribúen a reducir a estigmatización que a miúdo enfrontan. Os campamentos constitúen unha ferramenta valiosa para apoiar o desenvolvemento emocional, social e educativo dos nenos en situación de tutela, brindándolles oportunidades que de outro xeito poderían non estar ao seu alcance. Tendo en conta todo exposto, dende o Grupo Municipal do Partido Popular presentamos o seguinte rogo. Solicitamos o deseño dun baremo de valoración pero acceso aos campamentos municipais que contemple como cuestión prioritaria o feito de que o menor que solicita a praza sexa un menor institucionalizado ou baixo a tutela da comunidade autónoma, como así acontece noutros recursos como son as bolsas comedor. Rogo oral relativo á accesibilidade da Biblioteca Municipal de Durán Loriga. Con motivo do Día do Libro, tiven a oportunidade de asistir a un acto organizado polo Goberno Municipal na Biblioteca Municipal Durán Loriga, un espazo que, sen dúbida, debería ser símbolo de acceso á cultura, á participación e á igualdade de oportunidades para toda a cidadanía. Porén, a realidade coa que me atopei dista moito destes principios. Como persoa usuaria de cadeira de rodas, experimentei serias dificultades para acceder ao recinto. Dificultades que non son anecdóticas nin puntuais, senón que evidencian unha falla de accesibilidade que resulta inaceptable nun equipamento público. Non estamos a falar só dunha cuestión técnica ou arquitectónica, estamos a falar de dereitos, do dereito a participar na vida cultural da cidade en igualdade de condicións, do dereito a non atopar barreiras onde debería haber portas abertas. A accesibilidade non pode ser unha opción nin unha cuestión secundaria, é unha obriga legal, pero sobre todo é un compromiso ético cunha cidade que debería aspirar a ser inclusiva, moderna e respectuosa coa diversidade das persoas que habitan. Por todo o exposto, dende o Grupo Municipal do Partido Popular, presentamos o seguinte rogo. Pedimos ao Goberno Municipal que adopte con carácter urxente as medidas necesarias para garantir a plena accesibilidade na Biblioteca Municipal Durán Loriga. Así mesmo, solicitamos que se leve a cabo unha avaliación rigorosa do estado de accesibilidade deste equipamento, contando coa participación de persoas con discapacidade, para asegurar que as solucións que se atopen sexan reais, eficaces e pensadas dende a experiencia directa. Porque unha cidade que elimina barreiras non só cumpre coa lei, fai xustiza, dignifica e constrúe unha Coruña mellor para todas e todos. E por último, rogo oral relativo á accesibilidade do Concello da Coruña. O Grupo Municipal do Partido Popular realiza o seguinte rogo: o cambio do elevador da entrada, que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeira de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. A instalación dun timbre na entrada, accesible para usuarios en cadeira de rodas, que permita avisar ao persoal correspondente. Facilitar a orientación nas salas e no edificio a través de pictogramas ás persoas con discapacidade cognitiva. Facilitar os desplazamentos dentro do recinto, así como os contidos e a información usando braille, audioguías e vídeos audiodescritos a aquelas persoas con discapacidade visual. e instalar un sistema de bucle magnético no salón de plenos, así como dispor de equipos de frecuencia modulada para persoas con discapacidade auditiva. Grazas. Buenas tardes. El Básquet Coruña finalizó la temporada regular de la segunda máxima categoría del baloncesto nacional con un resultado histórico y muy exitoso. En cada partido que ha jugado como local, el equipo ha sido apoyado por una media de más de 5.000 espectadores que han demostrado que nuestra ciudad quiere baloncesto. Una vez concluida la liga regular, el equipo comenzará hoy mismo a disputar los playoffs de ascenso a la Liga ACB, la máxima categoría nacional y considerada como la segunda mejor del mundo. Una vez que se juegue el primer cruce de la eliminatoria, los cuatro mejores equipos disputarán una Final Four en una misma sede. El club ha sido designado para organizar esta fase, que supondrá poder contar con el apoyo de su afición, demostrar que el baloncesto tiene arraigo y posicionar a la ciudad como un referente. En los últimos meses, fruto de la mala gestión de este gobierno municipal o por ausencia de ella, la ciudad perdió el haber podido ser sede del Mundial de Fútbol y perdió el que probablemente será uno de los conciertos del año en Galicia. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular ruega al Gobierno municipal que no pierda un evento más y apoye de manera decidida la organización de la Final Four de baloncesto, que otorga una plaza a la Liga ACB, a través no solo de la cesión de espacios municipales, sino con el apoyo económico necesario para poder albergar este evento. Muchas gracias. Muchas gracias. Ruego oral relativo a las escaleras mecánicas de San Agustín. Reiteradamente, en cada pleno a lo largo de este año y en muchos plenos del año anterior, hemos pedido, a petición de los vecinos del barrio, el arreglo de alguna, a ver si alguna vez es posible que este ruego no tenga que venir aquí, de las escaleras mecánicas de San Agustín. Una vez más, atendiendo las reiteradas quejas de los vecinos, muchos de ellos de avanzada edad, que reiteradamente todos los días realizan sus compras en el mercado y utilizan las escaleras, no las mecánicas, porque no funciona. Por cierto, las primeras escaleras mecánicas en el ámbito urbano que se pusieron en esta ciudad. A ver si una vez por todas estas escaleras que unen la calle Pío XII con la calle Parque y que permiten el paso de las personas en una escalera mecánica móvil con bolsas, gente mayor, todos los días se quejan y miran para ellas que no saben si va a ser una escultura ya, porque no, es que no se arreglan, es que no saben qué pasa con este problema. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular pide a Inés Rey que dé las instrucciones necesarias a los servicios municipales para que se solucione de una vez y se reparen estas escaleras que los vecinos del barrio demandan todos los días. Ben, pois moitas grazas ao Grupo Popular. Remata aquí este pleno ordinario. Dispensamos da súa presencia ao señor secretario xeral, ao señor interventor, e pasamos ao escano cidadán, que hoxe acolle a don Fernando Silvosa Ulloa para falar dos barrios relativos, bueno, da mellora nas zonas en Ciudad Jardín e Riazor. Así que, señor Silvosa, benvido ao escano cidadán, ao pleno do Concello. Ten, como sabe, 3 minutos orientativamente para facer a súa intervención. Pode quedar de pé, sentado, como lle sexa máis cómodo, e despois por parte do Goberno terá cumplida a resposta, cando queira. En primeiro lugar, moitas grazas ás autoridades. Comparezco nuevamente para trasladar las preocupaciones, quejas y necesidades de la zona Ciudad Jardín, Riazor y su entorno que afectan a la seguridad, accesibilidad, movilidad y calidad de vida del barrio. Desde mi última intervención ha pasado ya más de un año y aunque reconocemos que algunas papeleras y elementos de señalización han sido repuestos recientemente, siguen existiendo muchas actuaciones pendientes. Solicitamos un plan serio de mejora de aceras levantadas por raíces de árboles y especialmente del firme y pavimento de las calles en Ciudad Jardín, Riazor y Manuel Murguía. Hay baches, desniveles y pavimentos deteriorados que pueden provocar caídas y accidentes, especialmente en personas mayores, personas con movilidad reducida, niños y familias. No se entiende que se levanten calles una y otra vez, como es el caso en este momento en Ciudad Jardín, calle Andrés Martínez Salazar y Manuel Murguía. No se aproveche para actuaciones definitivas como el soterramiento del cableado y de los postes eléctricos que siguen dando imagen de abandono y generando inseguridad. Pedimos reforzar la iluminación, la limpieza, la reposición de papeleras donde aún falta la señalización viaria, los pasos peatonales y medidas de calmado del tráfico, especialmente en zonas de alta circulación y entornos escolares. En el entorno del Instituto Salvador de Madariaga y la Normal, solicitamos revisar el mobiliario urbano. Hay bancos que parecen, con todos mis respetos, más hamacas que bancos adecuados y los vecinos, muchos de edad avanzada, merecen espacios de descanso cómodos, seguros y dignos. En Manuel Murguía, junto a la Casa del Agua, consideramos insuficiente que apenas haya bancos en el exterior. Además, hablamos de un edificio emblemático de la ciudad que, bajo gestión de Malsa, debería tener un mantenimiento más cuidado. Existen goteras visibles, algunas muy llamativas y grandes, que deterioran las instalaciones y transmiten una imagen impropia de un espacio público tan utilizado. En Ciudad Jardín, y casi acabando, pedimos mayor control del estacionamiento, sobre todo en verano, por la presencia prolongada de vehículos grandes, furgonetas, autocaravanas y roulots, que permanecen semanas, meses e incluso parte del año ocupando plazas. Por ello, solicitamos que se valore y apruebe cuanto antes la zona azul y que se estudie habilitar una o dos zonas para residentes, favoreciendo la rotación y protegiendo a los vecinos. Ante las quejas recibidas de vecinos, taxistas y usuarios del Hospital Modelo, solicitamos la recuperación del doble sentido de circulación en la calle Andrés Martínez Salazar, dado que siempre ha tenido esa configuración y su cambio ha generado inconvenientes en la movilidad, accesibilidad y confusión. También solicitamos estudiar la recuperación de los contenedores privados o individualizados por vivienda en todas las viviendas de Ciudad Jardín, sistema que existía antes y fue retirado hace años, para mejorar el orden, la limpieza y la gestión de residuos. En el Paseo de los Puentes pedimos un estudio real de accesibilidad y la valoración de un elevador adecuado para personas con movilidad reducida que facilite la conexión entre barrios y el rebaje de acceso desde Avenida Finisterre, que sería la tercera vez que se rebaje, ya que sigue generando problemas a muchos vehículos. En cuanto a Riazor y su entorno costero, me reitero lo del año pasado, solicitamos la rehabilitación de aseos y vestuarios para bañistas y viandantes del paseo marítimo, una necesidad evidente para quienes disfrutan del paseo todo el año. Estas peticiones reflejan las necesidades de Ciudad Jardín, Riazor, Manuel Murguía, Casa del Agua y Paseo de los Puentes, y el interés de sus vecinos por construir un entorno más accesible, sostenible y seguro. Agradezco la atención de todas las autoridades y quedo a vuestra disposición para ampliar cualquier información que consideréis oportuna. Muchísimas gracias y que tengáis un buen día. Moitas grazas, señor Silvosa, polas súas aportacións. Agora vaille dar resposta á concelleira Nereida Canosa. Grazas, señora alcaldesa. Bo día, señor Silvosa. Tivemos a oportunidade de falar onte, xa me adiantaba certo malestar con algunhas zonas do barrio. Estamos aquí para escoitar, para realizar as anotacións oportunas e, por suposto, a súa disposición. Pero, se me permite, tamén quero poñer en valor algunhas actuacións realizadas nesa contorna, especialmente polo equipo de infraestructuras que realiza un traballo excepcional, pero que estamos ante unha cidade viva e, polo tanto, pois hai danos que temos que solventar. E quero mencionar algúns aspectos realizados no seu barrio. Teño que empezar falando da reurbanización de Gregorio Hernández e da Avenida da Habana, como sabe, con case 1.200 metros de carril bici, melloras e ampliación en beirarrúas, reordenación de prazas de aparcadoiro, adaptación de paradas de bus, pasos de peóns, semáforos e outras moitísimas actuacións que chegan prácticamente aos 500.000 euros. Especificamente en Cidade de Sardín, nas rúas Eduardo Dato e Andrés Martínez Salazar, que vostede mencionaba, se melloraron pavimentos e se instalaron aparcabicis. Na rúa Julio Rodríguez Jordi, entre os almirantes Cadarso e Eulate, se ampliaron as beirarrúas, se renovaron os servizos e pavimentos e houbo diversas melloras en materia de accesibilidade. Tamén se actuou sobre os firmes de Manuel Murguía, Pedro Ferrer, a Rotonda da Marina Mercante, Pedro Barrié de la Maza, San Roque de Fora, Paseo das Pontes ou Paseo de Ronda. Para que saibamos, entre o 2023 e o 2026, só no que se refire a infraestructuras, melloras e demais, se invertiu 1.277.000 euros. E actuouse sobre máis de 400.000 metros cadrados de superficie. Chegan incidencias e se van pechando esas incidencias da forma máis áxil posible. porque ten que darse atención a todos os barrios da cidade. Vostede falaba da iluminación, saben que entre 2022 e 2023 se sustituíron as distintas luminarias da cidade, concretamente en Cidade Xardín e en Riazor 215 por valor de máis de 100.000 euros. Tamén se realizaron actuacións de mantemento e de mellora do alumeado público. Estamos a falar entre o 2023 e o 2025 de 500.000 euros. Polo tanto, moito por facer, pero tamén se fixeron moitas accións, como poden comprobar. E non quero rematar sin mencionar o parque que terá a Praza de Portugal, que xa está executada esa obra, está pendente de que se inicie, un parque que será espectacular, valorado en 1.174.000 euros, o que lle teño un cariño moi especial da miña etapa como concelleira de Infraestructuras e que aproveito para mencionalo aquí. Así que, sen dúbida, ese barrio de Cidade Xardín é un barrio moi especial, con características residenciais consolidadas sobre o que temos que seguir traballando e así o faremos. Nada máis, moitas grazas. Ben, pois moitas grazas, señor Silvosa polas súas aportacións e agora sí rematamos, que teñan todos moi boa tarde.